Pois, moi bo día a todos e a todas. Vamos a dar comenzo a sesión ordinaria do Pleno desta Corporación Provincial previsto para o deste mes de xuño e pasamos a desenvolver o orden do día que está convocado. Así que, como primeiro, bueno, algún par de cuestións previas para que logo las teñamos en conta ao longo da sesión. Bueno, ante os tristes acontecementos de Venezuela, onte plantexamos na Xunta de Portavoces, vamos, a través do chat da Xunta de Portavoces, secundar a convocatoria da FEGAM, e da FEM tamén, pero bueno, neste caso é a FEGAM a que nos transmitiu, para facer un minuto de silencio ás 12 do mediodía nas portas desta institución, como se pide facer noutros lugares públicos, non? Noutros, sobre todo, concellos. Así que, se acordamos entre todos facelo, e pois, uns minutos antes baixaremos para facer ese minuto de silencio. De acordo? Interrumpiremos o pleno onde este e continuaremos inmediatamente. Logo, nada, despois xa chegados os puntos xa o diremos, pero con carácter tamén previo, o punto 7, 8 e 9, que é o das prórrogas das residencias, pois vámonos a debatir de xeito conxunto e votámoslo conxunto separadamente según vostedes vexan, vale? Son así as dúas cuestións previas ao desenvolvemento do orden do día e que despois desto, pois empezamos xa, agora sí, co orden previsto. No primeiro punto, como é habitual, pois está a aprobación da ata da sesión anterior, que é correspondente á ordinaria do 29 de maio do 26. Foi enviada a todos, se non hai ningunha alegación nin nada, pois entonces dámola por aprobada por unanimidade. Vale, queda aprobada por unanimidade. No punto 2 está o cambio de data da sesión ordinaria do Pleno da Corporación Provincial correspondente ao mes de xullo de 2026. Aquí ten a palabra Patricia Torres. Gracias, presidente. Bueno, bo día a todos e a todas. Neste caso, pois tamén de acordo ao falado na Xunta de Portavoces cos voceiros, pois o que plantexamos é que no mes de xuño o pleno, en vez de ser neste caso o 31 de xullo, pasa a ser o 23 e neste caso pois as xuntas as comisións serían o día 15. Sería un tema de adaptar, máis que nada un tema de organización. Nada máis e gracias. Moitas gracias. Turno de intervencións dos grupos, non ha escrito nada, DO nada, Bloque nada e PSOE nada. Vale, por lo tanto, entendemos, como así foi falado xa nas comisións e tal, que hai acordo unánime, pero non obstante votamos o cambio da data. A favor? Moitas gracias. No punto 3, temos a reversión do dereito real de uso da finca O Caudillo, Centro de Educación Ambiental e Albergue As Corcerizas, a favor do Concello de Vilar de Barrio. Ten a palabra Plácido Álvarez. Ben, bo día a todos e a todos. E vou a ser moi breve porque entendo que o asunto que nos ocupa é bo para o Concello de Vilar de Barrio. Esta Diputación está para colaborar cos concellos como non podía ser de outro xeito e, polo tanto, tan só destacaría o seguinte. Na resolución da Presidencia que obra en poder de todos vostedes aparecen suficientemente detallados os antecedentes da proposta que teremos hoxe ao Pleno e, polo tanto, non vou a repetilos. Tan só destacar que o que propoñemos a este Pleno é o seguinte acordo, xa ditaminado, como recordarán todos favorablemente pola Comisión Informativa correspondente, que di o seguinte. Primeiro, declarar formalmente a extinción por mor do vencemento do prazo legal de 25 anos establecido na súa Constitución do dereito real de uso que ostentaba a Deputación Provincial de Ourense sobre o previo municipal denominado Caudillo, sito en Vilar de Barrio, cos detalles xurídicos que obran no expediente, que tampouco vou a destacar aquí porque sería cansalos con tecnicismos. Segundo, aprobar a reversión total e plena do uso da citada finca de todas as súas construcións e instalacións nas condicións e no estado actual en que se atopan a favor do seu titular, o Concello de Vilar de Barrio, dándose por extinguidas cantas obrigas se deriven do convenio de colaboración suscrito alá por o 30 de abril de ano 2008. Terceiro, notificar o presente acordo do Concello de Vilar de Barrio aos efectos oportunos
e, por suposto, de acordo cos informes preceptivos de intervención e de secretaría. Cuarto, facultar ao señor presidente desta Diputación para levar a cabo cuantos trámites e xestións fosen precisos en ejecución do acordo que estamos propondo. E, por último, dar traslado do acordo ao Servicio de Patrimonio e á intervención desta Diputación para que proceda a correspondente baixa do dereito real na contabilidade e no inventario de bens provincial. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Vamos co turno de intervención de grupos. Non adscritos non. DO non. Bloque non. PSOE. Non, tampouco. Nada logo. Bueno, pois entonces, se os parece, votamos a aprobación deste dereito, da reversión do dereito. Favor? Vale, queda aprobado por unanimidade. Punto 4. A aprobación do expediente número 6/2026 de modificación das bases de execución do orzamento vixente da Deputación Provincial de Ourense, neste caso Marta Novo, a vicepresidenta. Gracias, presidente. Bo día a todos e a todas. Pois, como noutras ocasións, temos traído a este pleno a modificación das bases de execución no tocante á modificación dos conceptos, fundamentalmente das subvencións nominativas que se consignaron aquí na modificación de crédito, neste caso número 1 deste ano 2026, e voulles a detallar os organismos que o pediron, que a proposta do cambio de finalidade, por exemplo, da Universidade de Vigo. Despois de distintos concellos, a través dos seus alcaldes, pediron o cambio de finalidade de algunhas das subvencións nominativas. Están o Concello de Rairi de Veiga, o Concello de Bande, o Concello de Maside ou o Concello do Barco de Valdeorras, e despois tamén, por último, a modificación da finalidade tamén de distintas entidades, como foron o Grupo Cuevas Noguera Trail, o Club Náutico Ribeiro ou a Fundación do Médico Rural de Maceda. En todos os casos, a cambio de finalidade, non afecta cuantitativamente a modificación de crédito que se fixo no seu momento. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Sí, non adscritos non. Democracia non. BNG. Nada, simplemente para sinalar que nós neste caso absterémonos non porque non estemos de acordo coa capacidade de cada un destes entidades, asociacións, concellos de solicitar estes cambios no destino a onde van destinadas as subvencións nominativas, pero sin coherencia porque nos abstivemos na propia modificación de crédito. Entón, simplemente para aclarar este punto, o noso voto será abstención. Grazas. Moitas gracias, aclarado. PSOE, non. Bueno, pues entonces votamos a favor. Perdón, votamos. Eu vou votar a favor. Vamos a favor e a abstención do BNG xa anunciada. Perdón, e democracia, pensei que había... Vale, abstención, democracia e BNG, vale, perfecto. Bueno, queda aprobado logo este punto 4. Llevamos co punto 5, o recoñecemento extraoficial de crédito de 2026. Ten a palabra novamente a vicepresidenta Marta Novo. Moitas gracias, presidente. Pois traemos este pleno o recoñecemento extrajudicial de crédito correspondente ao ano 2025, que se trai este ano 2026. E como xa falamos na comisión correspondente de Facenda, pois ascende a un total de 3,17 millóns de euros, que é prácticamente o dobre, ou máis do dobre do ano pasado. A explicación fundamental pois se basa en tres bloques principais, que son as facturas correspondentes á Courense, que ascenden a un total, a Courense, ao que é a área de medio ambiente, a Courense Sogama, un total de 1,6 millóns de euros. As facturas da Courense, pois como xa expliquei na comisión, e volvo a decilo aquí, pois veñen fundamentalmente razonadas pola inexistencia de crédito no ano pasado, debido pois a esa dotación que facemos anualmente no orzamento para o plan Cooperou e outras áreas que creemos que teñen maior prioridade que esta. Entón, como non orzamento é o que é, estamos a falar de un recoñecemento extrajudicial de 3,17 millóns de euros para un orzamento
do ano 2026 de 110 millóns de euros, non é ningún 3%, se lle sumáramos a ese orzamentos o engadido non da modificación de crédito correspondente solo da parte que mobilizamos xa de casi 48 millóns de euros, pois non sería nin a mitade dese 3%. A realidade é que se quitamos ese importe de facturas de Acourense e de Sogama, que, insisto, unha factura dun convenio que se fixo para intentar pois acollernos a unha medida que nos ofertaba a Sogama e que logo saldría moito máis caro, pois, como podedes ver, pois sería a metade aproximadamente e sería o orzamento correspondente ao ano pasado. O ano pasado trouxemos un recoñecemento extrajudicial de 1,65 millóns de euros e ese montante relacionado con Acourense e Sogama, máis o engadido da factura correspondiente a Correos, que, como vostedes saberán, o ano pasado pois esta Deputación se fixo cargo do cobro da tasa íntegra da basura, un servizo moi importante que se lle fixo a moitos concellos desta provincia, que asumindo ese cobro e asumindo tamén ese déficit, que por outra banda cada concello tiña que pagar na liquidación correspondente de cada ano. Polo tanto, eu creo que se lle sacamos ese 1,6 millóns máis 700.000 euros da factura de Correos, pois o recoñecemento extrajudicial non pasaría dos 700.000 euros. Polo tanto, eu creo que, como a todos, en todos os concellos que digan aquí, cualquera dos que estamos aquí, que creo que ningún pode decir que non ten recoñecemento extrajudicial, por pequeno que sea, é imposible, porque hai facturas que chegan tarde. O resto de facturas que tendes aí detallado, cada área fixo o seu informe correspondiente das súas facturas que non puideron entrar no ano 2025, hai algunhas que son por inexistencia de contrato. É verdade que hai algúns contratos que se están tramitando, como todo relacionado con prevención de riscos e algúns outros contratos que son repetitivos e que, como todos saberán, son contratos difíciles de sacar en aberto, que se está tramitando nos pliegos correspondentes, se está traballando nos pregos correspondientes, e despois hai facturas que chegan tarde. Entón, é difícil controlar absolutamente nun orzamento de máis de 100 millóns de euros que todo este cuadrado a final de ano, que todos os provedores entreguen as súas facturas e que o orzamento, por outra banda, chegue cando esta Deputación, a través do seu presidente, pois quixo que fundamentalmente o cambio neste mandato fose o apoio aos concellos dende o inicio do orzamento. Entón, se queremos deixar o plan cooperou completo, que a diferencia do que ocurriu no primeiro ano, pois non estaba ben xestionado, porque logo ao final non éramos capaces de justificar, se deixou todo dende o inicio do orzamento, pois provoca este recoñecemento extrajudicial que agardamos que para o ano 2027 pois sexa menor, porque está en previsión xa contabilizar as facturas este ano. Para que se fagan unha idea, o orzamento, o coste do servizo de Acourense serían máis de 4,5 millóns de euros. Deixar eso todo nun orzamento dende o inicio, pois é difícil de cuadrar para que cheguen os cuartos para dar os concellos, para atender as inversións, para atender os gastos de persoal, para atender todo o que é necesario. Entón, pois esa é a explicación fundamental e cualquier duda, tanto eu como os servizos ou áreas correspondientes están a disposición de todos vostedes para respostar. Moitas gracias e nada máis. Moitas gracias. Vamos co turno de intervención dos grupos, neste caso non adscritos. Primeiro turno. Bo día, grazas, presidente. Antes de nada, os meus parabéns para dona Xerexade pola súa alcaldía. E moito ánimo tamén cos anegamentos e os problemas que tivo estes días. Ben, creo que todos e todas sabemos que o recoñecemento extrajudicial de crédito é unha figura prevista no ordenamento xurídico para dar cobertura ao pagamento, como ben dixo a vicepresidenta, das obrigas que por distintos motivos administrativos ou ben orzamentarios non puderon ser imputados ao exercicio correspondiente, neste caso ano 2025. Antes de nada, quero deixar claro algo que me parece fundamental. Detrás de todas estas facturas sempre hai servizos efectivamente prestados a empresas e entidades que cumpriron coas súas obrigas e, polo tanto, a Administración ten a obriga de cumprir coa súa, que non é outra que aboar os importes que corresponden a esos servizos prestados. E, dende ese punto de vista, consideramos que este expediente debe tramitarse e resolverse para garantir a seguridade xurídica e a confianza dos provedores que traballan coas administracións públicas.
E tamén convén sinalar que os recoñecementos extrajudiciais de crédito non son algo exclusivo desta Diputación, evidentemente, son frecuentes nas administracións locais, nas diputacións, nas comunidades autónomas e tamén noutras administracións públicas de diversa natureza. É certo tamén que a complexidade da xestión administrativa fai que en ocasións determinadas obrigas non poidan ser aplicadas ao exercicio correspondente e teñan que regularizarse posteriormente, como é este caso. Recoñecer esta realidade non debe impedir facer unha reflexión sobre a necesidade de seguir mellorando os mecanismos de planificación e execución orzamentaria. Estamos falando dun expediente de máis de 3.170.000 euros, 3.170.000 euros que supón aproximadamente o 3% do orzamento anual da Deputación. E é certo tamén que máis do 75% do importe concéntrase en tres conceptos moi concretos. Facturas vinculadas a Ourense, 1.518.822 euros, con máis de 150 facturas, Sogama con 130.000 euros e Correos con 742.000 euros. Este importe, como ben dixo tamén a señora vicepresidenta, debe ser información remitida con motivo da modificación da taxa do lixo e das bonificacións. Por tratarse de servizos ordinarios e recorrentes, precisamente por eso, estes datos invitan a analizar se existen marxes de mellora na previsión das necesidades económicas e na adaptación das partidas orzamentarias ao gasto real que se vai producindo ao longo do exercicio. E quero insistir en que esta reflexión non debe entenderse máis alá que unha reflexión constructiva. Trátase de contribuir a unha xestión cada vez máis eficiente dos recursos públicos, porque unha administración moderna non só debe cumprir cos seus compromisos de pagamento, algo que é absolutamente irrenunciable, sino que tamén debe procurar que esos compromisos estean correctamente previstos e dotados desde o primeiro momento. Sei que iso é difícil, pero hai que intentalo, hai que mellorar. E esa é a miña proposta. Por iso, a tempo que apoio a regularización destas obrigas e o pagamento aos provedores, considero convinte que se continúe avanzando na mellora dos mecanismos de seguimento orzamentario, na avaliación periódica das partidas máis sensibles e na detección anticipada das necesidades de financiamento. En definitiva, creo que corresponde resolver unha situación administrativa garantindo o cobro dos servizos prestados e, ao mesmo tempo, traballar para perfeccionar a xestión futura dos recursos públicos. Non se trata só de pagar os provedores, trátase tamén de garantir, sobre todo de garantir a credibilidade da Deputación e a seguridade xurídica de quen presta esos servizos. Moitas grazas. Muchas gracias y buenos días a todos. Lo bueno de tener a una persona no adscrita es que ya da todos los datos técnicos y los números, que es lo que a mí más me aburre dar, y es siempre repetir lo mismo. Estamos totalmente de acuerdo de que estas facturas hay que pagarlas, sobre todo por los que ya han cumplido, que son los trabajadores, los autónomos, las empresas, y hay que pagarlos. Por lo tanto, nosotros nos vamos a abstener. Eso no quiere decir que tengamos también muchos reparos a la hora de mirar este reconocimiento extrajudicial de crédito. Y lo que más me gusta es... sonreía porque escuchando a doña Marta, digo yo, ay, qué pena que no esté en nuestro concello, en el concello de Ourense, cuando nosotros llevamos algún reconocimiento extrajudicial de crédito mucho más pequeño, mucho más lógico, mucho más... Porque yo luego cuando veo las facturas que hay aquí, me duele tener que abstenerme, porque votaría en contra si no fuera porque creo en que hay que hacerlo así, políticamente correcto. Pero, doña Marta, usted es mi ídola. Por favor, cada vez que tengamos en el Concello de Ourense un reconocimiento, venga usted y explíquenoslo, porque yo a usted la entiendo muy bien. Y le entiendo muy bien en estas cosas, pero en otras no. Y perdóneme que me vaya a un debate anterior, que ya lo hemos tenido en los dos últimos plenos, en donde yo necesito imperiosamente saber quién de los dos tiene algo de razón. Porque le voy a leer textualmente lo que dijo usted en el último pleno, en el último. Algo muy parecido al anterior, pero este fue en el último. Y dice así: nosotros cumplimos con la ley. Nosotros incumplimos la regla de gasto, que son unas reglas que se imponen por una ley. Y esa misma ley dice que cuando se incumple la regla de gasto hay que hacer un plan económico financiero. Nosotros no estamos incumpliendo ninguna ley. Podría seguir, porque es todo reiterativo de no incumplimos, no incumplimos. Y mire,
como soy una persona muy insegura, porque creo que me gusta mucho la ciencia, y la ciencia nos enseña que sobre todo hay que dudar de todos y de todas las cosas, cada vez que salgo de aquí salgo con la duda, pues con la seguridad que habla doña Marta, el que tiene que estar equivocado soy yo, por eso voy tal. Entonces hablo con técnicos, hablo con todas las personas con las que puedo sacar una buena conclusión, y todos me dan la razón a mí, lo siento, pero para una diputación provincial, al igual que para cualquier ayuntamiento o comunidad autónoma, saltarse este límite implica vulnerar directamente la Ley Orgánica 2/2012 de Estabilidad Presupuestaria y Sostenibilidad Financiera, que desarrolla el artículo 135 de la Constitución española. Y cuando ustedes se la saltan, cuando una administración local se salta el techo de gasto, la propia ley no lo deja pasar de largo y activa de forma automática mecanismos de control y penalización. Yo, que tengo una mente muy simple, lo que veo es que si usted va a 200 kilómetros en una autopista, porque en esta 215, no, yo no tengo mucho que hablar de multas, que a mí también me las ponen, por eso. Yo pongo este ejemplo. Cuando usted va a 215 kilómetros por una autopista, se está saltando la ley. Lo para la policía y le dice: oiga, le vamos a tener que poner una multa o quitar el carné. Entonces, esto es lo mismo. Ustedes están incumpliendo una ley y la misma ley les pone la penalización que ustedes tienen que cumplir. Yo es como lo veo. Bueno, y en el segundo turno hablaremos un poco de estas facturas, que por desgracia voy a tener que abstenerme. Gracias. Perfecto. Bloque. Moi bo día. Gracias, presidente. Bueno, antes de entrar no tema do recoñecemento extrajudicial de crédito, ya conta precisamente do contexto o que se refería o portavoz de Democracia Orensana, pois gustaríame saber e incluso instar a que na próxima comisión que teñamos de contas, o día 15, creo que do mes que ven, pois a ver se nos pode informar técnicamente do contido e a repercusión que ten esta modificación que saiu publicada, se non me engaño, o día 2 de xuño, que modifica o que aquí tantas veces temos tratado e falado, que é a famosa Lei de Estabilidade Orzamentaria, non? A 2/2012. En ese Real Decreto Lei establece, pois unha flexibilidade ao respecto dos gastos financieramente sostibles ás entidades locais, co cal gustaríanos saber en que queda o plan económico financiero e gustaríanos saber tamén, porque temos dito moitas veces que esta Diputación ten fondos, o que non podíamos era gastalos. Hasta que punto, por o tanto, poderíamos tirar de remanente e, aproveitando esta modificación, saber que poderíamos facer para beneficiar a nosa provincia con esos fondos, tendo en conta esta modificación que hai nesta normativa, non? Entón, bueno, se é posible tomar nota deso, saber en que nos pode influir para intentar darlle a esta provincia pois investimentos con esos fondos que en teoría nos quedarían libres, non? Xa con respecto á modificación recoñecemento de crédito, bueno, pois xa moitas cousas están ditas. Estamos falando de todo un récord, 3.173.000 e pico de euros, e iso que moitas das cousas das que dixo vostede, señora vicepresidenta, eso mesmo xa non o dixo ano pasado. Pouco menos que reconocía como Borbón vello eso de non lo volveré a hacer máis. Vamos a intentar que o ano que ven non teñamos tanta cantidade. O ano pasado era 1.600.000 e algo mil e este ano son 3.173.000. Estamos falando xa non só dunha cifra récord, sino que aínda encima supón ese 3%, adórnano como queiran, o 3% de todo o orzamento desta Deputación, non? E dixeron o ano pasado que querían reducilo, e en lugar de reducilo, pois duplicouse, non? E claro, ese é o motivo por o cal, cando leemos os informes dos servicios técnicos desta Diputación, hai unha parte que é absolutamente demoledora. E vou non ler, literalmente, non? No propio informe, xa digo, tanto de intervención como de Secretaría Xeral, fan fincapé no seguinte, e din literalmente: así mesmo resulta necesario advertir da preocupante evolución alcista en relación co exercicio precedente respecto do número de gastos viciados de nulidade de pleno dereito ao xeto do procedimento de recoñecemento extrajudicial de crédito, pasando dun total de
256 gastos por 1.600.000 e pico mil euros no ano anterior a 346 gastos por un importe de 3.173.000 euros en este ano 2026. Esta tendencia alcista compromete o principio de legalidade, eficiencia e eficacia informadores das actuacións das administracións públicas, polo que resulta imprescindible a xuicio, neste caso de intervención, tanto seguir as recomendacións recollidas no informe emitido polo secretario xeral de entidade, en particular, no tocante a necesidade de contar cunha adecuada planificación da actividade contractual, como examinar debidamente as causas destes incumprimentos e propoñer as medidas correctoras nas áreas xestoras responsables no marco do control financiero planificable desta entidade. Ben, isto non lín nada que non soupera, sábeno, pero isto é unha advertencia que xa viña contada do ano pasado e agora xa está en negrita, xa está en negriña, xa lles van aumentando a advertencia, non? Que dicen en realidade, entón, estes dous informes? Pois advirten da necesidade de contar con adecuación planificación da actividade contractual e falan clarísimamente de deficiencias estruturais, non conxunturais, non é unha cuestión conxuntural deso que vostede nos decía antes, sino estruturais de planificación. Por tanto, non nos vale de excusa nin o tema de Acourense, nin nos vale de excusa o tema do Cooperou, porque, entre outras cousas, algunha factura hai do ano 2000, de principios do 2026. Algunhas facturas hai do 2026. Bueno, pois nunha correcta planificación, entendo eu, non sei, corríxame se me equivoco, que podería, se houve unha modificación de crédito de 28 millóns de euros, no que se dotaba orzamentariamente as partidas que quedaron a cero no orzamento, pois aí poderíase ter planificado para pagar tamén as facturas por o menos do 2026. Entendo eu. Vale? En resumidas contas, nós xa o ano pasado votamos en contra, este ano vamos a votar tamén en contra, porque máis alá de que efectivamente haxa cuestións, algunhas cuestións insalvables, claramente queda reflexado nos informes técnicos de que hai unha falta total de planificación. Hai unha falta total de planificación. E non o digo eu, non o di este diputado do Bloque, dío os informes técnicos desta Deputación. E, aínda recoñecendo que nos informes que se emiten por parte das unidades xestoras a requerimento de intervención para que se lles explique efectivamente cales son os motivos, xa digo, melloráronse esos informes por parte de algunhas unidades xestoras, pero bueno, a ver, sigue habendo outros que chaman poderosamente a atención. É máis longo o oficio que se lle envía requerindo que se aclare que a propia aclaración do servicio. E vou ler, non vou poñer nome, tampouco fixen o ano pasado, de un servicio que son casi 1 millón de euros, no que se lle pregunta por diversas facturas e a conclusión e o que nos dice o servicio é: os proveedores actuaron por orde desta administración, só faltaría, a prestación levouse a cabo de xeito efectivo e axustado aos precios e a valores de mercado, por ciencia infusa, porque o dicen eles, e a prestación levouse a cabo de un xeito irregular no ano 2025. É evidente, por iso ven a un recoñecimento extrajudicial. Home, comprenderán que estes informes non son de recibo suficientemente explicativos como para saber a que ven, non? Por lo tanto, como dixen, na nosa posición vai ser a mesma do ano pasado, entre outras cousas, porque, insisto, máis alá de que haxa conxunturalmente algúns temas que se saen dos orzamentos, aquí o que lle están dicindo é que hai un problema de déficit estrutural na planificación política económica deste organismo. Eso é o que nos están dicindo aquí. Sí, PSOE. Bo día a todos e a todas. E, bueno, facer tamén unha mención e unha solidaridade co Concello de Viana e o Concello de Vilamartín, pois polo que sufriron a amor das tormentas, que creo que, bueno, tamén con Venezuela, pero témolo máis cerca, non? Tamén sufrimos, pois, eses desastres. Bueno, decir que o noso grupo vai a votar neste expediente, este recoñecemento extrajudicial, pois vamos a facer unha abstención. Facémolo porque entendemos que detrás desas facturas hai empresas, hai autónomos, hai, pois, bueno, proveedores que prestan un servicio, que executaron un traballo que cumpriron, pois, evidentemente, cas súas obrigas que, non, pois, con respecto á Deputación. Eles sí que fixeron o que lles correspondía, evidentemente teñen o seu dereito a cobrar.
Non poden ser os perxudicados por os erros administrativos nin por as deficiencias na tramitación, pois, evidentemente, dos expedientes, non? Pero tamén queremos deixar claro que a nosa abstención non é un aval á forma de xestionar, porque, evidentemente, esta ferramenta que debe de ser algo, pois, bueno, puntual, pois ao final estamos a ver que veñen máis de unha vez, non? Estes recoñecementos extrajudiciais. Entendemos que é unha figura legal, pero tamén ten que ser, como digo, de carácter excepcional. Está pensada para resolver as incidencias puntuais, non para converter nese mecanismo, non para o funcionamento das administracións públicas. A verdade é que, claro, cando este tipo de expedientes chegan aos plenos, debemos preguntarnos que é o que está fallando antes, porque detrás deles sempre adoita, como decía o compañeiro, os compañeiros adoita sempre de haber unha falta de unha clara planificación, retrasos na tramitación, deficiencias na contratación ou problemas de coordinación administrativa en moitos casos, non? E ao final isto tenos que, deberíanos, eu digo deberíanos, e creo que a nós nos debería de preocupar, non? Unha institución como é a Diputación de Ourense ten que aspirar á imensa maioría das súas facturas que sigan un procedimento ordinario, non estar sempre a remolque para ter que utilizar estes mecanismos para que a xente poida cobrar, non? Entendemos que ten que ter unha fiscalización previa. É verdad que, bueno, como decimos, non pode ser este o mecanismo para unha administración moderna e eficiente como entendemos que ten que ser a Deputación de Ourense. Nos diferenciamos dúas cuestións, non? O dereito lexítimo, evidentemente, dos proveedores a cobrar, por eso vamos a ir a unha abstención, e outra moi distinta a responsabilidade do goberno para mellorar, como digo, esa planificación, non? Porque gobernar, ao final, non só consiste en pagar, non é só pagar, é, como decimos, tramitar e planificar. Por responsabilidade, non vamos a impedir, evidentemente, que os proveedores cobren, só faltaría, pero, bueno, tamén temos unha obriga de advertir a forma de actuar. Xa o leu o compañeiro que, bueno, que como dice, o informe dos secretarios, que quen llo di, non llo están a decir os partidos, neste caso, tampouco llo estou a decir eu, hai un informe, sempre vámonos a basar por nos informes técnicos que son as persoas que saben do que están a falar, non? E, bueno, como din, hai unha preocupación a evolución alcista, non? Entonces, bueno, se para o secretario que fala dunha evolución preocupante, os expedientes con nulidade aumentan, pasan dun 35% a casi un 92%. Entonces, queríamos saber, como isto xa ven de outros anos, que medidas correctoras vai emplear este goberno para corrixir esta deriva, non? Porque entendemos que estes datos, según o informe, basámonos estritamente no informe, van a peor. E, bueno, sí que lle quería decir, doña Marta, que, mire, dice usted aquí que non hai ningún concello que non faga recoñecementos extrajudiciais. Pois mire, o Concello de Vilar de Vós tivo que facer cando collín a alcaldía, que había que pagar as facturas que estaban pendentes do ano 2022 que o Partido Popular non había pagado. E dende entón o Concello de Vilar de Vós non volveu a ter un recoñecemento extrajudicial. O que lle quero decir é que a veces sí se pode planificar. Sí se pode. Yo unha vez pode pasar, porque é verdad que a veces pasan unas cousas nos concellos cas que non contamos. Evidentemente que poden pasar, pero claro, como algo repetitivo e reiterativo, xa lle digo que non. Entón, bueno, non é que me sentirá ofendida, pero, bueno, en certa maneira, quería yo decir que o Concello de Vilar de Vós estou confiada en que hai outros concellos que non usan estes mecanismos de maneira asidua. Moitas grazas. Moitas gracias. Vamos co segundo turno de intervencións. Gracias, presidente. Bueno, pois neste caso vou empezar polo final, señora Pérez Gamote. Igual no de Vilar de Vós non, pero no que tengo vostede ao lado de Taboadela sí, sistemáticamente, ou no de Verín. Eu si quere doulle datos. No de Taboadela, no que levamos de 2026, aprobaron un de 126.000 euros. Non sei se hai algún máis. Para un orzamento de 1,3 millóns de euros, é dicir, un 10%. O de Verín aprobou en 2025 un REC de 3,2 millóns de euros para un orzamento de 14 millóns de euros, un 21%. Entón, oiga, pois eu tamén lle pido que teña un pouco de consideración por seus compañeiros alcaldes, que os ten sentados ao lado. Eu non quería ofender a ninguén. Eu son alcaldesa dun concello que tamén, dun orzamento de casi de 8 millóns de euros, tuven que facer un recoñecemento extrajudicial de 90.000 euros, pois porque chegaron facturas tarde, porque houve algunha que non puidemos tramitar, e non me rasgo as vestiduras. É un mecanismo legal que non se pode obviamente convertir en algo normal, e non é así. Aquí traemos un recoñecemento extrajudicial o ano por 3 millóns de euros, e a evolución alcista ya expliquei, pero como vexo que non o comprendeu, yo volvo a explicar. A evolución alcista foi por as facturas de Acourense, que non ocurriu o ano pasado,
e por unha factura de Sogama e por a factura de Correos, que, entre outra cousa, solucionou o problema do cobro da tasa da basura, porque dividimos ese cobro da tasa en 4 trimestrales, non? Entón, houbo que mandar 4 veces. Entón, por eso se incrementou. Entón, eu entendo que vostede fai a súa labor de oposición e hai que poñer todos os datos encima da mesa. Claro que somos unha administración planificada. O que ocurre aquí é que vostedes o queren todo. Porque o señor Puga tamén facía referencia a que non mobilizamos, oiga, que mobilicemos máis cuartos para os concellos, pero que fixemos, acabamos de facer unha modificación de crédito para os concellos como nunca antes se fixo. E está pedindo máis. É que iso é un dos motivos o plan cooperou por o que non se pode deixar a partida completa para as facturas do Ourense. E hai facturas do Ourense de xaneiro. A modificación de crédito, señor Puga, entrou en vigor no mes de abril. Trouxémola en marzo. Unha, a de concellos en abril, pero a que afecta a servicios da casa en marzo. E non entrou en vigor aínda. E hai algunha factura do 2026 que non había crédito, moi pequenas, de 1.000, 2.000 euros. E as da Ourense foi porque, claro, non había crédito. Claro que non había. Houbo que dotalo despois. Entón, vostedes pódense aquí rasgar as vestiduras, empezar a decir que temos unha mala planificación, que non é así. Un recoñecemento extrajudicial dun 3%, nun orzamento de 110 millóns de euros, que me perdoe a señora Pérez Gamota, pero claro, o Concello de Vilar de Bos ten un orzamento de 1 millón e pico de euros, supoño, andará por aí. Non é comparable. Non é comparable. E o cambio que se fixo aquí. Entonces, eu o que vostedes poden empezar a pedir aquí de todo, pero non é así. O señor Cachafeiro, entendo que vostede lle encanta comparar as dúas administracións, pero é que, mire, di vostede que fai recoñecementos extrajudiciais máis pequenos, pero se aprobaron un de 16 millóns de euros para Viacua, e que 16 millóns de euros. En 2025 outro de 5 millóns de euros, e teñen facturas sin pagar por 27 millóns de euros, e vostedes lle recomendan aos provedores que vayan ao xulgado. Nos aquí non queremos ir ao xulgado, nin nós. Vostedes o mellor é que lles gusta eso de pasar polo xulgado. Mandan os provedores e van vostedes tamén. A mí me parece que nós non estamos traballando así. Nos, obviamente, traemos un recoñecemento extrajudicial por unhos motivos que dicen aquí que os servicios lle dan as explicacións que vostedes piden, vayan a falar co medio ambiente e lle explican o tema das facturas da Ourense. Nós non cortamos aquí ningún tipo de explicación. Se vostedes se queren rasgar as vestiduras e decir que un recoñecemento extrajudicial dun 3% é un desastre de planificación, perdonen, por favor. Miren o que fan vostedes onde gobernan, en sitios moito máis pequenos. Eu creo que é para poñerse colorado. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Vamos co segundo turno. Non escritos. Moitas gracias, presidente. Bueno, unha pequena intervención, don Rafael. Cando se fai unha intervención como a que fixen eu pode resultar aburrida, pero para ser obxectivos teño que analizala, teño que facilitar datos e, polo tanto, a través deso, a partir dese momento, teño que facer ou sacar as conclusións para facer un relatorio. Digo yo con cariño tamén. Pero é certo que o esencial desta modificación, deste recoñecemento extrajudicial de crédito, é que temos que avanzar nos mecanismos de planeamento, seguimento, avaliación e, por suposto, supervisión. É certo tamén que se incrementou sustancialmente o importe con relación ao ano pasado, pero non é menos certo que hai máis de 150 facturas que corresponden a Ourense. Como decía a señora vicepresidenta, se excluímos as facturas de Ourense, Sogama e Correos, o importe baixaría a aproximadamente 1 millón de euros. Por lo tanto, sí que é certo que é inferior ao do ano pasado. Como xa dixen antes, os recoñecementos extrajudiciais de crédito tamén ocorren nos concellos. Haberá algún que seguramente non o fai. O Concello de Barbadás tamén leva anos sin facelo, pero tamén o fixo. Pero tamén o estivo no seu momento. Entón, aparta de mí este cáliz, pois, mire, en algún momento lle pode tocar a calquera. Polo tanto, temos que pensar en que o que non queremos para min non o que iramos para os demais. Do que se trata precisamente é de non entorpecer a xestión administrativo e económica e poder seguir prestando servizos á veciñanza tendo sempre presente que non pode ser un recurso recurrente e que o obxectivo ten que ser mellorar a planificación e o control. Insisto, convido a todos e todas a que fagamos a mesma reflexión, tanto cando se está no goberno como cando se está na oposición, dado que ningunha administración está libre de ter que aplicar en algún momento esta figura xurídica. Moitas grazas. Gracias. Diego. Señor Valcarce,
es usted muy susceptible. No, yo lo dije porque usted hizo el trabajo sucio. Había que decir esas cifras, había que dar esos datos y usted hizo el trabajo sucio, con lo cual a mí me permite irme por las ramas, que es lo que a mí me gusta. No se lo tomé a mal, iba con esa intención. Con respecto a doña Marta, yo dije que nosotros hacíamos reconocimientos extrajudiciales de crédito más pequeños. Por supuesto que sí, y también los hacemos más grandes. Una cosa no quita la otra, no son incompatibles. Y lo dije porque el que me estuve yo tragando, yo cogí y dije yo, voy a ver en el último reconocimiento de crédito que hicimos nosotros cómo se comporta la oposición, es decir, el Bloque, el PSOE y el PP. Y digo yo, hombre, caramba, qué diferencia. Y luego dices tú, ¿será porque nuestras facturas son más extrañas? No, ustedes tienen facturas realmente extrañas y a mí algunas que me duele mucho tener que aceptarlas. Le voy a leer una, podría leer muchas, pero para no ser aburrido, me encanta esta que pone: factura número 21 del 2025, de fecha del 28 del 8 del 25, por importe de 12.100 euros. ¿Y para qué es? Pues para pagar al abogado que estuvo defendiendo el pleito a la Diputación, porque la Diputación, no sé si saben ustedes, quería gastarse casi 3 millones de euros comprando los periódicos viejos de la región. No sé cómo se llaman, periódicos viejos, el archivo, lo que sea. Y, claro, tú dices, ostras, ¿merece la pena gastarse 3 millones de euros comprando periódicos que además ya están en la biblioteca provincial? Y yo lo sé porque una vez fui a mirar un periódico de la región en donde habían hecho unas fotos a la casa de Manuel Cabezas. No sé si os acordáis, que contrataron un helicóptero para que sobrevolara la mansión de Manuel Cabezas, porque en aquella época no había drones. Bueno, ahora de Julio Iglesias, que me dijeron que va a ser el próximo candidato a la alcaldía de Ourense. Y entonces, luego también me hizo muchísima gracia que el periódico de la región, que fue el principal hostigador para echar a Manuel Cabezas de la política, luego lo trataba como si fuera el príncipe de Bequelar. Y esto también lo digo porque llevo quejándome. El señor Puga dijo que las cosas estaban muy mal planificadas y todas estas cosas, y empezó ya a hacer una crítica, pero es que yo lo llevo diciendo desde hace años. La Diputación, jurídicamente, económicamente, está muy mal, mucho peor que el Concello. Lo que pasa es que vosotros lo tratáis con el cariño que queréis. ¿Por qué? Porque hay que reconocer que el señor presidente ha repartido más dinero que en otras ocasiones, pero nada más que por eso. Y luego me quejo muchísimo de que los medios de comunicación o no se enteran o no se quieren enterar cómo están las finanzas de la Diputación. Yo, cuando queráis, os doy todos los datos. Que vosotros mismos, si los pedís, os los dan. Hay ahora el plan anual del control financiero que lo podéis ver. Está hecho por la intervención. Oye, ¿por qué no sale nada de eso en los medios de comunicación? Cuando queráis, si necesitáis cualquier información de la Diputación, contad conmigo. Y eso es una cosa que a mí me da mucha rabia. Cómo los medios de comunicación hoy en día están manipulados. Y bueno, entonces hay que pagar una factura a un abogado porque estuvo defendiendo a la Diputación para que éste pudiera comprar con casi 3 millones los periódicos viejos de la región. No me gusta repetirme. La intervención lleva advirtiéndonos de lo mal que está esta Diputación. El que no quiera ver, que no vea. Y, por desgracia, y aunque creáis que soy un exagerado, podéis hablar con los técnicos, os dirá que está peor que nunca. Muchas gracias. A ver, Rafa, nós, ao grupo de goberno desta Diputación Provincial, tratámolos con respeto. Con cariño tratádelos vos porque os puxestedes vos e aprobastes de vos o orzamento do ano 2020. Así que nós, con moito respeto, pero cariño dades yo vos, ainda que despois haxa esas suspensións temporais de convivencia. Bueno, xa veremos se queda todo eso. Nada, a ver, reiterar o que antes xa dixen, nada máis
Nos vamos a votar en contra por os motivos que antes expliquei. Efectivamente, non o decimos nós, é que o di claramente os informes dos servicios técnicos desta Deputación Provincial, non? Simplemente unha cuestión máis, efectivamente, a señora Pérez Gamote solidarizábase cos concellos de Vilamartín e máis de Viana por a situación terrible que viviron, tamén o Concello da Rúa, que viviron así. E entonces efectivamente vai aí. Por qué? Porque precisamente, señora vicepresidenta, cando eu me refería que nos gustaría ter na próxima Comisión de Contas esa información ao respecto de como nos afecta ese cambio na lei de estabilidade orzamentaria, pois ao mellor, para ter que axudar excepcionalmente a concellos como estes, que tuveron estas riadas, non? Quédanos un brao moi fastidiado por diante, quédanos un brao moi fastidiado por diante. Agardemos que non teñamos que tirarnos dos pelos o que deixamos de facer durante todo este ano. E como último matiz, xa que estuveron falando de que efectivamente o recoñecemento extrajudiciais de crédito é unha ferramenta xurídica que está aí para facer estas cousas, efectivamente, senón non se podería facer. Se ustedes están aprobando un recoñecemento extrajudicial de crédito é porque legalmente se pode facer. Que non ten que facer é este pleno, que iso é o que din tamén os informes. Eu o único que lle digo ao respecto de si Concello A, B ou C utiliza esta fórmula que é xurídicamente correcta, aínda que nós entendemos que políticamente, neste caso concreto non, e vou tomar a temblar por unha cousa, porque eu casi estou deducindo do que dixo nesta segunda intervención que o ano que ven, en lugar de baixar, ainda van subir o recoñecemento extrajudicial de crédito. Porque xa prácticamente ven a decir que temos que normalizar estas situacións e que ainda encima os 3 millóns casi é pouco. Bueno, como último cuestión, eu pediríalle si pode aportarnos, cando non hoxe, por suposto, as actas dos plenos da Deputación de Lugo e da Deputación da Coruña no cal se aprobaron recoñecementos extrajudiciais de crédito. Bueno, mire, doña Marta, eu non quero tampouco molestar a ninguén. Eu cito as súas palabras. Usted dixo, non hai aquí ningún concello que non o faga. Sí, eu simplemente me basei neso, vale? Simplemente. E evidentemente, como di o compañeiro, é unha figura legal, senón non se podría facer. Pero políticamente entendo que é algo que non se pode abusar e que esta Deputación pois xa outros anos o segue facendo, e como dice o compañeiro, a alza, pero sendo legal e sendo para facer, simplemente lle estamos dicindo que nos estamos basando nos informes do secretario. Nada máis, están nos advertindo do que hai. Entón, entendo que aquí teremos que debater se hai planificación, se hai xestión ou non, nada máis. E despois, bueno, non se pode xustificar no erro dicindo que os outros tamén o comete co Concello de Verín, o Concello de Taboadelo. Xa lle estou dicindo, eu solamente me basei nas súas palabras, que dixo que ningún, e eu simplemente lle rebato que non é. E logo, bueno, para decirlle ao compañeiro non escrito, eu falolle cando gobernamos, Vilar de Bos seguimoslo gobernando. Antes da alcaldesa e agora de teniente alcalde. Estoulle dicindo que seguimos sin facer ningún recoñecemento extrajudicial. É que simplemente era eso. Pero, bueno, gracias por volvermo a explicar. Usted leva moito na política, eu acabo de chegar, entón agradezcolle que me explique as cousas, porque a veces é verdad que os que chegamos de novo pois non temos tantos coñecementos. Moitas grazas. Moitas gracias, turno de peche. Gracias, presidente. Señor Cachafeiro, está aquí o informe de control financiero. Lle fago chegar a prensa, que o leve, que o estude. Non sei que pon aí... Está publicado, non queremos esconder absolutamente nada, non como a vostedes que, bueno, as súas cuestións que teñen que dar conta delas as teñen bastante aplacadas e por eso, de feito, non dan conta das entregas que teñen que facer o Estado e por eso teñen as participacións bloqueadas. O sea que, bueno, eu creo que aquí presumir pouco o Concello de Ourense e cando vostede perde o debate, o único que fai é atacar a prensa. Cando perden o debate, que é normalmente aquí, pois o que fan é disparar. E contra quen disparamos? Contra a región. Bueno, pois buscamos aí unha factura de Calvo Sobrino e dicimos que é do defensa dese pleito e veña, xa cubre os seus 5 minutos de intervención con eso. Bueno, pois cando perden o debate, o que ocurre? Comparar a situación financiera da Deputación co Concello de Ourense é un chiste. E non o ten que publicar a región, o saben os cidadáns.
O saben os cidadáns e vostedes mesmos se está vendo como están pasando polo xulgado continuamente. Que os proveedores teñan que ir ao xulgado é un fracaso. É un fracaso do seu goberno, absoluto, do seu alcalde e de vostedes. Está clarísimo. Os que viñan aquí a cambiar, a facer, vamos, que iban a facer vostedes? Nos retrotraemos ao 2019. É que non é un pleno no Concello de Ourense, é un pleno na Deputación, entón vamos a falar de máis cousas. Miren, señor Puga, o tema daría para outra intervención, entón eu teño o tempo que teño, pero a aprobación do Real Decreto que modifica as condicións do superávit para os concellos e para as deputacións ten unha serie de criterios que os entende cualquera, non? E tenos que ler. Nos temos un plan económico financiero derivado dun incumplimento da regla de gasto de 2024. Eso é anterior. 2024, regla de gasto, plan económico financiero. Outro dos criterios era ter a estabilidade na liquidación, cumplida a estabilidade na liquidación de 2025, incumplímola. Outro problema para poder utilizar as inversións financieramente sostibles. E o que me parece o colmo é que diga que poñamos máis recursos con todo, e que o remanente utilizamos todo. Para os concellos, para as entidades, para os servizos desta propia casa, e que ahora veña vostede a pedir máis. Estamos á espera da liquidación do ano 2024, pero, bueno, eu creo que un pouco de pudor, un pouco de tranquilidade, porque eu creo que se puxeron encima da mesa os recursos todos que teña esta Deputación, arriesgando o incumplimento do plan económico financiero, e despois, cando incumplimos as reglas fiscais, vostedes veñen aquí a reclamar que incumplimos as reglas fiscais, pero, por favor, é que isto é o colmo. Quere que poñamos máis recursos encima da mesa e despois critican que a Deputación incumple as reglas, incumple unha lei, como di o señor Cachafeiro. Por favor. Oiga, eu creo que ese Real Decreto entende calquera. E se vostede fai o seguimento do que levamos aprobado aquí, pois verá que temos un problema. Outro caso é que cando veña a liquidación e co que nos corresponda, máis a diferencia entre as participacións do Estado que tamén se incrementaron, poidamos ou non pensar facer unha modificación no mes de outubro. Dende logo desaconsellada polos técnicos absolutamente. Outra cousa será o que decida políticamente o señor presidente. Para axudar a quen máis o necesita. Que eso sempre foi a motivación principal das modificacións de crédito que se fixeron aquí. E que non máis non necesita os concellos? Claro que sí. Por qué? Porque estamos infradotados. Pero, entre outras cousas, polo Estado, entre outros. Que vostedes sempre atacan aquí a Xunta, pero, entre outros, polo Estado. Señora Pérez Gamote, a verdade é que non me parei a ver os 92 concellos da provincia de Ourense se teñen REC ou non, pero a maioría o teñen. E vostede non presuma tanto, porque o mellor en cualquier momento unha factura se lle escapa e ten que levar a REC. Se lle escapa porque a presentan tarde. Entón, non presuma tanto. De verdade, leva pouco en política, vostede o di, leva pouco de alcaldesa, non presuma tanto porque a veces cando un tira para arriba, a veces despois lle cai para baixo. E o que ten ao redor, mire o que lle pasa, son concellos pequenos como a vostede e teñen que ir a REC. Así que eu lle recomendo que non presuma tanto. Nos aquí trouxemos un recoñecemento extrajudicial e demos as cumpridas explicacións de por que medrou, que é concretamente por 3 servizos. Vale, se non fora por eses 3 servizos, estaríamos nun recoñecemento extrajudicial moito menor. E claro que vamos a poñer as medidas necesarias e claro que traballamos nunha planificación mellor. Teño por descontado, señora Pérez Gamote. Pero eu creo que presumir cando a inmensa maioría o teñen que facer, porque un proveedor entregue tarde unha factura. Simplemente por eso. Pero, bueno, vostede veu aquí a presumir de que Vilar de Vos non ten recoñecemento extrajudicial dende que vostede é alcaldesa. Pero, bueno, eu lle digo que teña un pouco de pudor porque, bueno, ahora xa non é alcaldesa, pero se volve algún día a selo, teña cuidado porque eso pásalle nas melloras familias. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, pois moitas gracias a todos. Eu vou no turno de peche para aclarar algunhas cuestións que creo que é necesaria, non? En primeiro lugar, efectivamente, eu creo que se trata de xogar cas cifras cando os argumentos están claros e crear unha apariencia que non se corresponde ca realidade, non? É dicir, estamos creando unha apariencia de que se nos desboca o reconocimiento extrajudicial de crédito e duplicamos do ano pasado, que obxectivamente é certo, pero as explicacións sustentan perfectamente esa ampliación e se lle dixo por qué. Non o vou a repetir porque todo o coñecemos, non? É dicir, estamos fundamentalmente facendo isto porque, entre outras cuestións, estamos prestando un servicio que é o de recollida de lixo, que o servicio que lle prestamos desde Ourense a moitos concellos, e o estamos facendo, efectivamente, cando outras administracións non plantean nada deso.
E claro, os concellos e volvo a apelar a miña condición de alcalde, cando nos viña o mes de diciembre e nos liquidaban 200, 300.000 euros do lixo, e era o mes de diciembre e había que buscar os cartos para pagalo, e este ano chegaba o mes de diciembre e non nos pasaron absolutamente nada e quedamos limpos de polvo e palla, pois a verdade é que agradecemos moitísimo, que pasa que eso depois hai no que pagar de alguna maneira. Despois estamos no eterno problema de sempre, non? É dicir, vamos a ver, o diñeiro é o que é, se son 110 millóns dan po que dan, e se queremos meter nos 110 millóns, 19 millóns directas de inversión no que operou, pois temos que recortar outras partidas, e iso fai que, como explicou moi ben a vicepresidenta, efectivamente, algunhas somos conscientes de que non temos ese crédito, pero sabemos que a pagamos, efectivamente, non tiñamos crédito, non tiñamos todo o crédito para pagar a Viacua, pero en abril, por eso xa adiantamos a abril, xa non esperamos a maio, o sea, que esa falta de planificación, ve que este ano fixemos dúas modificacións, porque o que podíamos facer para evitar que seguiran, entre outras cuestións, medrando o REC, que eran as necesidades da casa, xo fixemos en abril, e en maio fixemos a de concellos. Entonces, eu creo que, evidentemente, plantear ese tema que se planteou aquí non é para nada a realidade desta casa. Despois, a min, a verdade é que me sinto, se me permiten, políticamente, non? Ofendido por as palabras do señor Cachafeiro cando di que esta diputación como presidente está peor que nunca. Usted dígame unha cifra que me indique que este peor que nunca. Teño máis débeda, non lle pago aos proveedores, salvo que agora con este recoñecemento de crédito que lle pago, nunca tanto diñeiro se repartiu para entidades e para concellos. Dígame en que está peor esta diputación. Temos algún problema de demanda nos xulgados como teñen vostedes de proveedores? Temos algún problema dese tipo? Temos eses recoñecementos a empresas adjudicatarias de servicios hasta 12 millóns de euros? O sea, pero que me está dicindo vostede? A mí me ofende políticamente dicir que esta diputación está peor que nunca. Me ofende políticamente porque non hai ningún dato que o sustente, non? E despois me fala de tamén, bueno, no debate político, de que unha factura de 12.000 euros para pagar abogados. Cantas facturas paga o Concello de Ourense a abogados? Cantas? Cantas paga abogados? Eu creo que ten bastante, eu creo que aí ten pouquiño que decir. E despois non se preocupe, non sei se levaremos a Julio Iglesias de candidato. Non o sei, ao mellor sí. Pero nós somos bastante máis previsibles. O que non sei é se ustedes saben a quen van levar ou poden levar a alguén dos que teñen pensado, porque a mellor non poden, non? E basicamente era un pouquiño nesa idea. Despois, bueno, a min o bloque eu entendo o seu posicionamento, pero, bueno, eu tamén me gustaría que logo en ningún concello diles fixeran recoñecemento de crédito, e que, por tanto, porque se opón un recoñecemento de crédito, pode se criticar o que se queira, pero o votar en contra supón a perda de dereitos ou o incumplimento desta obriga. Bueno, eu creo que está xustificado, pero está moi ben, efectivamente, que está moi ben políticamente, pero creo que xurídicamente non é moi correcto esta situación. E depois, moito fincapé nun informe técnico que di o que di a lei. Claro que sabemos que evidentemente, os técnicos non analizan moitas veces as causas, analizan as cifras tamén, non se teñen por que meter, se nós metemos o plan que operou e por eso non podemos dotar a Courense e por eso creamos, aumenta a factura da Courense, ou porque se nós, por unha decisión política, decidimos fraccionar a basura en 4 recibos e iso supón un gasto de tal, e iso non se meten. Eles no que se meten é que tiñamos un e pico e pasou a 3. E di, hombre, isto non pode seguir así. Claro que sí, nós somos conscientes de que non pode seguir así, por iso decimos que é algo coyuntural, e entendemos que esa factura, que hai algunhas desas facturas non van a volver a ocurrir. Pero remato. Creo que falar dun reconocemento de crédito, primeiro estamos falando de 3,1 millón, 3,16, non recordo mal, sobre 110 millóns de euros, pero tamén creo que hai que ser xustos e que estaríamos falando de menos dun 3%. Menos dun 3%, non un 3%, porque se son 110, hasta aí eu as matemáticas que é menos dun 3%. Pero que se falamos dun presuposto que xestionamos desta diputación o que lle sumamos a eses 110, lle sumamos 48 da modificación e que xestionamos daqui, estamos falando dun orzamento de casi 160 millóns de euros.
Entonces estamos falando dun orzamento dese tipo que é diñeiro que manejamos e, por lo tanto, a cuantía se reduce todavía moito máis. Ao final, hai no que decir así. E creo que vamos, que estamos creando pois unha apariencia de problema donde creo que non hai. Esta Diputación aproba os seus orzamentos en tempo, fai as súas modificacións de crédito en tempo e recoñece tamén, evidentemente, aquelas débedas que ten. Obviamente, iso non supón que todo este perfecto. E, por suposto, para iso está os servicios da Casa e, desde logo, a Vicepresidencia Económica, que ten toda a solvencia para tomar as medidas que melloren, evidentemente, esta xestión. O gallá para o ano non tiñamos que traer este recoñecemento, a sea moito menor que o que todos aspiramos. E nada máis, respecto do de cada un dos concellos de que se recoñece ou non o crédito, mire, señora Gamote, eu tampouco teño recoñecemento de crédito, e este ano tuve un de 216 euros, nun presuposto de 8 millóns de euros. Evidentemente, creo que tiña capacidade para facer frente a él, pero a empresa meteu a factura tarde e tuve que pagar, ou non ia pagar. Entón, eu tamén yo confieso que tengo reconocimiento de crédito tamén. Moitas gracias. Bueno, vamos alá. Votamos. A favor? Gracias. Abstención? E en contra, o bloque. Moitas gracias, queda aprobado. Punto sexto, aprobación da conta xeral da Diputación Provincial de Ourense, do Instituto Ourensán de Desenvolvemento Económico, do Consorcio Provincial do Servicio contra Incendios e Salvamento e do Consorcio de Augas de Valdeorras correspondente ao exercicio 2025. Novamente, Marta Novo. Bueno, aprobación definitiva, xa debatimos aquí a aprobación inicial, estivo exposta a público, a conta xeral non hubo ningún tipo de alegación e, polo tanto, de traela a este pleno e dala por aprobada. Teñen os datos aí e cualquier cousa que teñan que preguntar, pois respostamos si podemos. Gracias. Moi ben. Sí. Non escritos. Pois ben, como todos e todas sabemos, a conta xeral é un documento contable basicamente no que se reflicten os apuntes contables da xestión económica do ano anterior. Por lo tanto, non ten ninguna repercusión política e creo que o voto debe ser favorable. Dito eso, voulle mencionar a señora Gamote que ou está moi susceptible si poña caras, ou está moi susceptible ou estaba nas pavías, cando dixen o que dixen. Non mencionei nin a Taboadela, nin a Verín, nin a Vilar de Vós, nin a ningún concello. Vou ler o que dixen. O que convido é a que todos e todas fagamos esta mesma reflexión cando se está no goberno como a cando se está na oposición, dado que ninguna administración está libre de ter que utilizar este recurso, que, reitero, é absolutamente legal. Vostede mira para min como se houbera mencionado ao Concello de Vilar de Vós e non o mencionei. Está moi susceptible, ou ten minquina, ou algo parecido. Probablemente sexa o segundo. Pero, bueno, coñece vostede o refrán que di non cuspas para arriba? Aplíquese. Moi ben. Dio. Muchas gracias, señor presidente. Voy a aprovechar en este punto, porque son todos muy similares y tampoco vengo aquí en plan negativo. Y aprovecho aquí para contestarles a ustedes sus ataques. Cuando yo vengo aquí con amor y cosas así, usted por ejemplo, me dolió lo que dijo sobre nosotros, que quién va a ser nuestro candidato en el próximo mandato, en el próximo año, y yo tengo muy seguro que va a ser Gonzalo Pérez Jácome sin ningún problema. Porque todos los que hemos leído el auto y sabemos de qué va, pues sabemos perfectamente que no hay por dónde pillarlo. Y también sabemos que hay poderes fácticos muy importantes que están muy interesados en inhabilitarlo porque no tienen otra capacidad para poder acabar con él y con nosotros, que es lo que más me duele. Bueno, aparte de eso, la pregunta también va para usted. Usted tampoco sabe quién va a ir de candidato, o lo sabe, porque hay que reconocerle una cosa a Luis Menor, y es que es, para mí, el más inteligente de los que está aquí. ¿Y por qué lo digo? Lo digo primero porque está de presidente. Cuando todos vosotros podíais estar, alguno de vosotros ahí de presidente, pero vosotros no sabéis hacerlo, señor Puga. Él no está ahí porque nosotros hayamos querido. Él está ahí porque vosotros habéis querido.
Así que non vamos a repetir un montón, igual que en el Concello. No repitamos todo eso. Pero hay que reconocer otra cosa que yo admiro mucho de Luis Menor. Y una cosa que a lo mejor a vosotros os sorprende. Yo entiendo que saber insultar es una de las formas más brillantes de la inteligencia. Por norma general, la gente te insulta con eres tal, eres tonto, eres tal, y digo, ya, pero con la cantidad de insultos que hay en el mundo, no podéis ser un poco originales. Por lo tanto, os recomiendo un libro muy bueno, creo que Arthur Schopenhauer, no sé si lo pronuncio bien, que es El arte de insultar. Yo considero el insulto como un arte y hay que saber hacerlo. Por eso, cuando leí unas declaraciones de Luis Menor, dije yo, esto es una obra de arte. Esto es una maravilla. Y se las digo. Luis Menor, en La Voz de Galicia, el 26 de mayo del 2026. El candidato, lo más probable es que sea una mujer, salvo que aparezca un Mbappé. Y dije yo, esto... Y nadie dijo nada, y digo yo, nunca en mi vida, es decir, si lo dicen por mí, es decir, por la que vaya a ser candidata, si lo dice, me parece un insulto de los más grandes que hay. Pero bueno, cada uno que pille las cosas como quiera. Es decir, ustedes van a poner de candidata a algo que tienen por ahí porque no tienen algo bueno. Eso, no sé, yo lo leí así. Si ustedes le dan otra interpretación, a lo mejor yo estoy equivocado. Por eso se lo dije yo lo de Julio Iglesias, que yo creo que sí que era un Mbappé. Pero bueno, cada uno que ponga al candidato que quiera. Yo me imagino que a ustedes se lo impondrán, como ha pasado siempre. Y cuando dice que yo me meto con la prensa, no, yo no me meto con la prensa. Y perdonen que siempre esté reiterando, es que a veces vengo dolido. Y hoy vengo dolido con una noticia que he intentado encontrar o en La Voz de Galicia o en La Región y no encontré. Y es otra demostración de que todos los que estamos aquí, todos, porque yo a veces critico a los políticos y me contestan en las redes, ¿qué pasa? ¿Que tú no eres político? Hombre, por desgracia sí. Pero el hecho de que yo sea un político no quiere decir que vea lo mal que somos. Lo somos muy malos políticos. Y le voy a decir lo que leí en El País, en el diario.es o en Público. Y yo creo que todos los que estamos aquí deberíamos de indignarnos. As Conchas, embalse das Conchas, El País. Embalses de Ourense, con 97 millones de bacterias por litro, vuelve a infectarse un año después de la condena a la Xunta y al Gobierno, al PP y al PSOE. Las aguas de Lindoso y As Conchas aparecen teñidas de verde, el color que delata la contaminación por nitratos de las granjas. Pero se celebran actividades deportivas y no se señala el riesgo. Diario.es. Nada cambia en As Conchas, pese a la victoria judicial contra la contaminación de las macrogranjas. El agua es un veneno. Público. La contaminación de las macrogranjas se extiende a otro embalse orensano, un año después de la condena a la Xunta y al Gobierno, al PP y al PSOE. Y otra más. La Xunta sigue sin ejecutar el fallo que la condenó por permitir que las macrogranjas contaminaran toda una comarca. No servimos para nada. Se trajeron 2 mociones. No servimos absolutamente para nada. Y entre ellos yo al menos intento cambiar la situación. Muchas gracias. Luego voy a hablar de este punto. Perdonad que me haya ido por los cerros de Úbeda. Moitas gracias. Venga. Sí, bon día, de novo. Eu é que, claro, ahora xa non sei en que punto estábamos, porque si conta xeral, si algo lindexo antes, pero non... Que conste que comparto moita da súa indignación, señor Cachafeiro, pero claro, que o punto iba da conta xeral. A conta xeral é un documento técnico, está perfectamente redactado, aclara o estado das contas da Deputación Provincial no ano 2025, evidentemente non é a nosa conta xeral, a que non nos gustaría, pero vamos a absternos porque entendemos que efectivamente reflexa o que debería de reflexar a nivel técnico-económico. E como era o punto no que estábamos de xoi. Moitas grazas. Grazas, presidente. Pois eso, volvemos ao punto da conta xeral. Como din os compañeros, é un expediente meramente técnico no que nos dá o que é o exercicio 2025, non? Pero, queremos deixar claro que, a pesar de que non é un orzamento, non é un plan de goberno, é un documento que recolle como se xestionaron eses recursos públicos durante ese exercicio e, por lo tanto, hai que render contas ante os órganos fiscalizadores. A nosa posición vai a ser a da abstención,
porque entendemos que é un expediente pois, bueno, que debe continuar ca súa tramitación, como estivo, como ben dixo a vicepresidenta, non exposto, non houve ningunha reclamación, alegación, entón, bueno, pois entendemos que siga o seu curso. Pero sí que queremos decir que, bueno, a Diputación evidentemente ten unha situación financiera sólida, eso é indiscutible, ten un patrimonio superior a 2.000 millóns de euros, unha tesorería de 113 millóns de euros, a nivel de endebedamento prácticamente inexistente, e iso, pois, bueno, pode ser unha fortaleza, e naido vai a discutir, evidentemente, o sea, eso non é... Están aí os datos nos informes. Pero tamén é certo que, como lle decía antes, no punto anterior, unha boa situación financeira pois non é un sinónimo ao final dunha boa xestión política, son dúas cousas que temos que ter claras e temos que diferenciar. Porque cando analizamos os datos, pois aparecen cuestións, pois, según os informes, que merecen unha reflexión, non? Se vimos o resultado económico patrimonial do exercicio pecha ao final cun desaforro de 88,7 millóns de euros e empeora preto casi de 20 millóns respecto ao exercicio anterior. É certo que boa parte deste resultado foi pola amortización bueno, pois do incontabilizado, pero bueno, tamén queremos decir que esa liquidación orzamentaria simplemente executouse un 64,81% do que foi o orzamento aprobado inicial. Entón, o que quere dicir é que, bueno, máis dun terzo pois, previsto pois, que non se chegou a executar. Entón, cando un orzamento non se executa, pois non só falamos dunhas cifras, falamos de que queda boa parte, estamos falando de que hai investimentos pois, que ao mellor podrían haber chegado máis aos concellos e se non se executan, evidentemente non chegan. Pois das obras que se retrasan, que falan aí, hai unha serie, no informe vamos a ir ao plan anual do control financiero, que evidentemente se basa pois, na conta xeral, non? Fala dunha serie de riscos, do ano pasado falaba de 2 riscos, meramente este ano pois, fala de 10 ou 12, non? Pois é verdade que os riscos pois, bueno, son maiores, non? Entón, bueno, o que decimos tamén outra cousa é que a propia documentación económica, un 78,28% dos ingresos da Diputación proceden de transferencias correntes e fundamentalmente das participacións do Estado. Digo porque sempre están a tirar contra o Estado esta Diputación. Ustedes non teñen un momento no que poidan ou calquera moción ou calquera cousa sempre tirando contra o Estado. Entón, hai que deixar claro tamén que o 78,28% de isto veñen das participacións do Estado. Bueno, pensamos que o verdadeiro debate non é se hai recursos, que esta Diputación, pois, de certa maneira os ten, senón que moitas veces pois, é se eses recursos e esa xestión se chegan aos veciños e as veciñas pois, da provincia. Entón, bueno, o noso voto, como decía, vai a ser a abstención. Moitas grazas. Bien. Segundo turno. Gracias, presidente. A verdade é que non iba a intervir, pero bueno, con esta intervención da señora Pérez Gamote, que me alegro que valore positivamente o estado das contas da Deputación, que a realidade é a que e non son malas, por moito que queiran decir, pero eu lle rogo que se interese. Sabe por que se provocou o Plan Económico Financiero? Por facer unha modificación de crédito destinado aos concellos. Entón, vostede, é que o que non pode ser é pedir cuartos e despois, cando incumplimos as reglas e salen os resultados que salen, criticalas. Porque iso é ter moita cara. Moitísima. E, obviamente, que a Deputación, a maior parte do seu orzamento é dos ingresos das participacións do Estado, pero é que non descubriu vostede nada. É que como recauda a Deputación, que recauda? Que impostos cobra? Os concellos, sí, pero nas Deputacións é lóxico. Pero non é na Deputación de Ourense, en todas as Deputacións de España. Por outra banda, somos a Deputación de Galicia que menos participación recibe do Estado. E iso hai que modificalo, claro que sí, porque temos 92 concellos e recibimos, por exemplo, pois 20 millóns de euros menos que Lugo, que ten 20 concellos menos, así a número gordo, ou 30. Entón, a verdade é que vir aquí a presumir de que o Estado nos dá os cuartos á Deputación, madre mía, é que o Partido Socialista xa non sabe de que presumir. Hasta presume de eso. Vámonos ter que arrodillar e darlle as gracias a Pedro Sánchez porque nos ingresa cuartos ás deputacións. De verdade que me sorprenden as súas intervencións. Eu creo que é millor falar un minuto e decir 4 cousas que vir a facer unha intervención política nunha cuestión técnica da conta xeral. Que está claro que o incumprimento, os incumprimentos que ten a Deputación, e se non, lle damos a palabra á señora interventora que o certifique ela, por que son? Son por as modificacións de crédito que fixemos e, sobre todo, a maioría destinadas a concellos e entidades. Porque se nós só fixéramos a modificación de crédito destinada para os servizos da casa, seguramente cumpliríamos. E nos executamos un 65%, lle digo que mire o que executen as deputacións onde gobernan vostedes.
E executamos 136 millóns de euros o ano pasado. Vostede, mire, a execución é do orzamento máis o incrementado nas modificacións de crédito. E o que se executa prácticamente todo é o que se lle transfire aos concellos. No outro vamos un pouco máis lentos, pero mellorando, e non é unha execución mala. Hai moitos concellos que non teñen unha execución do 64% e son moito máis pequenos. Non é para presumir, e nós estamos na mellora dos datos económicos. Por suposto que sí. Nós non querríamos ter ningún plan económico financiero agora porque nos poderíamos beneficiar dese Real Decreto aprobado polo Goberno. Se non tuveramos o plan económico financiero do ano 24, nin houbéramos, entre outras cousas, traído a recaudación da tasa da basura para axudar os concellos, non estaríamos nesta situación. Estaríamos nunha situación de estabilidade absoluta e poderíamos aplicar as inversións financieramente sostibles. Pero, olle, houbo que arriesgarse e facer un cambio que sí, moi drástico, de aprobar un plan Cooperou e metelo íntegramente nos orzamentos dos anos pasados, do 25 e do 26. Eso é o que podemos traer aquí. Entón, hai que poñer enriba da mesa todo. Non vale vir aquí a pedir cartos e despois, cando incumprimos as reglas, criticar a Deputación porque incumple as reglas, Ollo, hai que poñer todo enriba da mesa, porque a próxima vez que veñan vostedes a pedilo e cada vez piden máis e máis e máis e máis, lle vamos a responder con isto. Acaba de o señor Puga, e vostede decía que sí, que hai que axudar os concellos que tuveron inundacións. E esta Deputación axudando dende o minuto 1. Claro que sí. Pero logo non pode decir que axudemos e despois que nos critiquen así veladamente dicindo que temos un menos non sei cuánto. Hombre, un pouco de respeto. A verdade é que non iba a intervir, pero bueno, escoitando estas cousas hai que facelo. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Non escritos. Brevísimamente, simplemente dicir o que se dixo no seu momento, que era un documento técnico, que non é un documento político, que simplemente contempla a información de todos os apuntes contables e máis alá de todo eso, decir que evidentemente a Deputación ten os seus ingresos como os ten e de onde os ten. Non hai que facer alarde de nada. Muchas gracias, señor presidente. Cuando dije peor que nunca, no debí decirlo, porque lo mejor hay que guardarlo para el final. Y si me permite, y si tiene un poco de paciencia, queda poco de mandato, pero esperemos al final, que es cuando mejor se juegan las cartas. Y a doña Marta tengo que darle en muchas cosas de las que dice, tiene usted razón. Lo que a mí me indigna, por decirlo de una forma más o menos pacífica, es su comportamiento en unos sitios y en otros. Ese cinismo que tienen ustedes a la hora de juzgar en un sitio y luego juzgar en el otro, en mi concello. Es que no quiero decir ya la palabra concello porque me habéis traumatizado, porque pensáis que solamente sé hablar de mi concello, al cual yo quiero mucho, pero también quiero mucho a la provincia, porque también he reiterado aquí que tengo 2 aldeas. Y si ustedes fueran un poco más generosos y más comprensivos con nosotros, tal vez yo, al menos, y creo que mi grupo también, se comportaría de otra manera más, que aunque no estemos de acuerdo, sí que podemos comprenderlo. Y como doña Marta no le gusta nada que yo, mis palabras, y nunca está de acuerdo con las mías, voy a leer, por ejemplo, en este punto la intervención. No lo digo yo, lo dice la intervención. Aunque me gustaba más cuando digo sus propias palabras, porque incluso ustedes mismos se saben criticar mejor que yo. En ese sentido son ustedes muy buenos a la hora de criticarse a ustedes. En consecuencia, esta intervención considera que el empleo del remanente de tesorería en las actuales circunstancias no responden a criterios de prudencia financiera ni de responsabilidad fiscal, pudiendo derivar en un nuevo escenario de incumplimiento de las reglas fiscales y en la necesidad de adoptar medidas adicionales de saneamiento económico y financiero. Punto. Debe señalarse, asimismo, que la liquidación del presupuesto correspondiente al ejercicio 2025 resulta un nuevo incumplimiento de las reglas fiscales, tanto en materia de estabilidad presupuestaria como de la regla de gasto, persistiendo de esta manera la situación de desequilibrio económico-financiero ya puesta de manifiesto en ejercicios anteriores. Si usted quiere, mire, usted tiene suerte, porque tiene estos informes. Nosotros no tenemos informes, no nos los hacen. El famoso estrecho de Hormuz, no los tenemos, ni positivos ni negativos. ¡Qué suerte tienen ustedes al tener informes negativos! Pero es que, de verdad, los quiero con todo mi cariño. Mire, si usted quiere saber
cómo está el Concello de Ourense, venga cuando quiera, le abrimos todas las puertas, le enseñamos todo lo que usted quiera. Lo que pasa es que no se puede fiar de lo que ponen los medios de comunicación. No, es decir, ¿usted se fía de lo que ponen los medios de comunicación? Pues entonces, cuando quiera, cualquier información que necesite, cuente con toda nuestra colaboración. Muchas gracias. Moitas gracias. Bloque. Eu non iba a intervir porque efectivamente isto era un tema puramente técnico e como dixo a señora vicepresidenta antes, con un minuto chegaba, eu acoteime, foi un minuto directo ao punto. Pero, solamente unha cousa, bueno, eso xa o aclararemos posteriormente coa señora interventora, porque é verdad que no que pon o Estado e que corporacións locais poden destinar o seu superávit 2025 á realización das obras como deben aplicalo. E aí que falan que os requisitos serían ter unha deuda pública que non supera o 110% dos ingresos corrientes, aí estaríamos, e que presente unha liquidación do orzamento 2025 con superávit en términos de contabilidade nacionalmente, entón sería positivo para os datos xerais. Eu entendo que iso tamén o cumpliríamos. Non o cumplimos por o tema do ano anterior, do 24. Vale. E despois, unha cousa que me chama a atención, porque a verdade é que na primeira volta non lle din máis, pero agora volveu usted a insistir na taxa do lixo dos concellos, que o collera a Diputación. A min pareceme ben que o collera a Diputación, xa o dixen desde o primeiro momento, cando... Pero vostede di que como que, bueno, que asumiu ese reto a Diputación e que lle costa cuarto. Non debería costarnos diñeiro, o sea, eso pono a propia legislación, non? E depois acórdome que incluso houve concellos que non querían daquelas, que se lle quitara o cobro da taxa de lixo. Sí, houve, eu estuve en reunións onde houve concellos, decir quen, pero sí que houve concellos, está neste plenario, que non querían que se lle retirara o cobro da taxa de lixo. Entón, a min pareceme ben que se fixera, creo que non debería costarnos diñeiro, e, como dixo ben o señor presidente na anterior intervención, tomamos unha decisión política, eu daquela xa non o vía claro o tema de cobrar en 4 recibos, ahora volvimos a un, eu non acabei de entender o tema de que vostede fixera fincapé no tema deste risco, porque eu creo que é algo que está ben, que a taxa de lixo de todos os concellos da provincia sea homologable cando a fai a propia Diputación, é o lógico, o sea, si todos os veciños reciben o mesmo servizo, que todos paguen exactamente o mismo, pero, bueno, a partir de aí, si efectivamente isto nos xenera un déficit tan importante, o que deberemos é adaptala, porque ademais o marca así a propia legislación en canto á Lei 7/2022, non? De recuperación e de residuos e chans contaminados. Entón, bueno, tampouco o que me refiro é non facer fincapé neso, porque eso é algunha decisión que se toma e que non nos debería ter costado o diñeiro. Vale, nada máis. Simplemente eso porque me chamou a atención. O demais, pois no que respecta á conta xeral está dito no anterior punto, nada máis. Moi ben. PSOE. Grazas, presidente. Bueno, comenta a vicepresidenta que o control ese financeiro se fixo polo que operou. Entendo que non só foi polo que operou. Cooperou é unha parte que entra dentro dese plan de control financiero. Está claro, pero hai moitos outros riscos que claramente non sempre... Eu cando vexo os expedientes, aparte uns expedientes de moito traballo, moi grandes, expedientes que, bueno, levan moito tempo para facer, entendo, pois sempre intento irme aos informes de secretaría, intervención, porque ao final son os que nos van a dar a claridade de como están as cousas, evidentemente, porque son os técnicos os que nos van a dar pois esa visión, non? Entón, bueno, simplemente decir que nese control financiero que hai moitos máis riscos, non? De feito, un dos riscos grandes que hai que se había que corrixir medidas concretas vai a ser o tema do Inorde, que xa, como ben saben, se trouxeron a moción o ano pasado, e así non lo advirte ese control financiero, ademais de outros moitos riscos, pois que un dos que tamén digue que hai escaso medios persoais especializados en materia de control interno, e iso, pois evidentemente, é algo que habría que mellorar, e así o dicen o control anual financiero do ano 2026. Igual que tamén, pois bueno,
bueno, hai unha demora injustificada na execución de determinados contratos administrativos, unha inexistencia de proxectos ou inadecuación destes obxectos das subvencións outorgadas, incluso tamén o aboamento continuo de horas extraordinarias, gratificacións extraordinarias, indemnizacións e inexistencia dun regulamento interno no que definan os parámetros obxectivos para a concesión e complementos de productividade. É dicir, hai moitos riscos nese control que incluso termina ese informe dicindo que debería haber un plan, un plan de acción por parte da Presidencia para poder correxir toda esta serie de riscos cos que conta. Entón, bueno, volvo a reiterarme, a conta xeral é un documento técnico puro e duro, pero creo que non podemos perder de vista ese informe, ese control financiero que se está basando un pouco nos riscos cos que conta a Deputación, e a propia intervención di eso que hai que facer un plan de acción para correxilo. Simplemente é decir o que estamos vendo nese informe. Nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias. Gracias, presidente. Señor Cachafeiro, que a diferencia que ocurre aquí en outros sitios é que aquí se negocia, en outros sitios o mellor non negocian tanto. Entón, cando hai que un está minoría, pois ten que negociar. E entón ten que falar ca xente. E, en algúns casos, o Partido Popular se ten abstido ou ten votado a favor, e iso porque se negocia. O sea, que non pode xeneralizar e decir non, ali non e aquí sí. A súa vehemencia é tremenda. Bueno, eu agradezco que valore os nosos técnicos, xa yo digo, pero tamén podía lerse o que cando o seu interventor lle facía informes, se os leran, ao millor deixaba de os faría. No, houve moito tempo que o seu interventor facía informes e non os lían. Ese é un problema principal que teñen vostedes tamén. Agora non os fai, pero que noutros momentos facía informes e non os leían. E estamos no mesmo, xa volveu a atacar a prensa. A prensa, mire, eu fíome do que publica a prensa. Eu teño ese defecto de que creo na prensa e no traballo que fan, non como vostedes. E eles se basan no que vostedes publican. E se un periódico publica falsidades, pois, ao final, estaría onde está, e non está. A realidade é que a vostedes lle doi, pero sí, a xente o sigue lendo, por moito que lle doi a vostedes, señor Cachafeiro. Entón, mire, insisto, eu creo que por moito que vostede queira decir unha mentira non se vai a convertir en realidade. Non se vai a convertir en realidade. Aquí temos unha situación que de momento a temos controlada, agardamos que siga sendo así, e sí que temos un plan de acción. Pero é verdade que hai veces que hai que tomar decisións difíciles, como é facer modificacións de crédito para axudar. E entón, esas son as principais causas dos nosos incumprimentos. E para respostarlle ao señor Varela, Bernardo, o decreto, o segundo criterio que vostede puxo aí, que é o incumprimento da estabilidade do ano 2025, é unha das claves fundamentais. E foi por ese descuadre do cobro e da recaudación que temos na tasa da basura. O presidente se refería tamén a eso. Por un lado, facemos un favor, o recaudamos e podemos asumir un déficit cando se comprobe que realmente o haxa. E segundo, hai un desfase no cobro. Antes, cando os concellos se lle cobraba, pois se cuadraba. Vale, entón o problema que temos agora é ese desfase e é o que provoca tamén unha das causas fundamentales dese incumprimento orzamentario de estabilidade que nos pasou no ano 2025 e que agardamos que se corrixa. Eu creo que o tema está claro, temos unha administración que ten uns plans económicos financeiros que hai que intentar correxir, en eso estamos, claro que temos un plan de acción e agardamos que tanto coa axuda dos técnicos, obviamente, por suposto, co traballo dos políticos, pois consigamos cuadrar as contas e podamos avanzar e que o ano 2026 teña unha liquidación pois mellor, que cumpla a estabilidade e que, bueno, pois podamos aproveitarnos desas cambios nas reglas fiscais que tiñan que haber sido antes, porque non se pode en 2024 pois activar as reglas fiscais absolutamente de golpe, non? E facer que algúns, bueno, pois neste caso a Deputación e outros concellos incumplíramos e arrastremos ese incumplimento por non habelas aprobado antes, que era o que tiña que facer o goberno, activar esas inversións financieramente sostibles e non quitalas. Esa era a nosa reclamación, que se cumpliu, pero tarde, cando esta Deputación pois tiña algunhas condicións como eran ese incumplimento xa activado. Vale, nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Para
para finalizar o debate, dúas outras cousas e algunha aclaración, neste caso, os voceiros do BNG. En primeiro lugar, eu solamente unha cuestión de carácter xeral, que é, a ver, non lle demos voltas ao que non ten volta. Esta Diputación ten unha boa situación económica. Iso é o obxectivo, non ten deuda, a pesar de que o señor Rechafeiro se empeña a dicir que está peor que nunca e que nos van a vir o cobrador do FRAC dentro de aquí, a nós non nos levan ao xulgado, reconocemos as débedas que non as metemos en orzamentos, e por o demais, efectivamente cumplimos. Que incumplimos? Pois evidentemente incumplimos a regla de gasto. E por que incumplimos? Porque aquí todo o mundo, aquí é unha cousa, pero cando vou po despacho, cando collo o teléfono, todos vostedes que son ou foron, en algún caso, alcaldes, o que fan é pedirme diñeiro. Todos. Todo o mundo, e cando lle tocan 50, veñen con 70, cando lle tocan 70, van con 90 ou 100, e despois, nadie se acorda da regla de gasto. Nadie se acorda da regla de gasto. Entonces, eu vou a interventora e digo, quero fazer unha modificación por 5 millóns de euros, pero como me apretan tanto, termino facendo unha modificación por 12 ou 13 ou 14. Esa é a realidade. Entón, eu podía facelo, ter os cuartos quietos e non incumplir a regla de gasto. Sería un campeón. Non, eu prefiro incumplir a regla de gasto porque non estou empeñando a institución, non estou incurrindo en déficit, pois prefiro incumplir a regla de gasto e ter os concellos e as entidades ca maior cantidad de dinero que tuveron na súa historia. Vas a calquera concello e onde eran 200.000 é 1 millón. E sean de todos os grupos. Faz unha modificación de crédito e checa a todo o mundo. O sea, que deixemos na historia. Isto chámase pasar de 31 millóns de euros no plan de obras e servicios en modificacións de crédito na anterior mandato a máis de 100 niste. Eso é a causa de todos estes incumplimentos que temos aquí. Non hai outra. Logo podemos discutir sobre a execución. A execución aumentou moitísimo, entre outras cuestións sencillas, porque moito diñeiro xestionan os concellos e os concellos gastamos todo. E justificamos todo. Cando se facía un plan de obras e servicios, algunhas obras do plan de obras e servicios que licitaba a Diputación pasaban o ano seguinte. Pero aquí non pasa ningún euro o ano seguinte. Non cooperou ou xustificas ou non che pasa o ano seguinte, co cual o grado de execución é superior ao das outras diputacións. É superior ao das outras diputacións, porque, sin dúbida, ninguna. Por lo tanto, eso é unha das cousas importantes. Así que non hai esa situación que mal se plantea. Segunda cuestión, o da taxa de lixo. Señor Bernardo, usted é un membro do bloque atípico. Me explico? Non vou entrar na súa ideoloxía, que é unha ideoloxía ortodoxa, completamente ortodoxa. Non quero que o traten que teña algún problema aí. Non, usted é un xestor. Vostede é un xestor e leva xestionando diñeiro público no Concello de Allariz de sempre. E leva sendo goberno sempre no Concello de Allariz. E entonces usted sabe, como a min, que as tasas planificámolas, pero despois normalmente non se recauda o 100% en todas elas. E temos un déficit. E claro, aquí o déficit que asumimos foi o déficit da tasa esta que antes asumían os concellos, da tasa do lixo. Porque nós asumimos a tasa. E claro, esa é a cuestión a que beneficia, non? Asumimos a tasa e asumimos o déficit. Usted en Allariz terá 100.000 ou 100 e pico mil euros, non sei, o que terá de déficit na tasa de lixo, por moito que provea, porque non ten o 100% dos cobros, eso está clarísimo, e aquí pois multiplicámola por 62 concellos. E por eso temos eso. Temos esa cuestión. Bueno, e democracia, que sempre é a que nos dá xogo, non? Mire, eu non estou aquí por ser o máis listo. No, eu non me teño por máis listo. Eu estou aquí porque o meu partido ganou as eleccións. Eu estou aquí porque o meu partido ganou as eleccións e ten 12 diputados. Nos falta un e chegamos a un acordo de investidura con vostedes. Igual que a vostedes ganaron en Ourense e teñen máis concelleiros que outros, está o seu alcalde de alcalde. Xa está, non hai outra historia. Non hai outra historia. Non estou por máis listo. Estou porque ganamos as eleccións e chegamos a un acordo de investidura con vostedes, nos dous sitios que respetamos, nos dous sitios. Vale, hasta aí creo que estamos todos de acordo. Despois, non me resisto á súa brincadeira sobre o candidato. Usted ten tranquilo, home. Mire, sabe quen ten que saber quen é o candidato do Partido Popular? Eu xa o sei. Así que usted especule.
Especule. Mbappé sí, porque nós temos tal... Ou sabe que, como sen ustedes facemos un casting. Ustedes non poden facer un casting. Ustedes teñenlle que rezar o máis sagrado para que o seu único xogador chegue ao partido, que se non chega teñen un problema gordo. Teñen un problema moi gordo. Nós non temos ningún problema, como temos 12 xogadores, se cae un, vai o segundo, se vai o segundo, vai o terceiro. Non temos ningún problema, non vou eu. Tampouco hai ningún problema. Non hai, se hai unha situación de que vou eu. E teñen un problema. Teñen un problema, se vou eu. Así que, tranquilidade para a súa... Ustedes sigan facendo casting, eu creo que recen máis. Recen para que o seu xogador non se lesione gravemente e chegue ao partido, vale? Ao final do partido. Bueno, había que decirlo. Moitas gracias, o que a Conta Xeral pois deu moito chance. Agora vamos votar a Conta Xeral. Moi ben. Vamos alá. Votos a favor? Gracias. Abstencións? Todos os demais. Venga, queda aprobada. Bueno, como dixemos, no punto sexto, sétimo e octavo, non, son as... Perdón, sí. No, perdón, sétimo, octavo e noveno. Fomos debate conxunto por son as prórrogas de esas adendas da prórroga ao convenio de colaboración entre a Diputación Provincial de Ourense e o Concello de Agudiña, bueno, o Concello de Agudiña, o Concello de Laza e o Concello de Piñor para o financiamento e execución das obras de construcción de residencia de maiores e coordinación e dirección de obra. Patricia Torres, que todavía non se estornou hoxe. Hoxe falou antes, Patricia Torres, a nosa portavoz. Nada, gracias, Ten a palabra. presidente. Bueno, nada, isto é moi sencillo. Son, neste caso, convenios de colaboración nos que participa a Diputación e a Xunta de Galicia para o cofinanciamento de subvencións vinculados á construcción de residencias ou outro tipo de establecemento vinculado a residencias que afecta aos concellos de Laza, Agudiña e Piñor. O único cambio que o pide neste caso Benestar da Xunta de Galicia é que se amplíe o prazo de xustificación do investimento ao 10 de outubro de 2026 en nos 3 casos. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Non adscritos non. Rafa, perdón, portavoz da Democracia Nacional. Amigo Rafa, amigo disculpe. Estamos entre colegas. Solo para, muy brevemente, porque total estamos repitiendo lo mismo, no voy a sacar lo que dice la intervención ni nada de eso, ya sabemos la situación en la que estamos. Esto se va, por desgracia, a tener que repetir en otros plenos. Contestarle a doña Marta que es que ahora no me vino el político que dijo: yo solo creo en las encuestas que manipulo yo. Y usted, doña Marta, solo cree en los periódicos que pagan ustedes. Porque yo le puedo traer aquí de otros periódicos que van en otra dirección y seguro que no se creen nada de lo que dicen. Pero bueno, no pasa nada. Y con respecto a las próximas elecciones, pues sí que estoy preocupado por el candidato del PP, porque yo quiero que ustedes pongan a un buen candidato, porque no sé si lo saben, pero cualquier protagonista necesita un buen antagonista. Yo siempre le decía a Gonzalo, ojalá venga Ana Belén, porque así nos lo vamos a pasar muy bien en los plenos. Pero claro, si no nos traen un buen antagonista, le digo yo a Gonzalo, es que va a parecer que estás abusando de él. Venga, muchas gracias. Bueno, moitas gracias. Seguimos. Vénega. Nada. Vale. Vamos a votar, deixámonos xa de historias. Non? Alguén quer intervenir máis, non? Non? Entonces, votos a favor da prórroga. Votación única. Votación única para todos, sí, porque son os mesmos, sí. Son todos iguales, sí. Sí. Abstención. Pero como llevo de estes? Bueno. Seguimos ahora, aquí explicamos na Xunta de Voceiros por que metemos o tema de asuntos de urxencia, que o explico o secretario como cuestión máis técnica, creo que todos lo entenderemos, por que pon asuntos de urxencia aquí, e logo pasamos á parte de mocións.
Si ten a palabra o señor secretario. Simplemente, como se informou na Xunta de Voceiros, a quenda de rogos e preguntas no sucesivo vaise facer antes da parte de control para cumplir estritamente co que di o Regulamento Orgánico Provincial. No, pero vamos, eso é asuntos de urgencia, non? Esos asuntos de urgencia van aquí porque o que determina a lei, aquí terminaría o que é a parte de esta orgánica, por decir de unha maneira, e logo pasamos á parte política, que son a esa parte, non? Bueno, nada máis, non? Aquí non hai nada que votar ni nada, non? Non hai asuntos de urgencia. Vale. Que parecelles que podemos facer unha cousa, se lles parece, que todos seguramente temos ganas de facer unha parada, e como vamos a baixar ás menos 5 e si para baixo, pois aproveitamos e facemos a parada casi conxuntamente e reanudamos despois da parada o tal. Empezamos cas mocións, vale? Venga. Bueno, pois vamos a reanudar a sesión, logo este minuto de silencio, e vamos a ca parte xa de mocións e para finalizar ca de rogos e preguntas. Así que, conforme ao orden do día, no punto 11, temos a primeira das mocións para o día de hoxe, para ser debatida no día de hoxe, que son a de impulso das infraestructuras estratégicas e da captación de investimentos para o desenvolvemento industrial da provincia. Neste caso, para defendela, ten a palabra Marta Novoa. Gracias, presidente. Bo día de novo. Bueno, pois vamos a falar dunha moción que foi a consecuencia, trouxemos a consecuencia da anterior moción que trouxo o Partido Socialista a esta Cámara. Como? Perdón. No. Como? No, está... Bueno, perdón. Bueno, pois estaba dicindo que traemos esta moción e que é para falar do investimento e da captación de proxectos industriais para a nosa provincia. E é que a provincia de Ourense cremos con feitos que se atopa nun momento decisivo, non, para consolidar pois o seu desenvolvemento económico e industrial. E traemos unha moción a este pleno para falar do que fai cada administración que ten competencias industriais ou de desenvolvemento económico na nosa comunidade, non? E decía que estamos nun momento decisivo porque é verdade que hai, a posibilidade, non, de atraer certos investimentos e unha das cuestións principais, o decía aquí a vez pasada que no pleno pasado que falábamos desta cuestión, pois é moi importante ter solo empresarial. E é o primeiro, obviamente, que
que mira unha empresa cando se ven a instalar a un determinado lugar ou outro lugar. O solo do que ten disponible, ou o prezo a enerxía, ou a auga, ou outra serie de cuestións, a man de obra, a vivenda, que influyen directamente non nesa posibilidade de que unha inversión veña a un lugar ou a outro. E cando trouxemos esta moción, pois, ou dixemos que a traeríamos, será motivada fundamentalmente porque estamos convencidos de que se está facendo moito, pero que hai moito que todavía se pode facer. E queremos poñer de manifesto aquí pois esa posibilidade, non, de alonxar, sobre todo, esa creencia ou ese discurso que algúns partidos pois tratan de transferir á sociedade dicindo que Ourense non é unha provincia que teña carácter industrial ou estratégico e que poida atraer certas inversións. Non é así. Ourense é unha provincia que ten moitísimas potencialidades e creemos que a industrial é unha delas clarísimamente. Polo tanto, queremos poñer de manifesto o traballo que está facendo a Xunta de Galicia na disposición do solo empresarial. É verdade que agora mesmo o solo empresarial disponible na nosa provincia empeza a ser xusto e por eso pois provocaron esas distintas ampliacións que ahora pasarei a comentar. Hai solo empresarial disponible no Barco, en Carballiño, en Celanova, en Verín, en Ribadavia ou en Villamarín, pero a realidade é que é moi xusto con poucas parcelas e o bo que temos é verdade que o prezo desas parcelas dese chan industrial que pon a Xunta de Galicia é moi competitivo. En casi todos os lugares que citei está por debaixo dos 30 euros metro cuadrado, que é un prezo moi competitivo, que obviamente se é un solo privado sería moitísimo máis caro. Como dicía, é moi pouco e entón a Xunta de Galicia comezou un plan de ampliación dos distintos polígonos industriais. O máis avanzado e o que está xa terminado é o polígono de Xinzo, con 23 parcelas postas a disposición, prácticamente terminadas, e que a Xunta fixo unha inversión de 7,5 millóns de euros. Están xa previstas a súa incorporación non a esa licitación para que os distintos inversores collan esas parcelas a un prezo moi competitivo, que ronda os 39 euros o metro cuadrado, e xa están previstas as seguintes ampliacións. A de San Cibrao, como vostedes saberán, pois está lista xudicada a súa urbanización para comenzar nos vindeiros meses e está rematada no ano 2028. Seguidamente virá a do Pereiro, que se lanzará pois seguramente a súa urbanización o próximo ano para estar rematada no ano 29 e seguidamente virán as ampliacións do Carballiño Maside de Paderne, non? Que son dúas ampliacións potentes con moitos millóns de metros, o sea, con máis de unha cantidade considerable de metros cuadrados a disposición. No caso de Carballiño Maside, 517.000 metros cuadrados efectivos, falolles de metros efectivos, e Paderne 697.000 metros cuadrados. Ambas as dúas están pendientes de informes de distintos organismos, entre eles a Confederación Hidrográfica, e de solucionarse de cara a que estén rematadas no ano 2030 estas ampliacións de chan empresarial. Outro das cuestións que traemos aquí riba da mesa pois é ese traballo que está facendo o Instituto Galego de Promoción Económica, o IGAPE, pois mostrando as fortalezas e traballando en países, sobre todo, non, que teñen moita inversión que queren deslocalizar e que o noso país está en disposición de atraer, como foi recentemente pois esa consecución da fábrica de China, que seguramente sairá aquí de automóviles, pero hai outras inversións de outros países que se están, bueno, pois tratando de que veñan a nosa comunidade a implantarse porque temos moitas fortalezas e, dende logo, queremos que o IGAPE mostre as fortalezas de Ourense nese ámbito do turismo, pero tamén no ámbito da produción industrial. Temos unha amplia variedade de sectores con empresas moi punteiras, no sector da automoción tamén, no sector aeronáutico, no sector agroalimentario, moi importante, e que Ourense, dende logo, é unha potencia. Por iso lle instamos a Xunta de Galicia que, a través do IGAPE, pois siga promocionando a nosa provincia. Pero tamén, como dicía, todas as administracións temos que poñer en riba de mesa pois as condicións, non, para que eses investimentos industriais pois veñan, non? Pois como por exemplo os concellos, pois temos que ter o noso plan urbanístico aprobado, co noso chan empresarial, senón non podemos facer absolutamente nada, pois por moito que a Xunta de Galicia queira, non, pois ampliar o chan empresarial, se non temos
plan urbanístico que o sustente, pois é moito máis difícil. É verdade que hai distintas figuras que como son os proxectos pois estratégicos, non, que se apartan dese planeamento, pero son pois inversións de outro tipo que ao millor non son tan fáciles de conseguir. Entón, poñemos en riba da mesa que todas as administracións teñen que colaborar e por eso traemos a este plenario pois que a Administración do Estado ten que obviamente colaborar. E como colabora? Neste caso, pois coas súas infraestructuras, tenas que ter, as infraestructuras viarias sobre todo, pois tenas que ter dende logo axeitadas os tempos nos que vivimos. Aquí virades pois unha moción na que falaremos de estradas, por eso non quero tampouco mezclalo aquí, pero é verdade que nos pedimos nesta moción que o Estado pois repare non as súas vías tanto a Nacional 120 como a 540, porque a verdade é que é lamentable pois esa situación que vivimos de con firme degradado e que, pois dá moi mala imaxe, a Autovía 76, que non está ni se lle espera, ou a renovación ferroviaria, non? Que tamén é algo que estamos vendo todos os días, como os trens se quedan parados, como hai que apear a xente de distintos lugares, incluso no medio da nada, e tamén outra cuestión moi importante, pois no ámbito da situación ferroviaria, pois é esa estación de mercancías que dende o polígono de San Cibrao e dende Ourense, tanto a Confederación Empresarial como a propia Asociación do Polígono, pois están pedindo para mellorar a saída das nosas mercancías e que saian de verdade as mercancías por tren e que saian de onde se producen as mercancías, como é nese polígono e non como está hoxe ocurrindo na cidade de Ourense, que a realidade é que non hai transporte de mercadorías porque non van a trasladalas ali en plena estación de Ourense onde non están. Entón, eu creo que todas as administracións temos que colaborar, dende os concellos ata estatal. Creo que é unha moción sinxela que pide cuestións que ningún grupo debería mostrarse en contra, porque creo que son as demandas que fan os empresarios e a nosa labor como xestores públicos pois é ter en conta tanto que nos piden os nosos veciños como tamén eses empresarios que todos os días se levantan e arriscan o seu patrimonio para dar traballo a centos de persoas, e o único que podemos facer é, por suposto, colaborar para que teñan as mellores condicións. A parte, eu creo que son, como digo, cousas sinxelas, sencillas, que non deberían suscitar ningunha posición en contra e, pois agardo que todos se mostren favorables e isto poida sair por unanimidade. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Vamos co turno de intervención dos grupos. Primeiro, non escrito. Grazas, presidente. Pois ben, francamente, levamos 2 plenos en que cada grupo político, os grupos políticos queren levar a auga ao seu rego presentando mocións semellantes. Pero, están no seu dereito, o que sí considero que os ourensás e as ourensas queren solucións. E o que está claro, desde logo, é que Ourense necesita máis industria, necesita máis empregos e, por suposto, necesita moitas máis infraestructuras. Eu son da opinión de que ata aquí todos e todas estamos de acordo e sería moi interesante e moi importante un diálogo que permita chegar a eses puntos de encontro dos que falaba a vicepresidenta. Pero tamén é necesario facer unha análise equilibrada e non caer na autocomplacencia. É certo que nos últimos anos a Xunta impulsou actuacións en distintos parques empresariais da provincia e calquera investimento que sirva para mellorar o chan industrial é positivo e ten que ser recoñecido. Pero tamén debemos preguntarnos se todo ese esforzo está a dar os resultados que esta provincia, a nosa provincia, precisa e necesita. Porque a realidade é a seguinte: Ourense sigue perdendo poboación, sigue tendo dificultades para atraer grandes proxectos industriais e continúa sufrindo unha importante falla de oportunidades laborais para a xente moza. Por iso, máis que facer un balance triunfalista, o que se debe facer é unha análise que está pendente é como acelerar os proxectos de futuro. Comparto que a promoción económica de Ourense é importante. Temos recursos naturais, temos unha posición xeográfica estratégica entre Galicia e norte de Portugal e temos capacidade logística. E dispomos tamén de chan industrial, e se se quere, ainda se pode ampliar tamén. Pero esas vantaxes só se transforman en emprego cando van acompañadas de infraestructuras modernas e dunha coordinación eficaz entre as administracións, entre todas. Nese sentido, é xusto reclamar ao Goberno de España actuacións pendentes como a estación intermodal de mercadorías de San Cibrao das Viñas, a mellora das conexións ferroviarias interiores á A76 ou a modernización da Nacional 120 e da Nacional 540. Pero tamén é razoable lembrar que o desenvolvemento económico de Ourense non depende exclusivamente dunha administración, nin da Xunta, nin do Estado, nin da Deputación, por separado.
Depende da capacidade de todas elas para colaborar e priorizar os proxectos que realmente xeren actividade económica e emprego estable. En esta moción do Partido Popular voto de menos a mención a un sector que é central para potenciar a economía e o desenvolvemento da provincia, e que é singular e que nos identifica non só en Galicia, sino tamén en toda España, e que é o termalismo. Unha realidade que ten que estar presente en calquera plan de desenvolvemento da nosa provincia, un sector básico polo que nunca se aposta definitivamente por el, con criterios modernos e eficaces, unha aposta como se fai en países centroeuropeos que teñen o termalismo como elemento esencial das políticas de turismo e tamén das políticas sociosanitarias. A cidadanía non quere, nin espera, nin desexa unha competición entre administracións e menos entre partidos políticos para ver quen ten máis méritos ou máis culpas. O que quere, espera e desexa son resultados. Empresas que se instalen, postos de traballo que se creen e infraestructuras que se executen. Ese debería ser o verdadeiro obxectivo desta moción e das outras que precederon en relación a esta materia. Moitas grazas. Moitas gracias. Democracia. Gracias, presidente. Buenos días. Pues creo que esta moción es una de esas en las que es difícil no estar de acuerdo con el objetivo que persigue. Al final todos queremos que la provincia tenga más empresas, más oportunidades. Muchas veces hablamos de atraer inversión, pero para conseguirlo hacen falta unas condiciones mínimas, hace falta suelo industrial, buenas comunicaciones y sobre todo que los proyectos no se queden eternamente encima de la mesa. Hace unos días Europa Press se hacía eco de un informe del Consejo General de Economistas y de la Cámara de Comercio de España que volvía a poner cifras a una realidad que todos conocemos. Ourense es la provincia española que más población ha perdido desde 1970. Y eso demuestra que hablar de suelo industrial, de empresas y de empleo pues es una necesidad. Si queremos revertir esta realidad, las inversiones tienen que pasar del papel a los hechos, porque poco sirve anunciarlas si después pasan los años y no se ejecutan. Este es un asunto en el que todas las administraciones tienen que asumir su responsabilidad. El desarrollo de la provincia depende de decisiones que corresponden tanto a la Xunta como al Gobierno de España. Nosotros, vamos a votar a favor, lógicamente, ya que todo lo que vaya encaminado a generar oportunidades en Ourense contará con nuestro apoyo. Y, por supuesto, la enmienda de engádega del BNG, que nos parece lo más importante de toda esta moción. Muchas gracias. Gracias. Bloque. Moi bo día de novo. Bueno, pois, a ver, a primeira conclusión a que, cando menos dende o nacionalismo chegamos hai moito tempo xa, é que Ourense, evidentemente, creo que deso debemos coincidir todo o mundo, non solamente os que estamos no espectro ideolóxico do nacionalismo, de que Ourense non é unha provincia pobre, é unha provincia empobrecida. E iso, ese empobrecemento, pois vai en función das decisións políticas que se toman ou que se tomaron nestes últimos X anos. Tamén poden ser 50 como poden ser 70 anos, non? Despois falaremos tamén do tema hidráulico ou hidroeléctrico, que ten moito que ver tamén con esta situación. A ver, esta moción do Partido Popular, queremos recordar que tamén o Bloque Nacionalista Galego en decembro de 2023 xa nos fixemos eco de boa parte destas cuestións a través dunha moción que foi aprobada aquí, na que plantexábamos a nivel de desenvolvemento industrial cousas como, por exemplo, a necesidade da depuradora, que parece ser que despois de moitas voltas, idas e vidas, por fin parece que se vai a licitar e se vai a facer, a ampliación necesaria dos polígonos, que é un dos temas fundamentais que trae esta moción do Partido Popular, a conexión dos parques e entre os parques, tamén falaremos despois deso, a estación de mercadorías, o arranxo dos viais internos, o tema do transporte metropolitano e medidas de conciliación laboral. Isto debatémolo aquí en decembro do 23, efectivamente o mes pasado pois tamén debatimos sobre o tema industrial e, por tanto, a sensación que podemos ter, ou especialmente, non por nós, sino por a cidadanía que poida estarnos escoitando, é de que isto entramos en bucle. E aí está a Xunta e o Goberno do Estado e ao final de todas estas cousas o avance, pois temos que decir que, por desgracia, é relativamente pequeno, por lo menos a toda agora, non? Entón, en resumidas contas, se hai 2 anos e pico trouxemos unha moción desas características, como non imos apoiar esta moción que trae o Partido Popular, non? Xa digo, e deixo claro
que o voto do Bloque Nacionalista Galego vai ser a favor. E máis alá da parte expositiva, vamos a centrarnos xa no importante, que son os acordos. Acordos non vinculantes, pero que insisto que dentro deste órgano de debate político e por a parte que nos corresponde a cada organización política que despois sustentamos distintos gobernos, sería importante que avancemos, tanto nun lado como noutro, en que isto se faga unha realidade. E dentro destes acordos, o primeiro punto da moción do Partido Popular, bueno, máis alá de ser unha certa loa á Xunta, bueno, está ben, normal, é normal, entendémolo. Si fóramos, cando sexamos do bloque, intentaremos facelo tamén como fan vostedes aquí. Está ben, está ben, está ben. A cuestión é a ver en que dá, a ver en que dá. E por iso, precisamente, ese é o motivo da nosa emenda, entón xa explico aquí, saber, efectivamente, se é admitida polo Partido Popular, e é unha emenda de engádega, sinxela, na que o que trasladamos é que si hai un acordo, e mesmo nos orzamentos da Xunta figuraban esos 126, ou no debate parlamentario, o compromiso dos 126 millóns de euros de investimentos en solo industrial entre o ano 2026 e o ano 2030, pois, veña, xa temos dito aquí moitas veces, fágase. A nos parecenos estupendísimamente. Que ocorre? Que, por o que vimos nos orzamentos deste ano, para o 2026 só figuran 500.000 euros. Non? E é interesante, efectivamente, unha cantidade económica que, no caso de executarse, pois debería dar para moito. Non? E aquí, o que queremos tamén é trasladar o que sería o modelo de proposta do Bloque Nacionalista Galego ao respecto do desenvolvemento futuro dos polígonos empresariais, non só en Ourense, sino en xeral, pero especialmente en Ourense, tendo en conta estas ampliacións que se están a plantexar. Non? O noso modelo, pois, por un lado, precisa dunha consolidación e unha ampliación, eso é do que estamos falando aquí, pero hai temas que son fundamentais tendo en conta os tempos nos que estamos, que é o tema da sustentabilidade e a digitalización, é dicir, o tema a posibilidade de que se desenvolvan proxectos de comunidades enerxéticas locais nesos polígonos industriais que favorezan tanto ambientalmente como, sobre todo, tamén nos custes e reducen esos custes das empresas, especialmente as pequenas empresas que queiran instalarse ali. O tema da implantación, a través, lóxicamente, da necesaria fibra óptica para a implantación de empresas de alto impacto tecnolóxico, como está acontecendo en outras partes do Estado e especialmente de Europa, e tamén hai outra cuestión fundamental, que é do que se trataba, témolo falado tamén varias veces, pero na moción que traíamos no 2023, é o tema do transporte metropolitano, o tema da mobilidade. Non podemos desenvolver polígonos industriais, ampliación de polígonos industriais, pretender a instalación de empresas que xeren emprego e despois que non atallemos e poñamos en riba da mesa a necesaria organización dun transporte que permita a mobilidade entre as zonas onde viven as persoas que ali van traballar e os polígonos industriais. Con respecto ao segundo punto do acordo que nos trae o Partido Popular, pois fala da datos sobre o tema da exportación, pero aquí eu non sería tan optimista, porque os datos que nos dispoñemos con respecto ao ano 2026, precisamente en sectores como a alimentación, o textil e a madeira, que aquí eran e son aínda un potencial importante, sufriron un retroceso moi importante, un retroceso nas exportacións de, en algúns casos, como Estados Unidos, dun 56%. Por lo tanto, ollo que estamos nunha situación, ainda hoxe me parece que salía nos medios, en algún medio de comunicación, corroborando esta información de que os datos de exportación da provincia de Ourense reflexan unha pérdida, unha baixada moi importante. Tamén, a ver, todo isto que estamos falando de acordos a nivel de utilizar os nosos recursos, non vou insistir, creo que falamos na comisión, no último pleno creo que falamos disto, si hai que ligar empresas, polígonos industriais e a explotación dos nosos recursos, como acontece pois na zona de Valdeorras ou como acontece agora con proxectos eólicos ou como pode acontecer con proxectos de minería, teñamos claro unha cousa, ese aproveitamento dos nosos recursos, tanto no eólico ou mesmo no hidroeléctrico que falemos despois,
a condición indispensable ten que ser que xeren riqueza e non veñan única e exclusivamente a usurpar e levar os nosos recursos. Tendo eso claro, servirá para cambiar a situación e revertir a situación que temos en Ourense, non? E con respecto ao terceiro punto das propostas que nos traen, o desenvolvemento de esas necesarias infraestructuras, pois que imos a decir, tanto a estación de mercadorías como das infraestructuras ferroviarias e os enlaces e arranxo da Nacional 120-540 e a A76, pois que imos decir, estamos totalmente de acordo con eso, supoño que todos estaremos de acordo e, por lo tanto, como decía antes, fágase. Sí, vale, perfecto. Gracias. Siguiente, Diego. Ben, bo día a todos e a todas. Bueno, nos adiantar que nós vamos a votar a favor porque entendemos de que todo que supoña melloras e sobre todo compromisos ca provincia de Ourense sempre temos que estar aí. Dito isto, tamén quero un pouco por falar de cal é a realidade agora mesmo na provincia de Ourense. Eu creo que é o produto dun abandono da política industrial durante moitos anos. Porque todos os que estamos aquí, e a xente que nos está escoitando seguramente, se dá conta de que un dos principales problemas que hai, senón o máis gordo, é a falta de mão de obra e, sobre todo, mão de obra cualificada. Por que chegamos a esta situación? Porque nos atopamos nunha provincia que leva anos de crise demográfica, leva anos, outro día dicía un compañero de DO, non me acordo, falaba de que os da súa xeración moitos tuveron que marchar e efectivamente non o da súa xeración, senón moitas máis de xente que tuvo que buscar outros espazos para poder desenvolverse no seu ámbito profesional. Hoxe nos topamos cunha provincia onde está a haber moitísimas xubilacións, onde prácticamente a poboación activa ten un porcentaxe moi baixo e no que principalmente se nutre pois desa chegada de inmigrantes que tamén falábamos outro día e que tan necesarios son. Pero para chegar a esta situación e esa crise demográfica tamén hai que recordar pois que non é a responsabilidade exclusivamente de un actor que concreto, pero dende logo neste caso o Partido Popular que leva tantos anos gobernando a provincia de Ourense e Galicia, eu creo que algo de responsabilidade tamén teñen. Dito isto, tamén quero poñer en riba da mesa pois, un modelo fracasado como é o da formación en Galicia. Seguimos sin mudar a formación profesional que necesita adaptarse á realidade das empresas, as empresas así o transmiten, e sobre todo tamén seguimos cun modelo caduco que eu preguntaría a todos os que estamos aquí sentados se alguén considera de que os obradoiros que se repiten ano tras ano, tras ano, tras ano, teñen unha inserción laboral real ou destacable. Todo o mundo sabemos que non. Por lo tanto, eu creo que seguimos repetindo modelos caducos que non nos levan a ningún lado máis que a perder recursos e, sobre todo, tempo, que é algo necesario. Despois, neste ámbito, tamén quero destacar o que falei outro día, que era que o Goberno de España, para que moitas empresas incluso puderan afrontar os seus compromisos, tuveron que recurrir a un modelo, a unha modificación que fixo o Goberno que permitiu que se pudera contratar en orixe a través do catálogo de profesións, sobre todo destacando da carpintería metálica, que sobre todo na zona de Carballiño, pero tamén aquí en Ourense, pois permitiu a chegada de moitísima man de obra cualificada que aquí non había. Outra cuestión importante, aparte do que é a falta de persoal e a formación, tamén é o tema da vivenda. Eu creo que levamos moitos anos perdidos neste ámbito, non só na creación de vivenda pública, senón tamén no fomento do aluguer. Vemos que anuncios hai moitísimos, pero que na realidade pois seguimos tendo moitísimas carencias como país neste ámbito. Eu creo que tamén é algo que urxe, porque realmente non só é a infraestructura que necesita a industria, senón pois traballar en todos estes eidos que dende logo pois van a facilitar que se podan afrontar novos retos. Poño, por exemplo, recentemente pois acaba de dar un paso máis a aprobación ou a execución da mina de Doade. Hai que pensar que vai para o Concello de Beariz, onde tanto o Concello de Beariz como os concellos que están ao redor prácticamente non teñen traballadores disponibles, prácticamente non teñen poboación activa e prácticamente non teñen vivenda. Co cal, se nos vamos a topar cun escenario onde vai haber
seguramente pois máis de 100 persoas, máis de 100 familias que se van ter que establecer, a empresa, por exemplo, vai ter un problema. Despois está tamén outra cuestión, que é a parte da vivenda, que é o da mobilidade. Seguimos sin avanzar nun modelo que realmente estruture o noso país, igual que a área metropolitana de Ourense, que sigue sin dar os seus froitos. Se nos metemos un pouco pois nos puntos que nos traen aquí, instar a que a Xunta de Galicia continúe executando e priorizando as infraestructuras dos polígonos. Estamos totalmente de acordo, como dixen, que se sigan executando coa maior axilidade posible. Tamén quero recordar neste caso pois a problemática que teñen, por exemplo, os veciños de Verín, onde pois había o polígono de Támagos que xa estaba comprometido, que finalmente non se desenvolveu e que era chamado pois a seguir avanzando pois nesa conexión, esa integración do norte de Portugal con Galicia, como que a propia meseta nun espazo que se entendía estratégico e que aparte tamén as condicións do Parque Empresarial de Pazos así o exixían. 16 anos despois, pois non é ningunha realidade, sigue parado sin avance. Igual que prácticamente non tuvo avance tampouco 16 anos despois os polígonos de Tabadela e de Paderne de Allariz. Se seguimos falando tamén nesta moción que di instar a Xunta de Galicia que a través do IGAPE continúe realizando, eu diría que cambie, que siga traballando, pero que cambie, dende logo, pois a súa forma de traballo, o seu método, porque, dende logo, se vostedes falan, eu creo que aquí hai bastantes representantes municipais que solamente falen a diario con empresarios, se darán conta de cal é a súa opinión do IGAPE. E a opinión que teñen os empresarios sobre o IGAPE, pois, sobre todo, destacan que é moi lento, moi burocrático, sobre todo, que é moi opaco, e, dende logo, pois tamén hai outras cuestións que son importantes, que tamén en Galicia se queixan dunha forma constante, que é a falta por apostar por mercados emerxentes, porque estamos ante un fin de ciclo en moitos eidos que foron tradicionais económicos de Galicia, e que tamén, eu creo que tamén se debería prestar atención tamén neste ámbito, igual que chegamos tarde na transformación das empresas 4.0 na nosa provincia, onde pois é tan necesario e sobre todo que sin eso non somos capaces de ter a competitividade necesaria para poder optar a novos proxectos e, polo tanto, adaptarnos a un futuro do mercado. Despois tamén, no terceiro punto, que aquí é curioso, porque nos que fala da Xunta sempre di continúe realizando, continúe executando, pero no que instar ao goberno é simplemente que priorice, non que continúe traballando. As infraestructuras pendientes da provincia de Ourense, efectivamente non estamos de acordo en exixir sempre a administración do color que sexa, pois que, dende logo, manteña o seu compromiso e que actúe naquelas necesidades que teña a provincia, pero tamén temos que recoñecer o que se está a facer. Fálase, por exemplo, da autovía 76, hai 2 meses se aprobou o proxecto da autovía A76 no traxecto entre Vilamartín da Abadía e Requejo, que ten unha inversión de máis de 130 millóns de euros. Tamén na Nacional 120 se actuou por emerxencia, arreglando o firme, quedando unha parte pois agora pois que tamén se vai a unha pequena parte que se vai a realizar a mellora nun tempo récord. Aquí o que pasou en Galicia sabémoslo todos, e os que estamos na administración municipal eu creo que tampouco podemos enganar a ninguén. Todos vimos como tivemos problemas que onde as choivas, o temporal, pois nos fixo uns estragos importantes, non só no firme, porque por exemplo na Nacional 120 hubo tamén que arreglar muros que se caeron, como tamén nos pasou no ámbito local. Pero tamén quero recordar, por exemplo, que se falamos da Xunta de Galicia, pois tamén o Eixo do Ribeiro, por exemplo, pois tampouco está nunha boa situación. Bueno, xa remato, que xa sei que estou... No, gústame adaptarme aos tempos. Bueno, na segunda intervención pois xa falaremos de outras cuestións, pero bueno, simplemente dicir que nós vamos votar a favor, entendendo pois que sempre é mellorable, pero tamén eu creo que tamén hai que recoñecer, e tamén na parte do Estado, o esforzo realizado no seu ámbito competencial nun momento no que nin había empresas, que había que esperar o bo tempo para poder asfaltar, e tamén pois que a parte do que é o firme, como dicía, tamén houve que facer outras intervencións nas infraestructuras de emerxencia. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. Segundo turno.
Vamos. Gracias, presidente. Señor Valcárcel, o termalismo, por suposto, que está entre os obxectivos prioritarios para esta Deputación e así o leva constatado o seu presidente, pero esta era unha moción moito máis dedicada a carácter industrial, non tanto ao carácter potencialmente termalístico que ten a nosa provincia, por supostísimo, pero bueno, iba máis dirixido a outro tipo de inversións máis industriais, non? En cuanto á emenda do BNG que trataron tanto Democracia Ourensana como o propio BNG, non a vamos a aceptar por un motivo. Vostedes presentaron esta emenda basándose nunha nota de prensa que sacaron a Xunta de Galicia despois dunha reunión que tuvo o señor presidente da Deputación e eu coa conselleira María Jesús Lorenzana. Obviamente, os orzamentos da Xunta non poden reflexar unha inversión para 4 anos. Os orzamentos da Xunta se fan ano a ano e cada ano a ano queda a inversión correspondente ao solo empresarial que corresponda. Non é posible aceptar esta emenda porque di vostede que quede reflexado nos orzamentos da Xunta de Galicia. Non é verdade. 126 millóns de euros non están reflexados no orzamento da Xunta de Galicia porque isto é unha inversión a 4 anos, cada ano se vai desando a inversión correspondiente e non é posible facelo desa maneira. É unha nota de prensa que sacou a conselleira estimando ese montante que costarían eses 4 polígonos industriais, pero non sabemos se van a ser 126 ou 100 ou 130. É imposible saber eso a 4 anos. Hai unha previsión e é o que se dixo, unha previsión económica. No orzamento deste ano está, por exemplo, entre outros, a urbanización do polígono de San Cibrao, que está adxudicada e se vai a empezar a urbanizar xa. Entón, non é posible deixar un orzamento para 4 anos nun presuposto da Xunta, do ano 27, nin do ano 26, nin do ano 28, vale? Ese é o motivo de non aceptación da emenda. En cuanto a avances, eu creo que se levan feito dende que o Bloque Nacionalista Galego presentou a súa emenda, que nós tamén apoiamos, perdón, a súa moción, que nós tamén apoiamos, pois sí que se levan feito avances, como que non? O sea, o polígono de Xinzo está terminado, con 23 parcelas a disposición, e o polígono de San Cibrao está pendente de comenzar a urbanización, e o de Pereiro vai a continuación, e o de Paderne a continuación xunto co de Carballiño, que son as ampliacións dos polígonos, eso expliquei aquí na anterior moción, levan moito traballo, porque, para que se fagan unha idea, pois a do polígono de San Cibrao, que quedou os terrenos que foron expropiados no ano 2009, pois todos o saben ben, estamos no ano 2026 e houve unha serie de cambios que houve que facer para que se puderan chegar a facer a ampliación dese plan sectorial que había no seu día e que era errático, e houve que cambialo todo e levou moitos anos de tramitación, tanto polo tema urbanístico como despois polas afectacións sectoriais, tanto da ASI como da Confederación, etc. En cuanto ás dúbidas que poñan arriba da mesa sobre os ampliacións dos polígonos de Verín e de Taguadela, o dixemos varias veces, son prácticamente inviables. Hai que pensar noutra solución porque eses terrenos expropiados teñen moitísimas afeccións, tanto de liñas eléctricas como problemas de augas e demais que non van a ser capaces de que saigan adiante. Hai que miralo, a Xunta fixo un estudo e é moi complicado e aquí hai xente que o debería coñecer ben. Non é expropiar por expropiar terrenos, vamos a facer uns parques empresariais grandísimos e despois por as liñas de afección que teñen tan grandes non é posible sacalos adiante. A Xunta de Galicia ainda así está estudando, pero é moi difícil, xa lles digo, polas afeccións que teñen. Eu o que sí que me di o señor Diego, pois fala de que cando lle decimos a Xunta que continúe, porque a Xunta sí que leva feito cousas, pero que a estación de mercancías o Estado ni siquiera fomos capaces de sentarnos nunha reunión co comisionado do Corredor Atlántico, que yo pedimos 100 millóns de veces para que esta infraestructura se incluíse no corredor, porque hai financiación e ni siquiera se quere reunir con nós. Vostedes mismos ven os problemas que teñen no seno do seu partido para que acepten esta inversión estratégica. Vostedes poden votar aquí que sí, votar no Parlamento de Galicia que sí, incluso no Parlamento, no Congreso dos Diputados que sí a estación de mercadorías e logo o seu goberno lle responda a unha pregunta do noso feita polo un deputado noso de que a estación de mercadorías a construían os seus empresarios. Eso é o que lle responderon. Entón, vostedes se ven que no seu propio goberno teñen problemas, sí ou non?
Entón, claro, nós temos que instar a que o goberno dunha vez se comprometa con esta infraestructura clave. Claro que ten que arreglar as nacionais, claro que sí, ele va feito algo, pero que ten que facer máis. A 76 despois de cuantos anos? Hombre, non é para presumir coa 76, por favor. Así que é normal que nos digamos que a Xunta continúe executando, porque sí que está executando solo empresarial, e aí o saben, e eu lles poño un dato. O polígono de San Cibrao, cando falan de que non hai inversións, son 178.000 metros cuadrados útiles de solo empresarial e temos ahora mismo solicitados 150.000 por empresas. Hai unha delas que solo solicita 65.000 metros cuadrados. Polo tanto, eso que din vostedes de que a provincia está en declive, que non hai movimento industrial, non é verdade. Eu creo que deberían falar máis cos empresarios, claro que sí. E unha das cousas que máis demandan é o solo empresarial. E hai algunha administración que pon moito pau na roda a que eses solos empresariais se desenvolvan. E vostedes saben que saben cual é a administración que máis pau na roda pon, e é moi complicado sacar adiante os proxectos ca Confederación. Entón, vostedes que están gobernando en Madrid teñen que, como a nos toca pois a veces encaixar coa Xunta de Galicia, pois vostedes o mesmo, porque teñen que traballar para que de verdade esos proxectos sean unha realidade. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Seguimos. Non escritos. Pois ben, o desenvolvemento económico, dona Marta, ten que ser integral. Cando se fai unha planificación sobre unha provincia e sobre o desenvolvemento económico da mesma provincia, pois ten que contemplar todas as súas potencialidades. Entre elas está o termalismo. Creo que ten que ser un traballo conxunto e que non se debe traballar illadamente. O proxecto industrial, o planeamento industrial tamén debe contemplar esas potencialidades que ao mellor neste debate se están obviando e creo que se deberían ter presentes. Pero ben, como dicía antes, a cidadanía, a veciñanza está cansa de promesas que se repiten legislatura tras legislatura. E o que queren finalmente é o que di don Rafael Cachafeiro. Queren resultados. É así, queren ver empresas instalándose, queren ver postos de traballo creándose, queren ver que os seus fillos e netos podan desenvolver aquí o seu proxecto de vida sin ter que marchar. E hai unha cuestión que non podemos perder de vista, unha cuestión fundamental e esencial. Non necesitamos máis diagnósticos. Na provincia de Ourense xa non se precisa máis diagnósticos. Os diagnósticos están feitos dende hai anos. E sabemos que precisamos mellores estradas, mellores conexións ferroviarias, máis solo industrial ocupado por empresas e máis oportunidades para a xente nova, para a nosa xente nova. Sabemos que a estación de mercadorías, que será motivo de debate posterior, é necesaria. Sabemos que a 76 é necesaria. Sabemos que a N120 é necesaria. E que a Nacional 540 precisa actuacións urxentes. Falaba don Diego de que xa se están levando a cabo actuacións, pero que é unha obriga do Estado. Non é máis, é unha competencia que lle corresponde. E sabemos tamén que a promoción económica dunha provincia non pode limitarse a presentar as súas potencialidades. Hai que converter esas potencialidades en proxectos reais e en emprego real. E por iso comparto a reivindicación das infraestructuras pendentes perante o Goberno de España, pero tamén teño que reclamar que a Xunta continúe avanzando, acelere todas aquelas actuacións que dependen dela para que o solo industrial non sexa só unha expectativa, sino unha ferramenta efectiva, real, para atraer a actividade económica. E, por último, dicir que todas as administracións, todas, teñen unha débeda pendente con esta provincia. E os ourensáns e as ourensáns levamos demasiado tempo esperando. Moitas grazas. Gracias. Democracia non, Bénega. Bueno, a ver, a nosa moción facémola non a basamos nunha nota de prensa. E máis, no pleno do mes pasado, a información que a mí me trasladan, porque en todos os sitios non podemos estar, a información, a preguntas precisamente o deputado de Democracia Ourensana en sede parlamentaria onde a propia conselleira dixo que efectivamente se iban a desenvolver especialmente en Ourense o solo industrial e dotalo con 126 millóns de euros. Por lo tanto, nos non nos fiamos nin tan siquiera dunha información xornalística, pero eso non ten que ver, porque eu quero pensar, non vou a volver ao debate sobre os medios de comunicación, é que se un medio de comunicación reflexa a raíz dunha roda de prensa súa que a conselleira que vai haber ese investimento porque di a conselleira, será porque é verdad. Entonces, exactamente cal é o problema para non aceptar a nosa emenda? Vale? Entón, exactamente cal é o problema? Porque voulle dicir unha cousa, eu non estou en ningún goberno municipal. Pero si participei da xestión nunha consellería
da Xunta de Galiza, que mobilizaba xa daquelas 648 millóns de euros, e nos orzamentos que facíamos daquela consellería figuraban plurianualizados os orzamentos. Así que non me veña vostede a decir como é a xestión orzamentaria, porque aínda hoxe, e senón é cuestión de remitirse aos orzamentos xerais aprobados por a actual Xunta de Galicia para ver se non hai a futuros orzamentos, sí señora, sí, está anualizado incluso nos libros que acompañan os orzamentos, están anualizados ano por ano. Despois ten que se dotar orzamentariamente, pero figuran os compromisos anualizados. Por lo tanto, non me veña usted a decir que non se pode facer ese compromiso. Por lo tanto, non imos cambiar o voto, pero moi alarmado me deixa. Porque entón, basicamente, o que ven a decir é dixémolo para pescar, botar rede para pescar. Porque realmente onde hai que facelo, que é poñelo nos orzamentos, por eso nós facemos a emenda, entón aí non. Home, parece moi bonito, hasta podería pedir un receso, volver a falar coa xente que estamos da oposición, dicirlle, home, vamoslle permitir que nos veñan con estas e non nos admitan a emenda. Si realmente teñen vontade traendo esta moción aquí, e non, despois de decirlo vostede, non acepta a nosa emenda, home, pois efectivamente, den fe os medios de comunicación da forma que teñen vostedes de utilizar os medios de comunicación, Muy bien. Diego. Bueno, vamos a ver, por partes. Primeiro, di que nós temos un problema co noso partido, que aquí queremos unha cousa e ali din outra, non? Digo usted que sí. Bueno, digo, nós aquí dicimos o que consideramos que é mellor para Ourense. Despois, obviamente, o partido non, o goberno de España, pois terá que establecer, terá o seu propio criterio para facer unha serie de accións e priorizalas. Nós, en todo caso, o que vamos defender é que se executen as de Ourense. Pero vostede fala de que nós aquí dicimos unha cousa e ali din outra. Outro día votamos, vostedes trouxeron unha moción para axilizar a regularización dos inmigrantes, cando en Madrid denunciárona, queren a paralizar, criminalizan os inmigrantes e despois ainda por riba queren presentar mocións nos concellos que veremos cando lle manden a ver en que concellos os presenten en Ourense para demandar a paralización inmediata da regularización. Aí vámoslo ver. Dito isto, tamén vamos a ver que pasará cando vayan a Verín nas eleccións e vayan a roupar o seu candidato e lle falen do polígono prometido. Tamén o vamos ver. En todo caso, o importante, que é onde quería chegar, porque vostede xa me fixo irme por outros lados, o importante é cal é a realidade, como dicía antes, da provincia de Ourense. É obvio que hai que mellorar en infraestructuras, por eso nos vamos a apoiar esta... Gracias polo aplauso. Vamos a apoiar esta moción, pero, insisto, que seguimos, como pasa na política que hai antiincendios tamén nesta comunidade autónoma, seguimos repetindo os mesmos erros. Seguimos repetindo os mesmos erros na formación, seguimos o dos obradoiros que lle dixen que levanta a mão aquí se alguén considera que os obradoiros son útiles e teñen unha inserción laboral real. Ninguén. Seguimos con modelos que non son efectivos. Na vivenda seguimos con grandes eslóganes, pero seguimos sin ter unha bolsa de vendas públicas, seguimos sin que a xente entenda de que é necesario e participe no fomento do aluguer. E despois en mobilidade, pois xa dixen antes como estamos. Igual que estamos perdendo o carro, pola inacción, tamén en parte culpa do IGAPE, pola posta da automatización das empresas. Aquí en Ourense saben o ben, ademais, que moitas pediron as axudas e quedaron excluídos por moitos motivos alleos, sobre todo a eles, por facer mal a norma, dende logo, pola falta de transparencia que ten o IGAPE e tamén a perda desa transformación das empresas 4.0, que son as que van da man das novas tecnolóxicas, da inteligencia artificial, etc., que hoxe xa forman parte inexcusable das empresas que quieran ser punteiras e aquí seguimos a perder o carro. Aquí non se trata de que critiquemos, pero temos que saber a situación na que estamos para mudala. Eu creo que é necesario, como digo moitas veces, en que hai que cambiar o que se está facendo mal. Estas cousas que acabo de dicir, eu creo que todos estamos seguros de que se está a facer mal. Por lo tanto, ou cambian ou estamos condenados a repetir os errores do pasado e a perder un tren que seguramente tarde moito en volver pasar nun momento de cambio como no que estamos. Por lo tanto, pois nós vamos votar a favor e nada máis e moitas gracias.
Moitas gracias. Segundo turno de peche. Moitas gracias. Bueno, vamos a outra vez a insistir na emenda do BNG. Señor Puga, vamos a ver, non se poña tan exaltado porque o que din aquí non é verdade. Non está reflexado na Xunta de Galicia esta cantidade, porque é imposible. Si vostede quita esa parte, hai un compromiso de unha inversión en 4 polígonos que costa aproximadamente 126 millóns de euros e se vai a facer nos vindeiros 4 anos. Pero vostede non pode poñer aquí reflexados nos orzamentos da Xunta porque é verdade, é mentira. Non é verdade. Vostede hai unha partida nos orzamentos da Xunta que pon 126 millóns de euros. E que eu son seria nos meus plantexamentos. E de verdade, eu non podo aprobarlle unha emenda que di unha mentira. Hai un compromiso do goberno galego e, de feito, nos orzamentos deste ano e nas planificación se pode planificar, pero non é a realidade que hai 126 millóns de euros proxectados. Vostede quereme dicir que sí. Nós, obviamente, que é unha planificación. Igual que o din vostedes e o Goberno de España e os outros decidimos unha valoración estimada, porque que en 4 anos cambia moitísimo. Todos o sabemos. O que costaba, mire, a ampliación do polígono de San Cibrao non costaba 14 millóns de euros. Cando empezamos a tramitala no ano 19, o cambio do Parque Tecnolóxico a Sestur para que puideran bonificarse as parcelas, porque eu non vou a contar a historia aquí, pero sei o que vivín, levo en política desde o 2011, esas son os anos. E me conozco moi ben a historia do polígono, moi ben. Entre outras cousas porque nacín ali, entón a coñezo. E os cambios que houve que facer, cando empezamos no ano 19, a estimación que había eran 7 millóns de euros. Estamos no dobre. No dobre. Entón, non lle podo aceptar esta emenda por unha cuestión técnica, non somos mentirosos aquí, señor Puga. Eu me nego a admitir unha emenda que di unha mentira. É unha planificación, un compromiso de planificación de 126 millóns de euros, pero non está reflexado no orzamento da Xunta porque é imposible reflexar un coste dunha urbanización do polígono de Paderne que non nos sabemos hoxe aínda, señor Puga, é unha estimación e non se rasga as vestiduras por votar a favor desta moción porque non lle incluamos isto, que saúdo unha resposta parlamentaria e dunha nota de prensa que non di unha mentira, di unha verdad. A nota de prensa di unha verdad que dixo unha conselleira, pero é unha estimación. E vostede pon aquí reflexados nos orzamentos da Xunta de Galicia e iso non é verdade. Por favor, e non é rasgarse as vestiduras, vostedes fan o que consideren. Eu creo que nós a súa moción cando a trouxeron a apoiamos. Vostedes fagan o que vexan. Oiga, eu creo que é unha moción clariña. Vostedes falaban aquí do transporte metropolitano. Convocaremos unha reunión próximamente para ver os avances. Aquí está o que lle chegou a todos os concellos desta deputación, do 14 de maio. Agardamos a resposta do Concello de Ourense, ainda non respostou o transporte urbano, que é unha extensión de liñas, o que estamos tramitando. Hai transporte aos polígonos, pero que a maior parte de xente que vai a traballar o polígono ven da cidade de Ourense. Unos 5.000 traballadores a diario. Entón, por eso queremos estender as liñas urbanas, para que os veciños de Ourense poidan ir a traballar en autobús. Hai un transporte xa, pero que ese transporte non ven de Ourense, ven de outros lados e non é o máis efectivo. O sabemos todos e por eso estamos traballando. Agardamos a resposta do Concello de Ourense. Vamos a convocar unha reunión neste mes de xullo sin a resposta do actor principal, que é o señor alcalde que resposte a este oficio que se lle mandou dende aquí con unha serie de cuestións e está dende o 14 de maio e non respostou. Pero vamos a convocar igual a reunión para que nos dé a resposta ali. Entón, aquí todos estamos a traballar, todos podemos traballar e nós non quitamos a responsabilidade que ten a Xunta. Pedimos que tamén se integre a responsabilidade que ten o Goberno do Estado. E se estamos todos de acordo, non hai ningunha cuestión máis que debatir, creo eu. A súa emenda, pois non di unha realidade, señor Puga. Así que eu creo que yo expliquei a mellor que puden e me encantaría aceptarlles a súa emenda, pero non é posible, non está reflexado. O mellor, se quitamos a parte de reflexados nos orzamentos da Xunta de Galicia, pois é como unha planificación, pois poderíamolo falar. Vale, pero esa é unha planificación, pero non está reflexada nos orzamentos da Xunta. Eso é a realidade. Nada máis e moitas gracias. Sí, diga. Chamemos por unha cuestión de orden, digámoslo así. Sí. Bueno, todo eso que acaba de decir vostede déixame absolutamente preocupado, porque o que dixeron foi 126,1 millón de euros. Atinaron, atinaron hasta uns 100.000 euros. Así que supoño, quero pensar, que eso estaría basado en algún estudo realista e non nunha routada que se lles ocurriu aquel día decir pois aproximadamente tanto, porque eso non foi o que dixeron. Agora ben,
por a cuestión de orden ao que se refire. Nós fixemos unha emenda donde a noso que nos interesa é que efectivamente de aquí saia un compromiso político de trasladarlle a Xunta de Galiza que se foron 100,26 con 1 millón de euros, que esos se comprometan. E entón, nós o que lle propoñemos é facemos un cambio da nosa emenda en boche. Cambiamos o tempo verbal. E en lugar de decir, exixir do goberno galego que garanta a execución dos 126,1 millóns de euros reflexados nos orzamentos, nos cambiamos do tempo verbal a hipotético e poñémoslle os 126,1 millón de euros reflexándoos nos orzamentos da Xunta de Galiza pro desenvolvemento do solo empresarial pro período 26-30, porque eso sí se pode facer. Porque eso sí se pode facer, insisto, os orzamentos da Xunta de Galiza, todas as actuacións a futuro van anualizadas. E despois cada ano ten que se aprobar a dotación orzamentaria, verdad? Eso é a mecánica orzamentaria. Perfecto. Pois nós o que lle plantexamos aquí, porque é o seu compromiso da señora conselleira, é que se orzamenten esos 126,1 millóns de euros. Non están, é certo, está mal o tempo verbal. Por lo tanto, cambiamos e pedimos cambiar, señor secretario, o tempo verbal desta moción, ou digo, desta emenda, e, por lo tanto, reflexándoos nos orzamentos vindeiros. Eso non temos ningún problema, señor Puga, pero que pon a súa emenda que vostedes teñen presentado unha cousa e despois queren dicir outra. Error meu, non son de letras. No, hombre, a ver, é que pois se algo me caracteriza é o rigor, isto non o podo aprobar, non hai nos orzamentos da Xunta esta partida, que por outra banda poden ser 130. Si son 130, tamén... Mellor. Claro, pero aceptan. É que pon 126, que se reflexarán nos orzamentos da Xunta cando 130, 126 ou o que corresponda. Aquí pon 126, que é o que dixo vostede. Pero, a ver, señor Puga, é unha planificación. Aceptan a sí, emenda? con un tempo futuro, sí. Redactia e a miramos. Volvo a decilo. Reflexarán, que se reflexarán nos orzamentos. Sí. No, que se reflexarán nos orzamentos futuro, reflexándos. Bueno. É que jova. Sí, termina. Bueno, vale. Mire, vamos a ver. Algunhas cuestións para rematar, porque como acaban de ver, creo que hai unha... Por iso trouxemos esta emenda, este grupo, perdón, esta moción, e agora aceptamos esta emenda, porque efectivamente nós creemos que... Creo que a mellor nunca se falou tanto de industria e parques empresariais nesta institución como nesta legislatura. Probablemente porque sea unha convicción profunda deste equipo de goberno e probablemente por a situación que temos parte dos que estamos no equipo de goberno, que somos alcaldes de concellos que teñen parque empresarial, e saibamos que, como teño dito xa repetido reiteradamente, co cambio dun concello e, por ende, o cambio dunha provincia ven da man da industrialización, ven da man do empleo de calidade. Por tanto, se hai alguén totalmente proactivo e se alguén ten facilidade, alguén dá facilidades de todo tipo, porque aquí non é só pedir ás administracións, que tamén, e por eso aceptamos a emenda, non hai ningún problema pedirlle a todas. A mí me gustaría que as outros partidos que teñen outras entidades ou que gobernan outras administracións fixeran exactamente o mesmo. Non temos ningún problema en pedir ás administracións, pero tamén me gustaría que esa política industrial que nós defendemos na súa integridade, fora acompañada non soamente por demandarse ás administracións de infraestructuras, de chan empresarial, senón tamén atender cando haxa proxectos referidos á enerxía, se apoyaran, por suposto, respetando a legalidade vixente, pero non collendo a pancarta enfrentándose con el, porque estes proxectos normalmente son os que nos poden marcar neste momento o factor diferencial. Neste momento no que o tema do aillamento quedou ou queda prácticamente solventado por as melloras das comunicacións terrestres, tanto por autovía como por ferrocarril, Ourense pode ser un destino apetecible para facer inversións cando outros lugares están saturados. Tamén ven acompañada porque aquí temos medios, fundamentalmente enerxía e recursos mineiros que poden darnos un factor diferencial. Insisto sempre, non indo a arrasar, non indo a
a terminar con todo, senón respetando a legalidade máis estricta que ten, neste caso, España, por formar parte da Unión Europea, que non hai punto no mundo no que haxa unha legislación medioambiental tan exixente como a nosa, por suposto. Pero a mí me gustaría que cando viñera un proxecto dices tamén se collera. E por suposto que demandamos todo eso. Demandamos porque ademais creemos que efectivamente vamos no camiño. Efectivamente, a vicepresidenta alcaldesa do Concello que ten o polígono industrial que desenvolvou a Ourense, fixo que cambiara, que tuéramos industria e que detrás deles foron outros, non? Fomos outros parques empresariais. Por sorte, acaban de dar algúns datos que eu tamén comparto, e que revelan que non vamos tan mal como se di, porque efectivamente seguimos aumentando o chan industrial e ese chan industrial síguese cubrindo con alta demanda. Eu no meu concello tamén teño 230.000 metros e teño 75% pre-reservado e ainda están en expropiacións. Por tanto, algo estaremos facendo ben, tamén hai en Xinzo, vale? Por suposto, eu a mí me parece un investimento estratégico, absolutamente non porque este aquí un diputado, sino porque me parece unha inversión estratégica a ampliación do polígono de Carballiño Maside, ou, xa digo, a de Xinzo, e en Verín, efectivamente, o que temos que buscar é non entrar nun bucle, como vostede decía, porque se o chan que colleron, igual que en Taboadela, que non é o caso de Paderne, que Paderne está en desenvolvemento, ten unhas afeccións tan grandes que lle impiden desenvolvelo, habrá que buscar alternativas. Pero o que non podemos é ter un chan cheo de afeccións que lle impiden realmente un desenvolvemento industrial, como parece que é o caso de Tamagos e de Taboadela. En definitiva, o que traemos esa vontade, o que queremos reflexar é que todos debemos traballar nese obxectivo. E quero tamén terminar, porque remato, porque eu creo que falando mal da nosa provincia ou resaltando o negativo, tampouco contribuímos a traer esas inversións. E aquí sempre se fala, é la que pierde maior población, efectivamente, pero tamén non se di toda a verdade, porque nos últimos 4 ou 5 anos estamos recuperando población. Algo estará cambiando, porque nos últimos 4 ou 5 anos estamos recuperando. Sí, que ven con emigración. Bueno, pero a emigración ven porque habrá que medio de vida e habrá traballo. Porque hoxe teñen moito traballo. Estamos dicindo, por unha parte, ven a emigración, ou sea, perdemos población, agora xa non a perdemos, e por outra parte, usted sabe, señor Puga, igual que digo porque fixo ustedes a defensa, usted sabe, como a todo o mundo, que hoxe o que che están reclamando as empresas é man de obra. Precisamente. Entonces, eu creo que por esta vía de facilitar a implantación de empresas, desenvolver, non solamente podemos conseguir ese desenvolvemento industrial que con ese emprego de calidade que todos queremos, senón que ademais estamos revertindo esa perda de poboación que os últimos anos nos están dando a razón. E por eso creo que esta é a aposta definitiva. E para eso, efectivamente, non temos ninguna dúbida. Hai que aceptar esas previsións que hai. Eu estou seguro que non van a ser 126. A mí tamén no meu parque empresarial empezaron con unha cifra con 10 e van en 14 ou 15 xa. E ainda non empezaron as obras. Vale? E as previsións van por aí. Eu entendo que estes 126, cando se terminen executando, serán 140 ou 150. Pero o que temos que ter claro é que nos vamos a exigir que se desenvolva todo ese chan industrial que está previsto desenvolver. Todo. Porque sabemos que esa é a clave para que a provincia progrese e para que se revirta definitivamente esa tendencia de perda de población e que todo o mundo hai que teña a nosa oportunidade, non solamente que hai que teña a nosa oportunidade, senón que ademais veña xente de fora que necesita esa oportunidade tamén. Así que creo que estamos todos de acordo neso e vamos logo a votar, se os parece. Primeiro votamos logo a emenda, nos términos que cambiaron nos aceptámola, vale? Sí, votamos, sí, aceptación. Vale? E logo votamos a moción, ca emenda esta, vale? A favor? Vale, pois queda rematado. Bueno, vamos
co punto número 12 do orden do día, que é a moción do Grupo Socialista para a adaptación do servicio de transporte público por estrada a oferta ferroviaria existente na estación de Agudiña. Porta de Galicia. Grupo Socialista. Señora Gamonte. Grazas, presidente. Pois bueno, esta moción, cando se presentou, pois o que traíamos era para falar de algo tan básico, non? Como eran os servicios públicos que teñen que funcionar con planificación, con coordinación e con sentido común. Porque unha estación ferroviaria pois non é útil se simplemente porque paran os trens nela, non? Senón que é útil cando a veciñanza pois pode chegar ata ela. Durante meses, miles de persoas do Oriente Ourensán mobilizáronse, como ben saben, para defender o dereito ao tren, a plataforma Dereito ao Tren, alcaldes, alcaldesas, colectivos sociais, veciñanza e toda unha comarca máis xente puxeron en riba da mesa un problema real que afectaba pois o noso territorio, non? O futuro dese territorio. E quero facer aquí un recoñecemento especial ao alcalde de Agudiña, Néstor Ogando, porque antes de que moitos falasen deste problema, foi el o que puxo encima da mesa e foi o que defendeu a primeira persoa que se manifestou, non? Que incluso nos manifestou a todos, fomos todos ali a Agudiña para, evidentemente, apoiar esa reivindicación, non? Foi o primeiro que levantou esa voz. Despois, convocar esa concentración e fixo incluso un manifiesto que firmamos alcaldes e alcaldesas parte do sureste ourensán. Éramos, se non recordo mal, 28. Entón, bueno, entendo que fixo tamén esas xestións ante Renfe o Ministerio, se trasladou a Madrid, e, persoalmente, foi quen liderou eso, non? Entón, quería facerlle ese recoñecemento, porque, bueno, logo sale moita xente a coller méritos, e realmente os méritos é de todos e de todas cando se consiguen as cousas. Tamén, bueno, como lle decía, esta moción presentámola, non? Porque había, conseguiuse ese tren madrugador, que era, bueno, un dos que máis se reivindicaba, evidentemente, porque era o que nos permitía ir a Madrid a primeira hora e volver no mesmo día, non? Entón, ao final, era algo importante. E, bueno, recuperas o tren, pero, claro, non se planificou ao mesmo tempo, a conexión do autobús non se fixo esa planificación ao mesmo tempo. Agora escoitamos o Partido Popular, fai uns días, que anuncia que si se van a se fixeron esa reestruturación e se acordan eses autobuses precisamente a ese punto número 1 da nosa moción, que era o de que se recuperara non a chegada esa do tren das 7:44, e así o anuncia a Xunta. Entón, bueno, benvido sexa, evidentemente é unha boa mellora e era necesaria e se fixo. Bueno, isto xa se coñece dende o 23 de marzo, entón eu creo que xa se puido haber feito con tempo. Pero, bueno, temos claro que se fixo e así o valoramos positivamente. Pero, bueno, aquí o que faltou, bueno, o que lle digo, foi unha planificación. Falaban de que, claro, esta moción, non sei se falaban na Xunta de Portavoces, que ao mellor, claro, unha vez que nos presentamos a moción presentase antes de ese anuncio. Primeiro presentas a moción e despois anuncian que o poñen. Bueno, alegrámonos, igual que pasou coa do de Berín, cando trouxen a outra, que despois xa o anunciaron, pois nos deso todo sempre vamos a dar a benvida de todas as melloras que conte, non? Pero, bueno, esta moción sigue tendo sentido, porque nós non falamos precisamente solo dese punto concreto, que sí, que era o primer punto de acordo. Falamos da planificación, da coordinación, da igualdade territorial e falamos a garantir os servicios públicos que funcionen como unha red e non sean algo que sea illado, non? Entón, bueno, nos seguimos a decir que celebramos, como lle digo, eses avances, pero non son necesarios. Porque todavía, unha vez que entran vostedes na página web de bus.gal, aínda ven aí que eses autobuses só son de luns a venres e faltan os fines de semana e tamén incluso os festivos, que non están a cubrir. Entón, bueno, nos fines de semana, evidentemente, siguen vindo familiares, siguen a xente acudindo, fomentan o turismo, siguen conectando territorios. Entón, bueno, a medida hai que é favorable, pero creo que todavía temos que seguir traballando nesa línea, de cubrir un pouco todas esas mobilidades que fan falta para que a provincia non quede atrás. Entón, creo que tamén hai outra cousa, que hai unha realidade que tamén non podemos ignorar, como é a comarca de Tribes. A comarca de Tribes segue sen dispoñer dunha conexión do transporte público para que lle permita de forma efectiva ir á estación da Agudiña.
Entón, hai que avanzar, creo que nese sentido. E iso significa que unha parte do interior da provincia segue quedando sen ter esa mobilidade efectiva. E, non podemos falar, precisamente, por iso mantemos ter a moción, dun problema completamente resolto, non? Entón, podemos falar de melloras, de avances, pero non dunha solución integral como era un pouco o que pedíamos nesta moción. Despois tamén o segundo punto, que era, como lle decía, avanzar dende a Diputación de Ourense en colaboración coa Dirección Xeral de Mobilidade da Xunta de Galicia, Renfe e os concellos da comarca, cara a unha adopción dun protocolo estable de coordinación intermodal na estación da Gudiña que inclúa mecanismos de actualización automática dos horarios de autobús ante calquera modificación ou programación, porque entendemos que non só consiste en que haxa autobuses e trenes, senón que aparte estos poidan estar sincronizados, non? Porque unha das queixas que a veces se sufren retrasos, entón, evidentemente, se non hai algún tipo de mecanismo que eso poida evitar. Entón, entendemos que a verdadeira mobilidade consíguese cando os distintos medios de transporte funcionan como un único sistema. Non teño moito máis que decirlles, porque, é verdade que, como ben anunciaron, puxo ese tren, ese autobús que creo que era necesario, pero entendo que todavía temos que seguir avanzando de cara a mellorar o que temos. Moitas grazas. Moitas gracias. Vamos, turno dos grupos non escritos. Ben, fala a señora Gamote de planificación. Pero é planificar suprimir horarios? Poucos meses despois rectificar? Eu creo que iso non é planificar. Eu creo que cando alguén comete un erro, debe recoñecelo. E deberían pedir perdón á veciñanza. Deberían pedir perdón á veciñanza. E, por favor, fagan un acto de contrición. Fagan un acto de contrición en relación ao que fixeron ca estación e cas paradas de AVE na Gudiña. Fagan un acto de contrición. Quen provocou o problema? Provocou no sistema de transporte de bus entre as diversas vilas da Bisbarra ou provocou a modificación de horarios? Miren, creo que o primeiro que debemos facer neste debate é lembrar por que chegamos aquí. Porque o problema da estación da Gudiña Porta de Galicia non naceu por falta de autobuses nin por falta de coordinación do transporte autonómico. O problema naceu cando a DIF e Renfe decidiron modificar servizos, horarios e paradas que afectaban directamente aos usuarios e usuarias desta estación. E o peor non foi a decisión en sí, o peor foi a sensación de improvisación que se trasladou á cidadanía, falta de planificación da que vostede fala, con toda a ousadía, francamente. Primeiro suprímense servizos, despois aparecen rectificacións, máis tarde recupéranse parcialmente determinadas conexións e finalmente acabanse introducindo novos cambios para corrixir decisións anteriores. Todo isto xenera incerteza entre os usuarios e usuarias. É unha sensación de que as necesidades reais do territorio non estaban sendo escoitadas. Vostedes escoitaron. Vostedes falo a nivel global. Falo a nivel global. E hai que dicilo con claridade. Se hoxe temos unha situación mellor que a de hai uns meses e en boa medida grazas á mobilización dos veciños e veciñas, é certo, dos colectivos sociais, é certo, dos alcaldes e dos representantes institucionais que reclamaron que se revisasen esas decisións, é certo. Pero alguén falou con eles previamente? Ninguén, como é habitual en certo grupo político. A presión social foi determinante para que se producisen rectificacións, porque cando a cidadanía fala cunha sola voz, as administracións teñen a obriga de escoitar. Pero tamén hai que recoñecer outra realidade. Unha vez coñecidos os novos horarios ferroviarios, a Xunta de Galicia actuou para adaptar os servizos de transporte por estrada e garantir a conexión coa estación da Gudiña, xa cando se cambiaron por primeira vez, cando se mudaron por primeira vez. E fixo precisamente para que os veciños e veciñas de Monterrey, Verín, Viana e Valdeorras poidan acceder aos servizos de alta velocidade. A partir de agora existen novas conexións e novos horarios coordinados cos tres que permiten esa intermodalidade que tantas veces reclamamos, porque as políticas de mobilidade non poden funcionar de maneira illada. O autobús e o tren non son sistemas que compitan entre sí, son sistemas que deben complementarse. O éxito dunha estación de alta velocidade non depende só dos trens que paren nela. Dependen de que tamén os cidadáns podan chegar á estación en condicións razoables e que teñan horarios acaídos.
E precisamente nesa dirección avanzan as modificacións que entran agora en funcionamento. Por iso resulta difícil entender que se presente unha moción reclamando medidas que en boa parte xa foron adoptadas. Insisto en rectificar por vostedes, en enmendarse e pedir e reflexionar sobre a Constitución. O importante neste momento non é volver a abrir debates que xa teñen resposta. O importante é consolidar as solucións acadadas e garantir que funcionen correctamente. E tamén aprender do sucedido, señora Gamote. Porque esta situación demostrou que as decisións sobre mobilidade deben tomarse con planificación, con diálogo, e escoitando previamente aos territorios e a veciñanza afectada. Houbo escoita? Non houbo. As comarcas do interior de Ourense non poden estar sometidas a cambios permanentes nin a decisións adoptadas dende despachos afastados da realidade diaria dos usuarios. O que necesitan os veciños e as veciñas é estabilidade, coordinación e servicios que responden ás súas necesidades reais. E hoxe, afortunadamente, estamos máis preto dese obxectivo do que estábamos hai apenas un mes. Último apunte. Considero que as decisións desta índole teñen que ser adoptadas pensando nos intereses dos cidadáns e do territorio, con criterios de utilidade social, e non de xeito unilateral, porque a mobilidade é unha ferramenta esencial para construir o futuro. E ese futuro require cooperación entre as administracións, diálogo e escoita cos usuarios. É unha estrategia compartida para toda a provincia de Ourense. Debían pedir perdón aos veciños e veciñas desta provincia. Moitas grazas. Gracias. Vamos, turno. Perdón. Muchas gracias, señor presidente. Voy a ser breve. Hemos tratado a veces el grave problema de los trenes en Galicia y sobre todo en La Gudiña. Y lo que dijo el señor Valcárcel, creo que tiene toda la razón del mundo, pero te olvidaste de un personaje que ha tenido mucha fuerza y por culpa de él pasó también lo que pasó, que es Abel Caballero. Abel Caballero es el alcalde de Vigo, que incluso en unas declaraciones salió presumiendo, gracias a mí los trenes van a ir más rápidos a Madrid y no van a parar en La Gudiña, y por él no paraban ni en Orense. Eso a mí me parece de un cinismo enorme. Y otra cosa que me molestó muchísimo es que luego Abel Caballero, que como dije, ya aquí me repito, nosotros somos unos pringados, a nosotros no nos han hecho ningún caso, y a él presumiendo de que le hacían caso. Y luego encima lo traéis aquí en Navidad y le hacéis una fiesta y todo el mundo allí haciéndole la pelota. Hombre, por favor, yo no sé cómo lo veáis. Pero la Xunta refuerza los servicios de autobús en Agudiña. Yo espero que se llegue a una solución, que lo arreglen lo más rápidamente posible. Y como decía el señor Valcárcel, es bueno que hable el primero, porque luego yo ya solo tengo que decir lo que él dijo. Pues realmente hay que darle el mérito a la plataforma, a los ciudadanos, a los que realmente lucharon por estas cosas, y no a nosotros. Aunque yo fui a la manifestación de la Agudiña, que por desgracia luego cuando he venido por aquí digo yo, ostras, está ardiendo todo eso. No sé si os acordáis, que fue cuando empezaron los incendios. Está ardiendo todo eso, y que era mi pueblo, Vilar de Vos. Jesús, lo que pasó. Bueno, pues por eso me acuerdo también de esto. Y luego también hubo una concentración aquí en el Gobierno Civil y luego ya no había nadie de los partidos políticos. Bueno, estaba Rosendo representando al PP, pero poco más. Entonces, qué rápido olvidamos los políticos. Yo lo siento, pero... vosotros, sí, es verdad. Vale, perdón, María. ¿Qué? ¿Quién? Bueno. No, ¿en dónde? ¿En el Gobierno Civil? Bueno. Estaba conmigo. Escuchad, lo único que me queda para salvarme de esta situación es que yo no estaba. Venga, gracias. Muy bien. En bloque, María. Moitas grazas, presidente. Bo día a todos e a todas. Bueno, moitos dos argumentos que poderíamos utilizar xa se dixeron aquí. Trainos o Partido Socialista unha moción para aumentar o servicio discrecional de comunicación con buses, pero o problema principal sigue sendo esas paradas de tren que na Agudiña se foron suspendendo pouco a pouco, e pasamos de 10 trens, 11 trens diarios que poden chegar a Ourense e 4 que paran na Agudiña. Ese é o gran problema. O problema que eles plantean, que o autobús ese das 7:44 para enganchar o tren con destino a Madrid, en principio parece solucionado, pero repito que o problema que non podemos esquecer é ese problema de comunicación
que ten Galiza co resto do Estado español, en concreto ca meseta española, que non é só ese tren das 7.44. Temos que seguir reclamando, e como decía a compañeira Eva, que sí, que é certo que lle temos que agradecer ao alcalde que puxera en marcha esta iniciativa que logo se transformou en plataforma e que, como ben dixo Rafa, nos manifestamos ali todos os grupos políticos que fixemos unha fronte común. Bueno, uns máis que outros, porque outros estaban só para a foto. Ao cabo de facer a foto xa se foron. Non como os outros que nos quedamos ali hasta o final. Por certo, facía moito calor aquel día, como estos días. Pero bueno, que o problema sigue sendo esa falta de comunicación, como poderíamos darlle moitas voltas ao tema do tren en Galiza, que fomos perdendo capacidade de movimento no tren, non só nas conexións de alta velocidade, sino nas conexións entre distintos povos. Eu, cando era pequena, lembro moitos máis trens que os que había ahora, e permitían os traslados do rural, sobre todo do rural, á capitalidade. Ahora eso non é posible, posto que non temos esos servicios de tren, desgraciadamente. Igual que lle temos que dar os parabéns ese alcalde da Gudiña, tamén lle temos que dar a contra o que decía Rafa Abel Caballero, que foi o gran causante deste problema que temos ahora. Incluso ahora fala de que os trens que van a parar a Vigo pois non ten que parar en Compostela, e dentro de pouco dirános que non ten que parar nin en Ourense nin ningún outro pobo por os que pasa, porque os vigueses deben ser diferentes do resto da poboación e teñen prioridades sobre os demais. El mismo dice que hai que diferenciar as persoas das cidades. Eso é un localismo elevado á enésima potencia que non lle podemos consentir. Unha contra nesta moción que nos presenta o Partido Socialista. Preocupámonos moito da conexión ca meseta, ás 7.44 da mañá, e cun horario que teño xa gravadísimo. Pero a poboación destas tres bisbarras, de Valdeorras, de Verín e de Viana, non se queixa exclusivamente do contacto con Madrid, que está ben, bueno, debe ser que imos arreglar os asuntos todos a Madrid. E non é así. Hai moitos asuntos que temos que arreglar en Compostela. E, sin embargo, en Compostela ou en Ourense. Sin embargo, o Partido Socialista solo se preocupa polo tren das 7.44. Que pasa cas persoas que queren viaxar a Ourense ou Compostela? Voulles por un exemplo. Verín. Bueno, os trens, para centrar esta cousa que lles quero decir, teño que facer un exercicio de horarios. Un tren que sale de Madrid ás 8.43, dos que paran a Gudiña, chega a Gudiña ás 10.27. Pero, curiosamente, vai seguir camiño para Ourense, vai seguir camiño para Compostela. Non hai ningún autobús que conecte as bisbarras en este horario para que se poda coller o tren para Ourense. Ás 13.20 sale outro tren de Madrid e chega ás 15.32 a Gudiña. Non hai ningún autocar de Verín que cubra esa línea, que cubra ese horario. E ás 18.06 volve a salir outro tren de Madrid e chega ás 20.02 a Gudiña. E estamos no mesmo problema. É dicir, non hai autobuses para que os usuarios e as usuarias teñan acceso a coller ese tren e que os traiga aquí, ou que os leve a Compostela. Entonces, Verín era un exemplo, pero Viana e o Barco pásalles outro tanto. Os servicios de autobuses non son completos. Preocupámonos do das 7.44? Sí. Vamos a resolver todos os problemas en Madrid? Sí. Pero os de aquí, o máis inmediato, non o temos. O servicio de autobuses. Falouse fai un momento do transporte metropolitano. É un problema continuo. Faleino ao principio da miña intervención. Non podemos esquecer que o rural en xeral está abandonado. E se o rural non ten transporte,
non sobrevive. Temos que meternos eso na cabeza. Entonces, o servicio de autobuses para ese tren está fenomenal e vámoslo a aplaudir. E parabenizamos a Xunta por esa disposición que, como cando eles mesmos, o Partido Socialista, o fai fincapé, parabeniza a Xunta e dice que cando se quere, pódese facer. Pois eu desde aquí e o Bloque Nacionalista Galego trasladamos a mesma petición. Poñamos en marcha un servicio de transporte rural dunha vez por todas se queremos que perviva o rural. E non só nas bisbarras que nomeamos, senón tamén, e incluindo esas bisbarras, dentro dos núcleos pertencentes ás mismas que tampouco ten ese servizo e ten que acudir a bisbarra, ao centro da bisbarra ou a cabeceira de comarca para poder coller o autobús que lles leve á estación da Gudiña, a Porta de Galiza. E iso é o xeral en toda a provincia de Ourense. Temos montóns de núcleos rurais que están a unha distancia dunha media de 20-30 kilómetros de Ourense que siguen sin ter servicio de autobuses. Entonces, todos os políticos nos temos que meter isto na cabeza. E vergoña nos debería de dar se non somos capaces de solucionar o problema máis acuciante que temos ahora mismo no rural. Sin transporte non hai vida. E deixo xa para a segunda intervención. Moitas gracias. Moitas gracias. José María Lago. Bos días a todos. Rafa, vou usar unha frase que usas tú con tu permiso. Como dice Jack el Destripador, vayamos por partes. Empezamos por o tema da moción. O tema da moción está claro que desde o anuncio, que foi en marzo, pero tamén foi en abril, tamén foi en xaneiro, tamén foi en outubro, foi en noviembre, facer unha planificación con anuncios cada 4 días que despois non se cumplen é moi complicada. Desde que foi efectiva, a Xunta tardou un mes. Un mes en modificar un horario de autobuses que agora pasa a ser un autobús directo, que só hai outro na provincia de Ourense, que supón arranxar unha pequena parte do problema. Parte do problema dado porque só se modificou unha parada. Como vostede relata na súa intervención, o que se reclamou desde un principio, citando o presidente aquí presente, exixiu a restitución das frecuencias suprimidas ilegítimamente. Non se restituíron. Modificouse unha frecuencia. Non se sustituíron, como ben dice a compañeira do BNG. Lóxicamente, seguimos loitando para que se sustitúan e para que se restitúan as paradas. Paradas que, despois de saberse e ser efectivos, hai que facer unha planificación ou organización moi difícil cando non se sabe cando é. Moi difícil cando se fai un mes. Moi difícil cando os trens, non sabemos ahora se hasta van a pôr unha parada en Taboadela, porque parece que últimamente paran bastante ali, e vamos a ter que pedirlle para eles os trenes. É moi complicado, pero nun mes estaba feita esa modificación. Estou de acordo en que fan falta máis servicios, todos os servicios que lle podamos dar ao rural van a ser poucos, pero este estaba feito nun mes. Volvando agora á segunda parte. Aquí xa sabemos que hai moita xente que se quere colgar medallas, moitas medallas, pero temos un dato que é a hemeroteca. A hemeroteca e os rexistros oficiais son os que non minten. Esa moción que suscribiron 30 concellos e presentaron o 22 de maio, esta Diputación aprobou en comisións e despois en pleno o día 20 de maio, 8 días despois do anuncio, con presentes aquí a maioría dos diputados que están e votaron a favor, unha moción reclamando esas paradas o día 20 de maio, días antes. Aquí o traballo non é dun, o traballo é de todos, sobre todo do pobo da Gudiña e da plataforma da Gudiña, da xente da Gudiña, non dunha persona, de todos. E aquí nadie se ven a por medallas. Igual que a plataforma, María, aí estás equivocada, o gran impulsor foi o alcalde da Mezquita, do BNG, Rafael.
vale? O gran impulsor, que foi o que fixo a primeira convocatoria para facer a reunión naquela estación. Xa sabemos, doña Eva, que ustedes se foron al Ministerio de Fomento, lógicamente, a tener una reunión. No sé qué les pasa a ustedes, pero se obnubilan mucho cuando entran en el Ministerio de Fomento. En el Ministerio de Fomento que no consiguieron nada. 9 meses después de reclamar la gente para que se hiciera una modificación, que no se restituyeron, Un traballo coral de todo o mundo, non só dunha persona. Paréceme que sí que é o que ten que facer. Estuvo desde o primeiro momento. Hai que reconocerlo porque é a súa labor, que é o alcalde do pueblo máis afectado. Pero é un traballo coral, promovido por unha veciñanza, que, como ben saben vostedes, foi a que se moveu, a que loitou e a que traballou, e que despois en manifestacións como aquela concentración que tuvemos frente á subdelegación do goberno. Si, Rafa, eu estaba ali, estaba María, estaba Gonzalo. Tú non sei se estabas, estaba Gonzalo, sei que estaba Gonzalo, seguro. Estabas tamén, non te vin. Eu sinto, pero nesas non te vin naquele momento. Pero sempre estuvemos, todos. Bueno, algúns non estuveron, algúns xa no primeiro, a lo mejor se molestaba creo que dentro de 3 días é San Pedro, pois a lo mejor alguno ya se molestaba a San Pedro que venemos dentro de 3 días e entonces están encomendados él. Pero bueno, nós o que nos importa é o servicio ás comarcas afectadas, por lo cual creemos que esta moción, aunque xa, como ben dixo a compañeira Eva Camote, está fora de tempo, porque xa se fixeron os traballos, vamos a aprobar e vamos a apoiar. Non vamos a poner ningún pero, vamos a apoiar e vamos a votar. Era tan fácil como pedir eso. Vostede quere entrar na guerra dialéctica. Bueno, pois entramos na guerra dialéctica. Se vostedes pensan que foron vostedes os que conseguiron, eso xa o dirá a veciñanza, e xa o veremos. Moitas gracias. Gracias. Segundo turno, intervención. Grazas, presidente. Eu volvo a insistir. Eu falo e vostede non me escoita. Temos un problema de comunicación. Pero eu non dixen que isto foi unha reivindicación da plataforma do tren e de todos os veciños e veciñas que apoiamos e tamén dos alcaldes e alcaldesas. Eu non falei aquí nin de colores políticos nin de nada. Claro que teño que facerlle unha mención especial, por suposto, o alcalde da Gudiña. Porque, evidentemente, como alcalde do seu concello, evidentemente, el ten que trasladar o problema. Pero hai maneiras e maneiras de facelo. E o que quero decir é que o alcalde da Gudiña foi o primeiro que, cando el recibe eso e lle dicen que se van a suprimir, foi o primeiro que fixo que nos concretou todos a ter unha manifestación na Gudiña o 24 de maio. E despois fixo ese escrito que lle pasou ao Ministerio firmado por alcaldes e alcaldesas. Vale? Entón, quero decir, nós sí que nos puxemos ao frente, non nos escondemos de nada, non sei a quen se refiren cando nos escondemos, non. Eu, por desgracia, é verdad que a manifestación de agosto non puiden ir, porque me ardía, como ben dixo o compañeiro, ardía mo Concello. E eu, evidentemente, me debía a estar ali no puesto de mando avanzado no Concello. Pero nós tamén fletamos un autobús desde o Concello de Vilar de Vós para eso. E non é falar do Concello de Vilar de Vós, o que pasa que é falar de que entendo que cada alcalde e alcaldesa interesábanos a todos. E nós dixémoslle, o Grupo Provincial puxose de diante neso e reclamamos eso, non nos escondemos de nada, porque estamos para luchar polo noso territorio. Sea quen faga as cousas. En este caso, evidentemente, claro que dixemos que foi un error suprimir esas paradas. Por suposto, seguimoslo dicindo, pero tamén, como se escoitaron o que dixemos entre todos e todas, repito, todos e todas, a veciñanza, a plataforma, alcaldes, alcaldesas, como nos escoitaron, revertiuse. Tamén é verdad que o que dice a compañeira María do BNG, evidentemente temos outro problema maiores. Nos aquí esta moción é verdad que a centramos no tren, para a Gudiña, é verdade que non temos que mirar cara a Madrid, non, temos que mirar o que nos pasa aquí. E por suposto que temos un problema grande de mobilidade no rural, en todos os concellos. E como non teñamos esa mobilidade, ben, xa lle digo que vivir no rural é difícil.
se non temos un transporte público. Pero, despois, claro, eu intentar responsabilizar aquí a un alcalde, evidentemente creo que é desviar o foco do debate, porque cando fomos a Madrid, como ben dice, fomos a Renfe, a falar co presidente de Renfe, que nos recibiu, e sí, é verdad que acompañei o alcalde da Gudiña, ali o que se nos dixo, evidentemente, o que nos lle fomos a trasladar é que isto era algo nefasto para o noso territorio, e que había que revertilo, porque isto, ao final, o que nos iba a facer é, como sempre, quedar á cola, e nós non queríamos. Entonces, bueno, eu creo que o que fixemos cada un desde onde puidemos ou estuvemos foi que se revertira esa situación. É igual que agora, usted me dice que isto se fixo a un mes. Bueno, anuncios. O 23 de marzo xa se sabía que era oficial, que o 20 de maio se iba a poñer. Pasan 3 meses, vale? Entonces quero decir que, bueno, que eu non se o volvo a repetir. Alegrámonos de que a Xunta de Galicia, pois agora, poña esas conexións, pero, bueno, todavía non están postas, o sea, o autobús realmente non está todavía posto de luns a domingo, os fines de semana non, os festivos non, e como lle decía, Triverse, que tamén ainda sin ter esa mobilidade para o tren da Gudiña. Entón, bueno, intentamos que se o que temos se pode mellorar, como digo sempre, habrá que facelo, non? Entón, bueno, eu entendo que sigo insistindo no mesmo. Benvidos os avances e as melloras, pero creo que nos queda todavía moito por facer e por traballar. Gracias. Gracias. Evidentemente, hai que recoñecer o traballo dos alcaldes, e neste caso, ademais, voume centrar en Néstor, porque é amigo meu desde hai 40 anos, porque traballamos xuntos e sei como se implica na vida política e na defensa dos intereses dos seus veciños. Pero mire, cada vez que vostede fala, sube o pan. Así yo digo, sube o pan. Cada vez dame máis argumentos. Mire, ahora di que se desvía o foco do debate, pero o que debían exixir era responsabilidades a quen cambiou, a quen mudou estes horarios. A ese a quen lle debería pedir as súas responsabilidades. Mire, esta moción é un exemplo absoluto de hipocresía política. Primeiro plantan o lume, agora veñen vendendo que o apagan vostedes. Estou asombrado, francamente asombrado. Miren, voume centrar xa na moción porque estas frases de verdad sublévanme o que estaba vostede dicindo, sublévanme de hipocresía política. A mobilidade é unha cuestión esencial para unha provincia como Ourense, como ben dicía Dona María, históricamente illada, mal conectada, con centros de decisión, é unha provincia con unha poboación eminentemente rural. É unha cuestión estratégica que afecta directamente a nosa economía, a nosa cohesión territorial, a fixación da poboación e, por suposto, as oportunidades de futuro. Por iso, calquera decisión que implique modificar servizos ou horarios en infraestructuras tan relevantes como a estación Porta de Galicia da Gudiña non pode adoptarse de maneira illada nin sin unha análise previa das súas consecuencias. Non se fixo no seu momento, nin se dialogou, nin se analizou. As infraestructuras de transporte existen para responder ás necesidades das persoas e dos territorios. E cando se producen cambios que afectan a conectividade dunha comarca ou dunha provincia, o primeiro que se debe facer é exixir diálogo, escoita e avaliación. É imprescindible coñecer a demanda real, analizar o impacto económico e social das decisións e valorar se esas modificacións contribúen a mellorar o servizo ou non, ou, pola contra, xeran máis dificultades para os usuarios, que foi o caso. Nun territorio como o noso, onde seguimos combatendo o reto demográfico e onde precisamos atraer investimento, a actividade económica, turismo e talento, a conectividade ferroviaria de alta velocidade é un servizo esencial, é un activo fundamental. Non estamos falando únicamente de desplazamentos, estamos falando de oportunidades para as empresas, para os traballadores, para os estudantes e para os visitantes que poden ver en Ourense un lugar atractivo para vivir, investir ou emprender. Estamos falando continuamente en todos os plenos destes activos, destas necesidades, e, sin embargo, non emendamos, e atrévense a seguir falando como se vostedes foran os salvadores da patria. Pero, ademais, a mobilidade moderna, vostede en concreto, pero, ademais, a mobilidade moderna non pode entenderse como unha suma de servizos independentes. O ferrocarril, os autobuses e os demais medios de transporte deben funcionar como unha rede integrada. Un horario ferroviario que non está coordinado co transporte por estrada perde eficacia. Un investimento nunha infraestructura que non se acompaña dunha planificación conxunta reduce o seu potencial. As decisións que
que se tomaron no seu día en relación aos horarios de AVE na estación da Gudiña carecían de todo sustento en relación ás necesidades da cidadanía. Únicamente serviron para beneficiar a cidade de Vigo, facer política en Vigo, olvidando o que se necesita na provincia, da que temos que pola por diante e de primeiro. Foron adaptadas de xeito arbitrario, totalmente arbitrario e prexudicando a nosa provincia. E tivo que ser a resposta veciñal e social a que foi quen de revertir esta situación. Repito, a mobilidade é unha ferramenta esencial para construir futuro. Ese futuro require cooperación entre as administracións. Diálogo cos usuarios e usuarias é unha estrategia compartida para toda a provincia de Ourense. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Siguiente turno, democracia. Muchas gracias y muy brevemente. Vamos a votar que sí. Todo lo que sea pedir para la provincia de Orense, creo que vamos siempre a votar que sí. Y poco más. Hay que reconocerle. Mire que yo soy súper crítico con el PP, con la Xunta de Galicia y con ustedes, pero bueno, por ahora están solucionando este problema muchísimo más rápido que el... ¿Cómo se llamaba este ministro que hemos reprobado? Que el Óscar Puente. Pues lo reprobamos, pues bien, ojalá. Hasta ustedes de vez en cuando hacen algo bien. Moitas gracias. Democracia, bloque. Tamén brevemente. Bueno, por suposto que reconocer públicamente a función que tuvo Rafa en todo o movimento veciñal, en todo o movimento con respecto ao tren, e lle agradezco ao compañeiro do Partido Popular que se lembrara del. Decir que este problema... A ver, o problema principal, non nos podemos esquecer, son esas paradas de tren que se perderon e que debemos tratar de recuperar. Pero tamén decirlle algo ao Partido Socialista. Acordámonos agora de que non hai autobuses que conecten as Bisbarras e os Pobos co tren da Gudiña. Pero este problema xa existía antes. Agora, démonos conta, porque hai menos frecuencia de tren, e démonos conta de que non había servicio de autobuses para trasladar a xente á estación. Pero ese problema xa existía antes. Entonces, a solución de todo isto é a planificación. A planificación dos servizos, tanto de tren como de autobús, tamén se refería a compañeira Eva a isto. Entón, temos que potenciar que os servizos sean coordinados. Falte tren, haxa paradas ou non haxa paradas. A xente hai que trasladala igual. E, bueno, pois, para rematar, e eu sigo ca teima de Abel Caballero, unha persona que foi ministro de Transportes con Felipe González, ao mellor sigo o mesmo camiño, non o sei, parece mentira que, bueno, pois que non entenda as necesidades que ten as persoas do rural. Eu céntrome especialmente nas persoas do rural porque realmente me preocupa moito. Entonces, poñamos nestos casos a venda antes que a ferida, non deixemos que sangre e facilitemos a vida á xente do rural. Moitas grazas, nada máis. Moitas gracias. Partido Popular. José María Lago. Buenas. De novo, os horarios ahora mismo van a quedar un tren saído a 6:40 que chega a 7:20, 7:44 para unir a 7:44 con Madrid. Vanse por 10 servicios coordinados cos trenes, que son os que fan falta. Sí que fan falta, máis servicios. Pero ahora mismo estáse suprimindo, arreglando o problema. Un problema que siguen tendo deficiencias esa estación. Esa estación, como dicen que non, pero viñeron falando da recuperación das paradas e daquele ascensor. Viñeron falando de que se iba a recuperar, de que estaba aquele ascensor. Poden ir a miralo, que siga ali. Non sei, non, ali non está. Non se fixo nada. Xa estaba o proxecto, xa estaba a obra licitada. 3 anos despois. Non, sí, un ano despois. Seguimos sin ver nada. Pero bueno, estamos moi acostumbrados. E moi acostumbrados tamén a que ustedes, cando don Abel se pone así, pues sean condescendientes con él. Que lle vamos a facer? Nós seguimos reclamando
as paradas na Gudiña. Nós seguimos traballando porque se recuperen. Nós seguimos traballando porque todo o mundo teña accesibilidade. E, sobre todo, a que fai falta ahora, máis que nada, é a que ven a Ourense. Porque sí que Madrid é importante, pero a xente ven o médico a Ourense, non vai a Madrid os tratamentos. A xente ven o médico a Seguridade Social. A xente ven a facer a súa vida diaria e os seus trámites a Ourense, non a Madrid. Entonces, esa parada tamén hai que volver a pola. Hai que volver a pôr o tren para que veñan a Ourense e para que podan marchar, porque non é só vir, teñen que marchar. De aquí. Hai que pedir os descontos dos bonos, cousa que non é que só hai noutras estacións, pero na da Gudiña nunca se puxo. Puxéronse, pero quitáranse. Desapareceron, curiosamente. Non seguimos nun círculo de... Doña Eva, usted habla, dice unas cosas, yo entiendo lo que dice. Si usted no le convence, o no me quiere, o a mí no me convence, no es que no le escuche, es que no me convence lo que usted dice, porque está equivocada y porque no me va a convencer, no va a convencer con sus argumentos. Pero bueno, así seguiremos. Muchas gracias. Muy bien, turno de Peche. Bueno, espero que non seguimos así, espero que debatamos e cheguemos a consensos. Fálame castelán, entón digo, Dios mío, entón aí sí que subo pan. Que, eu en galego sempre. Pero mire, díceme que 3 anos despois segue o ascensor, ya que lo sí. Mire, cando fomos a Madrid foi unha das primeiras cuestións que tratamos tamén. E se nos dixo que evidentemente que eso se quería poñer porque estaba incluso xa proxectado naquel momento a esperas de unha licitación. Bueno, da igual, usted podeme falar o que queira, vale, eu falo en galego, entonces, pero claro, sorprende que usted que fala sempre galego, como digo ahora en castelán, será co tren como vai a Madrid, pois nos dirixemos xa pensando en Madrid. Pero mire, se nos dixo claramente que o alcalde de Vigo non tiña nada que ver. A nós eso foi o que se nos trasladou en Madrid cando nos reunimos ali varias persoas co presidente de Renfe, porque saliu o tema, e nos dixo que non tiña nada que ver. Tamén lle digo, se un solo alcalde ten ese poder, jolines, que suerte ten Abel Caballero, Pero mire, voulle dicir outra cousa. O AVE temos que ter claro que chegou a Galicia gracias ao Partido Socialista, e non imos perder de vista eso, tamén. Pero despois deso, e despois deso, quero rematar cunha idea clara, que, bueno, hoxe estábamos debatendo un problema que existía, que é o tema da mobilidade, dos autobuses. Ben que se puxeron e ben que se correxiron, e se nun mes se fixo eso, pois, oye, mire, alégrome. Usted falame dos 3 anos do ascensor, pero claro, os polígonos levan 17 e outras cousas tamén máis, e tampouco pasa nada. Entón, único para rematar, entendemos que hoxe temos que ter os territorios, pois evidentemente, que estén ben conectados, e ao final eso fará que avancemos. E nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, pois dúas outras apuntes para finalizar por a miña parte e xa vamos á votación, porque creo que aquí a votación está clara, pero bueno, a min unha das cousas máis insólitas que vin en política e algunhas cousas levo visto é a inauguración da recuperación dunha liña que fixeron vostedes. Fixeron unha inauguración da recuperación dunha liña, un viaxe de inauguración de recuperar unha liña das varias que nos quitaron e non recuperaron. Hai que ter imaginación política para facer eso, imaginación, o sea, foron inaugurar algo que nos restituíron unha pequena parte, porque o resto sigue sen restituir. A min, eu digo o mismo, que se aquí non vou a repetir, pero a min me parece unha destas cousas máis vergoñentas que se nos leva feito na provincia de Ourense, que é este aldraxe que fixo, sí, o alcalde de Vigo, que ben presumiu que necesitaba chegar aos seus veciños 5 minutos, sí, hombre, sí, eso sabe todo o mundo que foi unha imposición do alcalde de Vigo, que necesitaba que os seus veciños chegaran 5 minutos antes ou 7 minutos antes, pasando por encima da Gudiña, e se cadra por encima de Ourense. O que pasa é que lle parece moi forte que en Ourense se baixan 2 millóns e pico de persoas e suprimir esa liña, xa que deixara a Ourense sin ela era moito, pero por ganas non lle quedaron, porque pel solo existe Madrid-Vigo, o demais é paisaje. El só existe Vigo, o demais é paisaje. A mí parece moi ben que os veciños de Vigo estén contentos co seu alcalde, porque os defende por encima de todo. Eu creo que para defender os veciños non hai por que quitarlle cousas aos demais.
desde logo a mí non me parece normal. Eu non estaría tranquilo que nun viaxe de 5 horas ou 4 horas a Vigo, por aforrar 10 minutos, condenamos as comarcas as comarcas que menos teñen e que contribuíron. Ourense interior contribuiu a que Vigo medrara, pois agora castigalos que por chegar 10 minutos nun viaxe a Vigo, se non recordo mal, de prácticamente 4 horas, porque cheguen 10 minutos antes. Esa é a realidade. Eu xe digo, das cousas máis increíbles que levo visto son estas. Inaugurar unha recuperación, algo que nos quitaron, xa digo, parcialmente. Como decía María, o problema non é o que recuperamos, o problema é o que nos quitaron e seguimos sin recuperar. E entón agora trasladar ese problema como nesta moción ás conexións do tren, me parece, ou xa, a conexión dos autobuses que se fixaron nun tempo récord. Ustedes tardaron un ano e pico en recuperar unha parada, e nós tardamos un mes. Eu creo que en recuperar unha parada, o sea, que eu que vir presumir desto é das cousas que máis desde logo, que máis me sorprenden en política. Eu desto pasaría o máis desapercibido posible porque non é para colgarse ninguna medalla, sinceramente. E invitar ao alcalde que nos quitou esas paradas. Sí, foi il clarísimamente, porque claro que ten un peso político moi importante. Invitar ao alcalde a ser prácticamente o modelo a imitar, bueno, pois sigan imitando así, que desde logo a Vigo iralle moi ben, pero Ourense iralle moi mal con ese gobernante. Moi ben, pois vamos a votar. Ningún problema no voto. Vale. Votamos a favor? De acordo. Vamos ca seguinte moción, que é a moción neste caso, do Grupo tamén Socialista, a 13, para a execución dos tramos pendentes da Ronda Leste a 52 a 76. É un acceso viario real efectivo ao polígono de San Cibrao. Sí, portavoz Álvaro Vila. Sí, gracias, presidente. Bo día a todos e a todas. Bueno, intervinimos tarde, aunque Tabodela sigue presente desde primeira hora do día que no plenario. Simplemente un par de matices sobre as alusións anteriormente citadas, que sí, realmente, Tabodela fixo e vai seguir facendo reconocimiento de extraordinaria de crédito. Pero tamén é verdade que a oposición me critica, e a oposición do Partido Popular tamén me critica. Por iso non sei por que alguén se extraña que a oposición critica os reconocimientos da sociedade de crédito que veñen aquí a Diputación ou outros tal, cando veñen cos informes, lógicamente, negativos por parte da intervención. Bueno, vou intentar ser breve porque a moción así o requere tamén, e tampouco son horas e tal. Non vou entrar en detalles do número de empresas do polígono, de traballadores do polígono que se mobilizan todos os días ou que van ao seu traballo, pero si vou facer mención a unha data porque a máis coincidente que é a data do meu nacemento, que é 1965, cando é o polígono industrial, cando dá a primeira pedra. Son 51 anos de polígono industrial. E claro, creo que vai ser momento de que pouco a pouco vayamos avanzando nese sentido tamén, sobre todo, da mobilidade. Da mobilidade e desta circunvalación que está desde o ano 2014, no Plan Sectorial da Rede Viaria da Xunta de Galicia. Sí, é verdad que se fixo unha primeira fase que nin era o trazado era cuestionado e cuestionable, non era o ideal o trazado, e que a máis remata en terra de nadie. É dicir, que non facilita, non repara en absoluto a mobilidade, digamos, do polígono industrial. E o que reclamamos é esa segunda fase, que realmente das tres é a máis importante unha vez conectada ca primeira, que é a que permitiría, a que sería permeable, digamos, do polígono industrial, que sería a que sería por riba do parque tecnolóxico, daría conexión ao parque tecnolóxico, daría conexión tamén ao polígono de San Cibrao, lógicamente, daría conexión tamén ao polígono de Pereiro, e daría conexión tamén á futura estación de mercadorías, e evitaríamos todo ese tráfico, ou por menos a maior parte do tráfico por a rúa principal. Hasta aí moi ben, é dicir, hasta aí pois tiñamos a moción totalmente encarrilada, é dicir, nós levamos moito tempo reclamando isto, e qual é o problema? O problema, cando nos encontramos, é cando do propio Concello de San Cibrao, neste caso representado por súa alcaldesa, se dice que o polígono industrial non ten
problemas de movilidade, cando se cuestiona o problema de movilidade. Entonces, isto nos leva a repensar que se o problema de non facer esta segunda parte da circunvalación é realmente por inanición e desleixo da Xunta de Galicia ou é por parte do Concello de San Cibrao que realmente non considera esa actuación prioritaria. E iso que nos leva, digamos, a replantearnos todo, incluso de por qué hasta fai ben pouco que se impulsou desta Diputación, impulsou, digamos, Partido Socialista tamén, unha mesa do transporte metropolitano, nunca subera acometido de forma fehaciente e seria o problema do transporte metropolitano e, sobre todo, a conexión co polígono industrial de San Cibrao das Viñas. Eso nos cuestiona, digamos, se eso era ou non unha prioridade para o Concello de San Cibrao. Bueno, dito isto, non quería estenderme moito máis nesta primeira intervención e simplemente paso a ler as dúas resolucións que traemos a este plenario. A primeira, que é instar a Xunta de Galicia que no exercicio das súas competencias e como administración responsable da planificación e execución das infraestructuras viarias recollidas no seu propio plan sectorial, recordemos, 2014, proceda a licitación e execución das actuacións pendentes da Ronda Leste A52 a 76, aprobados definitivamente pola propia Xunta en 2014, co obxectivo de crear un acceso directo de alta capacidade entre a autovía A52 e o polígono industrial de San Cibrao e o Parque Tecnolóxico de Galicia. E o segundo punto é instar a Xunta de Galicia, a Diputación de Ourense e ao Concello de San Cibrao de Viñas a que no marco dos compromisos públicos adquiridos no Foro Ourense Industrial de outubro de 2025 garantan que a resolución do acceso viario por estrada forme parte integrante do Plan de Desenvolvemento da Estación de Mercadorías Ferroviarias de San Cibrao, de xeito que ambas actuacións avancen de forma coordinada e coherente. De momento, máis nada. Moitas gracias por a brevedade tamén nestas horas. Vamos. Non escritos? O polígono de San Cibrao das Viñas é unha das grandes fortalezas económicas da provincia, todos e todas sabémolo. Sendo o maior polígono industrial de Galicia, todo o que afecta a este polígono repercute no emprego, no investimento e nas oportunidades da nosa provincia. E a moción que se presenta fai, por suposto, referencia á conexión coa 52 e coa 76. Evidentemente, toda a mellora de accesos é positiva e ninguén discute que esas infraestructuras poden contribuir ao desenvolvemento industrial da zona e da provincia. Pero tamén é moi importante, convido aos diputados provinciais, a todos, pero especialmente ao ponente da moción, a escoitar o que din os empresarios do polígono. Eu falei co presidente da Asociación de Empresarios do Polígono, falei a semana pasada, cando vin esta moción. Tomeme esa liberdade e ese compromiso tamén coa provincia. E os empresarios levan tempo defendendo unha idea moi clara, sumamente clara. A prioridade inmediata é a estación ferroviaria de mercadorías. Por qué? E paso a razonalo. Porque hai empresas interesadas en utilizar esa infraestructura desde o primeiro momento. Incluso hai empresas portuguesas que ven en San Cibrao unha localización atractiva para instalar novas actividades logísticas e industriais. Pero para iso necesitan contar cun sistema eficiente de transporte de mercadorías. E ese pasa pola construcción desa estación. Consideran que a estación ferroviaria non debe quedar condicionada, porque aquí nesta moción fálase de coordinada e coherente. Eu entendo a frase ou a palabra coordinada pois casi simultaneamente. Non deben quedar condicionada a execución previa de outros proxectos viarios. A estación ten que ser unha prioridade absoluta. E, ademais, non se trata dunha idea sin percorrido. Xa existen pasos dados por distintas administracións. Pero, miren, no Congreso dos Deputados aprobouse unha proposición non de lei impulsada polo Partido Popular para promover o estudio de viabilidade desta infraestructura. Celso Delgado Arce. O Partido Socialista optou pola abstención. E menciono Celso Delgado Arce porque é amigo meu tamén. Traballou tamén comigo. Entón, non é que queira por de relevancia unha persoa ou non. É por esa razón. O Partido Socialista optou pola abstención, pero a iniciativa foi aprobada. Non creen que esta abstención representa un abandono da provincia de Ourense por parte do PSDG? Eu gustaríame que responderan a esta pregunta, que respondera don Álvaro Vila despois cando interveña. A Xunta de Galicia comprometeuse a obtención dos terreos necesarios. A Diputación Provincial está a traballar no desenvolvemento técnico do proxecto. E o Concello de San Cibrao tamén participa nos compromisos adquiridos para facer realidade esta actuación. É dicir, hai un traballo institucional en marcha que debe continuar a acelerarse.
Pero tamén hai que dicir as cousas como son. A rede ferroviaria é competencia do Estado e a colaboración de Adif resulta imprescindible para que a terminal poda converterse nunha realidade. Polo tanto, aquí non hai unha única administración responsable. Todas teñen que facer a súa parte. E mentras falamos destas grandes infraestructuras, os empresarios tamén nos lembran que hai outras necesidades moi inmediatas que afectan o día a día dos traballadores e das traballadoras. Unha delas é a mellora do transporte metropolitano e a ampliación das liñas que conectan Ourense co polígono industrial. E esa é unha demanda constante porque afecta directamente a centos de persoas, a milleiros de persoas, que cada día se desprazan ao seu posto de traballo. Por iso creo que hai que actuar atendendo as demandas dos axentes sociais afectados, que neste caso son os empresarios e os traballadores. Para, neste orden, avanzar definitivamente na estación de ferroviaria de mercadorías e respostar aos problemas do transporte público. E remato lembrando que cando no Partido Socialista, nesta moción, falan de coherencia, hai que facer a seguinte reflexión. No pleno anterior presentaron unha moción para priorizar dende a Xunta de Galicia proxectos estratégicos na provincia de Ourense. E logo, esta non é unha cuestión estratégica para a provincia de Ourense. Onde queda a aposta dese partido por esta provincia? Pois coherencia, señor Vila, coherencia. Moitas gracias. Sí. Gracias, presidente. Buenos días a todos. Bien, cuando leí esta moción del Grupo Socialista me vino a la cabeza, no sé si ustedes conocerán, el cuento de la buena pipa. El cuento de la buena pipa me lo contaba mi abuela cuando era pequeño y era un bucle infinito en el que ¿quieres que te cuente el cuento de la buena pipa? Sí, cuéntamelo. Pero ¿de verdad quieres que te cuente el cuento de la buena pipa? Y así, sin llegar a ningún lado. Esta moción me recuerda realmente a ese cuento porque instamos por unanimidad que se ejecutase esta misma infraestructura en 2023. Estamos en 2026 haciendo exactamente lo mismo. ¿Y saben por qué estamos haciendo exactamente lo mismo? Pues muy sencillo. Lo explicó el señor Rueda en el Parlamento de Galicia a mi compañero Armando Gea cuando también le recordaba una de estas mociones que por unanimidad instamos desde la Diputación a la Xunta de Galicia. Y es que ni los concellos ni las diputaciones marcan la agenda de la Xunta de Galicia. En definitiva, y por desgracia, Ourense no marca la agenda ni de la Xunta de Galicia ni del señor Rueda. Por eso vamos a tener que seguir mes tras mes instando mociones como esta, pidiendo infraestructuras año tras año, siempre las mismas. Por eso, por ejemplo, ni está ni se le espera la conexión de la Nacional 525 con el Hospital de Ourense, o ni está ni se le espera el edificio administrativo de la Xunta de Galicia, ni está ni se le espera otras tantas y tantas infraestructuras clave para esta provincia. Porque Ourense no está ni se le espera en la mesa de quien gobierna la Xunta de Galicia. Pero lo que también es bastante sonrojante es que esta moción venga escrita por el Partido Socialista. Porque ustedes, que escriben esta moción, están gobernando el gobierno de España que va a cometer el mayor atropello con Ourense, creo que histórico. Ourense, que ha sido la primera ciudad gallega en tener AVE, va a ser la última ciudad gallega en tener estación de AVE. Una auténtica aberración. Pero eso no sin antes dejar en un cajón la variante exterior o, por ejemplo, ya del desdoblamiento de vía con la península, eso ya ni hablamos. Al fin y al cabo, esto es el mismo perro con distinto collar. Desde Democracia Orensana, obviamente, como dijo mi compañero Rafa antes, todo lo que vaya a ser reclamar infraestructuras, inversiones para Ourense, lo vamos a apoyar. Por eso vamos a apoyar esta moción. Pero desde luego, mientras nos gobiernen las mismas que nos han venido gobernando, tanto en el Gobierno central como en la Xunta de Galicia, está claro que estaremos atrapados en el cuento de la buena pipa. Nada más, gracias. Muy bien, muchas gracias. A ver, se me perdó. Bloque. Grazas, presidente. Saúdos de novo. Bueno, vou intentar ser o máis breve posible, máis que nada porque os argumentos desta moción foronse repetindo ao largo da mañá na moción que trouxo o Partido Popular sobre os investimentos e máis adiante tamén o meu compañeiro Bernardo
tamén falará sobre estas cousas. Decir que a moción do Partido Socialista é unha moción real neste momento é un pouco utópico. Utópico porque, aínda que o enganche da A52 podría ser factible co polígono de San Cibrao, sí que a A76 por ahora temos que recoñecer que é unha utopía, porque se observamos, e iso podémoslo consultar en moitos sitios, os tramos que está previsto para esta autoestrada realmente é unha mágoa, porque leo un calquera, San Clodio, Carballo de Lor, que son tramos ademais moi pequenos, 13,52 km neste caso, estudio informativo. Casi todo a autoestrada A76, salvo en la Vega de Cascallana, el Barco de Valdeorras, proxecto terminado, pendente de licitación. Entón, falar da A76 e dun enganche ca A76 é prácticamente imposible. Aceptamos o enganche da A52 co polígono e realmente faría moita falta. O BNG xa falou, como decía o compañeiro Fran do Democracia Ourensana, xa se tentou en varias oportunidades de evitar o tráfico por as zonas centrales, o sea, por a zona en concreto o tráfico que se dirixía hacia o Chúo. Pero non foi posible, como ben lembrou el, e con este caso seguimos igual. Nos queremos que o tráfico, especialmente neste caso o tráfico pesado, se evite nas zonas, en pobos sobre todo, que é o que afecta ao polígono. Por exemplo, un camión que veña de Vigo en sentido polígono de San Cibrao, o deixar a A52 e meterse na 525 pasa por un montón de pobos. É certo que chega ao polígono de Barreiros, pero, entre outros, pasa por Pontenoalla, Reboredo e todo o que implica o polígono San Cibrao, que sí que está cargado de tráfico, Marta, sí que está cargado de tráfico. E non só tráfico pesado, porque eu sufro tamén. Eu desplázome por o polígono para chegar ao meu concello. Moitísimas veces. Por suposto que entendo que o sabes. Bueno, perdona, pero sí que soportas, hai determinadas horas, e sabemos que no polígono de San Cibrao non só é as quendas de traballo, sino que hai ahora mismo naves de almacenamento e outras naves de venta directa. Entón, eso implica un tráfico maior. Que é o importante desta moción e o que nos referimos pouco? Pois é a estación de mercadorías, evidentemente. Por eso nos fixemos dúas emendas, unha de sustitución, que é o punto 2, que insta a Xunta de Galiza e a Diputación de Ourense e o Concello de San Cibrao a que garantan os compromisos públicos adquiridos por o Foro Ourense Industrial, da que todos formamos parte, incluída a Diputación, por eso digo que todos formamos parte, para que se cumplan esos, e logo a terceira, que sería da adición, estar ao Estado a que executen as actuacións administrativas e técnicas necesarias e provea de dotación económica para a colaboración ca Xunta de Galiza, a Diputación Provincial de Ourense e o Concello de San Cibrao de Viñas para garantir a curto plazo a execución da estación de mercadorías do Parque Empresarial de San Cibrao de Viñas. É certo, como nos explicou outro día dona Marta, que isto está se tratando entre varios intermediarios. Parécenos ben, nos apoiamos esta proposta, como xa fixo o compañeiro Iago Tabarés no Parlamento Galego, e, por suposto, queremos apoiala na Diputación. Dito isto, e repito, todos os argumentos que poderíamos utilizar para esta moción están ditos ao largo de toda a mañá, non nos vamos a estender, porque, ademais, estamos a unhas horas un pouco complicadas, levamos un pleno un pouco estrano tamén, e quero deixar aquí a miña intervención. Se logo na segunda quenda é necesario engadir algo máis, pois fareino, pero por ahora voume retraer nas intervencións. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias.
Marta Novo. Gracias, presidente. Bueno, voume a colocar porque despois igual o Partido Socialista me sacan un dos seus vídeos dos que últimamente nos saca algún deputado, o presidente, a min e algún outro, a Rosendo. Fomos víctimas, entre comillas, deses vídeos que fai o Partido Socialista para, non sei se é para gañar máis seguidores ou que nos vexan. Entonces vou a ter cuidado de non presumir do meu concello, xa presumiu don Álvaro Vila da importancia do polígono de San Cibrao e non o vou a facer porque senón despois dirame que, bueno, que a señora vicepresidenta presume do seu concello, de que ten unha formación técnica, entón non vou a falar do concello de San Cibrao que xa falou el. Mire, señor Vila, se vostede quixera axudar, pois tamén podería, cando se plantexaron desde a Xunta de Galicia a segunda fase, obviamente a primeira fase foi inaugurada no ano 2020, vostedes gobernaron no bipartito e lle importou o polígono de San Cibrao porque a demanda dos empresarios coa conexión do polígono leva máis de 20 anos. Vostedes gobernaron e fixeron cero. Nin plantearon nin deron ninguna resposta para o problema. Chegou o goberno do señor Núñez Feijóo e puxo unha proposta encima da mesa porque era unha situación complicada, porque a primeira proposta que se puxo enriba da mesa tiraba vivendas. E o Concello de San Cibrao que non quería era tirar ninguna vivenda. E esa é a máxima desta alcaldesa e do grupo de goberno que estivo gobernando anteriormente. E por eso deu tantas voltas. Vale? E entonces por eso se tardou tamén en ter un proxecto. O Concello de San Cibrao e a súa alcaldesa, por suposto que ten esta cuestión encima da mesa, pero que para disminuir o volumen de tráfico no polígono hai outras moitas accións nas que estamos traballando. Unha, a estación de mercadorías é unha, para quitar boa parte dos camións do polígono, deses 120.000 que vostede nombra aquí, é unha das medidas. Dúas, o transporte urbano. Casi 5.000 ou 6.000 traballadores do Concello de Ourense van a traballar todos os días o polígono de San Cibrao. Se tuéramos autobús urbano, seguramente que moitos deles poderían ir en autobús. Terceiro, a circunvalación que comunica a Nacional 525 con Benposta. Por certo, unha obra no Concello de Ourense que une o Concello de Ourense co Concello de San Cibrao. Esa circunvalación ahora mismo está impedida, termina en Benposta. Moitos dos vehículos que atravesan van dende o Concello de Pereiro, dende o polígono de Pereiro, polo medio do polígono de San Cibrao, poderían vir por esa vía, que sería unha conexión directa con Madrid ou con Vigo. Esa infraestructura está ahora mismo expropiando esos terrenos, son 9 millóns de euros programados xa nos orzamentos da Xunta e agardamos que se comencen as obras neste ano 2026. Esa é unha das opcións, son tres. E a seguinte, e aí están as prioridades que comentou o señor Xosé Carlos antes, que teñen os empresarios, e a seguinte é esta, porque, bueno, aquí acabamos no pleno pasado, tiven que escoitar que éramos uns privilexiados os de San Cibrao, porque vivíamos nunha realidade paralela, o señor Lorenzo o dixo, vivíamos nunha realidade paralela porque tiñamos unha mangueira de diñeiro conectada da Xunta de Galicia no Concello de San Cibrao. Imagínense o que ocurriría se hoxe tivéramos nos orzamentos da Xunta 14 millóns de euros para ampliación e 30 millóns de euros para a circunvalación que queda pendiente da Ronda Leste. Madre mía, entón estarían todos cunha pancarta manifestándose en contra desa cantidad de diñeiro que inyectan o Concello de San Cibrao. Entón sí que poderíamos falar de mangueira. Miren, as prioridades as definen os empresarios absolutamente. A estación de mercadorías, o transporte urbano e, en terceiro lugar, esta vía. Esta vía está pedida. E o goberno da Xunta pediu fondos europeos, porque sabe vostede que para a primeira fase se utilizaron fondos FEDER, verdad que o sabe? Pois para esta segunda fase tamén os pedimos. E sabe que dixo o seu goberno de Madrid? Que non, como sempre. E vostedes que fan caladiños. Caladiños, veñen aquí, no, es que nosotros aquí votamos que sí, pero nuestro gobierno en Madrid dice que no, y como somos así, Pedro Sánchez, el amado líder, nos callamos y no hacemos nada. Miren, nos, a Xunta de Galicia xiximos, claro que sí. Claro que sí, da estación de mercadorías ten que expropiar 30.000 metros cuadrados máis e o vai a facer. E esta deputación, a través do seu presidente, puxo en marcha o de facer o proxecto. Un proxecto que vostedes non queren facer en Madrid. E por que o ten que facer a Deputación de Ourense un proxecto dunha estación de mercadorías? Pero, compañeiros diputados, de verdade, vostedes entenden que a Deputación de Ourense ten que facer un proxecto dunha estación de mercadorías? Por que o temos que facer? Porque o Goberno do Estado non o quere facer. E aquí o Partido Socialista que fai non, me escudo porque voto que sí. Entonces, como yo voto que sí, es mi gobierno que dice que no, pero yo como en el Parlamento voto que sí y en la Diputación voto que sí, pues ya está. Non, amigos, hai que pelexar. E vostedes que fan nada. Entón, non me veña aquí a pedir isto. Esta moción a trouxo vostede porque perdeu a pasada. E claro que non llevou a votar en contra, se acepta a nosa emenda, obviamente. O primeiro punto, non sei se hicimos a Xunta de Galicia que faga esta vía. Por suposto.
Por suposto que sí. E o segundo punto ten que incluir o goberno do Estado. E o mesmo a emenda do BNG. Me dá igual, acepte cualquera das dúas que nós llevamos a votar que sí ou a do BNG ou a nosa. Pero ten que incluir o goberno do Estado. Esa está ben. Esa está ben. E o que fai aquí, o que pasa que se arrepentiu cando leu a moción, que creo que na comisión non na lera, cando leu a moción, ostra, dixo, pero que fixen, Sí, porque na súa moción coordina a implantación da estación de mercancías a que se faga a Ronda Leste. E iso non pode ser. Cada unha é responsabilidade dunha administración. E eu como alcaldesa, claro que demando, pero vostede que se cree? Vostede que se cree, señor Vila? Eu non me meto con vostede como alcalde de Taboadela, absolutamente. Non mire para o reloj que ainda estou en tempo. Ainda lle podo... Eu entendo que a chuvia lle costa, pero hai que encaixar. Hai que encaixar. Eu entendo que vostede fale do seu concello. Eu só dixen aquí que tiña un recoñecemento extrajudicial. E tamén dixen que o tiña o concello de San Cibrao, non? Pois é o que hai. Fin obxectiva. E o que non pode vir a vostede aquí é a falarme dos problemas do meu concello, a decirme, pero que me fala vostede a min do meu concello? Por favor, un respeto. E non veña a decir en min que eu digo que non quero esa circunvalación, porque quen conseguiu esa circunvalación foi o anterior alcalde, na que eu formaba parte desa corporación como tenente alcalde. E inaugurámola no 2020, pese a todos os problemas que houbo, por sacar un trazado que non tirase vivendas. E a vostede eso lle dá igual. E revisto o trazado que hai, actual, que lle pasa moi cerca de algunha do seu concello. Eu aspirarei a que ese trazado se faga nas melloras condicións, que beneficie os empresarios, pero tamén os veciños do meu concello, para que sexa o mellor trazado e non derribe ningunha vivenda, nin lle pase demasiado cerca. Hai que ter todo eso en contra. Este concello tivo que actualizar o seu plan urbanístico para incluir esta ronda, e vamos a tratar de que se faga, cando haxa 30 millóns de euros como mínimo que costa. Pero vostedes que se pensan? Non son capaces de facer unha estación de mercadorías, lle din, ni siquiera de facer o proxecto, lle din aos empresarios que o fagan, que construyan eles a estación. Vale, os ciudadanos ahora vamos ter que construir as estacións tamén, porque somos os usuarios, e os empresarios van a ser os usuarios da estación de mercadorías, pois, os veciños tamén que construyan as estacións de tren, agora. E vostede ven aquí a rasgarse as vestiduras de que a súa alcaldesa. Mire, por favor, teña un respeto en decir o que eu digo, porque eu non digo nada do que di vostede. O problema do Concello de San Cibrao de tráfico se pode solucionar e se está en solución, en vías de solución de moitas outras formas, ademais desta vía, que é necesaria. Pero, se vostede falara cos empresarios en algún momento, que os ten ben cerca, lle dirían cuáles son as prioridades. E as fixeron públicas a semana pasada nunha nota de prensa que se publicou no periódico La Región. E dicían claramente as dúas prioridades principais. E creo que son perfectamente asumibles e todos traballamos conxuntamente. Así que eu agardo que non poña en miña boca cousas que eu non digo, porque eu non acuso a vostede de decir cousas. Non diga cousas que eu non digo, por favor, un respeto. Moitas grazas. Vamos co segundo turno de intervención. Sí, o Partido Popular últimamente está moi pelesado co tema das prioridades. A palabra prioridades, a verdade, que está creando demasiados problemas. Mire, eu non digo o que dice usted, é que está recollida na acta das comisións. Mire, dice o señor secretario, supoño que a retaría, para rematar, a alcaldesa de San Cibrao, o sea, usted, matiza que os problemas de mobilidade non son tal, e son puntuais. Está na acta, non nos dicen eu. É dicir, non o digo eu, dixe usted, e reconoce que non hai problemas de mobilidade no Concello de San Cibrao. Entón, temos un problema. Se usted considera que non hai un problema de mobilidade no Concello de San Cibrao, no polígono industrial de San Cibrao, na calle 3 para incorporarse á vía principal, nas rotondas, o tráfico... Usted pensa... A mí fai moita gracia cando dice non fala cos empresarios. Mire, eu non falo cos empresarios. Eu tomo café cos empresarios. Eu como cos empresarios. Mire, invito tanto a usted como o diputado non adscrito a que me traigan aquí ao señor José Antonio e que diga que non quere a Ronda Leste a 52 a 76. Que me diga a min, que me diga aquí, porque eu tamén falo con ele. Mente? Que me diga aquí, cando dicen que a prioridade. Porque es que, además, ustedes falan de coordinar. Vamos a ver, si tardaron 17 anos para desenrolar unha ampliación do polígono, como usted reconoceu na anterior moción, 17 anos. Vamos a esperar a que se faga a estación de mercadorías para que ustedes tarden 17 anos en facer unha circunvalación. Claro, non, pregunto, van a tardar 17 anos. Pero é que de 2010, mire, de conto, onde teño aquí? Teño por aquí. Bueno, o buscarei. No, mira, tiña por aquí. Aquí está, mire.
Mire, Alfonso Rueda Valenzuela, conselleiro de Presidencia, Administración Pública e Xustiza do secretario do Consello da Xunta de Galicia. Que o Consello da Xunta de Galicia, na súa reunión do día 8 de abril de 2010, adoptou, entre os outros, o seguinte acordo: desistir da tramitación do procedimento iniciado para a aprobación do plan da Val da Rabeda, todos conocidos, sometido a información pública, non obstante, manteránse as actuacións relativas ao campo industrial de Paderne de Allíz e ao Parque Empresarial da Rabeda Suroeste Taboadela, que se tramitarán mediante proxectos sectoriales. 2010. Pero que necesitan? 50 anos para desenrolar un polígono industrial, como Paderne. Pero que vostede, mire, a verdade, que debería poñerse colorada cando dicen que teñen demanda de grandes empresas para situarse no polígono, non sei cuántos metros dicía tal, e non son capaces de facilitar o chan industrial. Pero que debería poñerse colorada cando a Xunta de Galicia, que é a responsable do chan industrial, non é capaz de deixar marchar os empresarios porque non se pode colocar. Isto é políticamente inaceptable, señora vicepresidenta. A Xunta non cree en Ourense, abandona Ourense e vostedes son parte do mesmo. É dicir, cando está reconocendo que por un lado non teñe plan de mobilidade, que non teñe problemas de mobilidade, que non se pode facer ao mesmo tempo, que non votamos a favor do plan da estación de mercadorías. O votamos antes, o votamos hoxe, e o votaremos para a semana que ven se volven a traer. Votamos a favor, sin problema ningún. Pero é vostede o que non quere reivindicar a Xunta de Galicia cando hai 20 millóns de euros anuales no plan sectorial, 20 millóns de euros no plan sectorial anuales para desenrolar o plan sectorial. E agora en que? Nada. Que marchará para Coruña, para Pontevedra, tal. Oxe 20 millóns de euros anuales que usted cifraba en 30, onde están? Por que non lleven algo a Ourense? É que claro, é que me está contando unhas cousas, é que son 20 millóns. E eu, indudablemente, isto non é un problema do polígono industrial e da alcaldesa de San Cibrao. Isto é un problema dos empresarios, dos transportistas que perden pasta ou ter que ir 6 kilómetros para lá, para aquí, a mobilidade, o tempo que perden, os traballadores que van. E tamén os usuarios xeral, como dicía a portavoz do Bloque, tamén o sufrimos. E vostede é moi triste que non reconozca que hai un problema de mobilidade e facilitar, entre outras medidas que pode poñer encima da mesa, que as aplaudiremos e votaremos a favor se non hai problema, pero é que esta é unha delas, e é primordial facer a circunvalación toda do polígono para quitar o tráfico pesado. E se non o ve vostede, entón temos un problema. Se vostede non o ve, temos un problema. Moi ben. Sí. Por as emendas, porque non aclarei o tema das emendas. O tema das emendas. Vamos a ver, o Bloque Nacionalista Galego nos trae dos emendas, que podemos totalmente estar de acordo, pero bueno, a segunda está contemplada no noso punto, a máis moi explicitado, o segundo punto. Entón, creo que non é redundar na mesma, é dicir, estar a Xunta de Galicia, a Diputación de Ourense, aos compromisos públicos adquiridos no foro, que están literalmente escritas así. E a terceira, pois totalmente de acordo, é dicir, pero podemos poñer un punto máis e engadir este, que é a mesma emenda que fai o Partido Popular, que tamén estamos de acordo, pero non como institución, sino como engádega. O terceiro punto, que é o mesmo que fai o Bloque, entón isto a que tanto o Partido Popular e o Bloque cheguen ao consenso, e se lle pareceme que a redacción está máis completa a do Bloque Nacionalista Galego, e incluímos un terceiro punto onde estamos ao Estado, como ustedes queren, sin problema ningún, o Estado, sin problema ningún, para unha emenda de engádega e faguer en vez de 2 puntos, 3 puntos, e aprobamos así desa maneira. Moi ben. Vamos co turno de... Segundo turno. Ben, pois na moción do Partido Socialista que defende don Álvaro Vila con tanta vehemencia, falase de coordinación e coherencia. Entón, polo tanto, voume cinguir novamente a coordinación e a coherencia. Miren, cando vostedes na Diputación de Ourense, no Concello de Ourense, no Parlamento de Galicia, votan a favor de algo, a coherencia e a coordinación supón ou debería traducirse en que no Parlamento Español, no Congreso, no Senado, é dicir, nas Cortes de España se votara o mesmo. O resto é palabrería. O resto é palabrería. E iso é o que se está traducindo hoxe aquí, o que se está entrevendo hoxe aquí. Pero, ademais, convido de novo a outra reflexión, hoxe estou reflexivo. Cando se fala nesta moción de financiamento autonómico privado de algo que ascende
dunha infraestructura que ascende a 30 millóns de euros, pregúntome o seguinte: cando alguén privatiza certos servizos en outros ámbitos, noutras administracións, berramos en contra del. E agora resulta que unha infraestructura esencial que pertence a unha rede estatal, que pertence a Adif e a Renfe, que pertence a un Ministerio de Transportes, queremos que se financie de xeito privado. Eu non sei se iso pode interpretalo como que é o inicio da privatización da rede ferroviaria española. Faga o mirar e reflexione sobre elo. Financiamento autonómico privado. O do autonómico parece fenomenal, pero desde logo o de privado, francamente, nun partido como o seu, sorpréndeme. Cando vostedes están supostamente en contra de todas esas privatizacións. Bueno, tiña moito máis que dicir, pero bueno, vaisemo tempo. Estamos falando de ferrocarril e de estacións. Para cando entón a terminal de AVE en Ourense? Volvo a repetir o que dixen antes. A Asociación de Empresarios, don Álvaro Vila, eu sí que lle respondo ás súas afirmacións. Claro que quere a Ronda Leste, claro que quere. Pero saben cales son as súas prioridades. Esas prioridades non son as que vostede asume. As prioridades son estación de mercadorías en San Cibrao e transporte metropolitano ou extensión de liñas. Pero vostede debe ser o intérprete de todas as súas inquedanzas do grupo de empresarios e dos colectivos sociais e faise eco das que a vostede lle parece, intentando asumir unhas prioridades que non son as deles. Non son as deles. E a política está para resolver problemas e para trasladar as inquedanzas dos axentes sociais e dos veciños e das veciñas. Pois trasladémolas, son estas. Moitas grazas. Moitas gracias. Democracia non, Bénega. Sí. Perdón, pensei que iba a falar de democracia ourensana. Bueno, con respecto ás enmendas, decirlle ao Partido Socialista, vamos a ver. No seu segundo punto, nos o que non entendemos e o que non queremos que se meta neso é, a partir do punto outubro do 25, garantan a resolución do acceso viario por estrada forma parte integrante do plan de desenvolvemento da estación de mercadorías ferroviarias de San Cibrao, de xeito que ambas actuacións avancen de forma coordinada e coherente. Vale. O foro o que pide é o foro industrial o que solicita é a creación da estación de mercadorías. Non queremos mezclar, por eso fixemos esa emenda de sustitución. Entonces, parécenos máis correcto a nosa postura e aceptamos tamén a emenda do Partido Popular, posto que é moi similar a noso terceira punto, pero eu creo que deberían de pensalo para que esta moción poda sair adiante e aceptar a nosa emenda de engádega, que non deturpa para nada a súa moción e non deturpa para nada o segundo punto, en realidad, simplemente elimina algo que non pide o foro industrial, e creo que quedaría, realmente desde o BNG pensamos que quedaría moito máis correcto que manter a súa segundo punto. Pensamos que isto é moitísimo mellor. Pero, bueno, depende do Partido Socialista tamén anunciar que se o Partido Socialista se mantén na súa postura, nos absterémonos. Se acepta a emenda de sustitución, votaremos a favor. E unha cousa que lle quería decir, aínda que non é... Bueno, o de coordinado, que o outro día tamén nos deu lugar a un debate. Coordinado non quere decir simultáneo. Correxindo a Xosé Carlos, non é simultáneo, é coordinado. E agora que estamos en tempos futboleiros, un exemplo moi claro é o Mundial. Os partidos xoganse de forma coordinada, porque non se pisan uns a outros, pero non son simultáneos. Lóxicamente, temos, iba a decir por desgraza, un mes de competición. Entón, simplemente aclarar eso, porque parece que estamos aquí que ten que ser todo ao mesmo tempo. Evidentemente, se for ao mesmo tempo e por a mesma razón que expresei antes, non o faríamos, non sería posible nada desto que ven nesta moción, posto que a 76 nin está por ahora, non sei se lle espera, algún esperará, pero non está.
Entón vamos a levar tempo, se fora coordinado e simultáneo, non poderíamos facer absolutamente nada. Entonces, bueno, pois a ver que acordan no Partido Socialista, dependemos absolutamente da súa opinión, da súa razón, para que teñamos, digamos, o sentido do noso voto, en realidad. Moitas grazas. Moitas gracias, María. Marta. Gracias, presidente. Bueno, señor Vila, insisto, ao Concello de San Cibrao, ao polígono de San Cibrao siguen vindo empresas, queren vir empresas e non ten ningún problema se estuéramos tan mal e houvese uns atascos terribles que son en momentos puntuais, e os sufro, son as 9 da mañá, as 2:30, cando salen principalmente algunhas empresas que teñen máis de 300 traballadores e salen todos a vez e por eso se forman esas colas que non chegan a un minuto nin a 2 minutos. E os vivín porque que eu son traballadora dunha empresa, como saberán, non vou a presumir, con toda a humildad, soy trabajadora dunha empresa del polígono de San Cibrao, e entonces tiñamos unhos turnos os que salíamos e formábanse unhas colas. E isto estoulle falando de fai moitos anos. Hoxe, é verdade que hai moita máis, gracias a Deus, porque están vindo empresas. Si empresas do ámbito comercial como Obramat visen un problemón gordísimo, non virían a San Cibrao, pero vostede joroballe, sinto decilo, e veñen a San Cibrao e non hai ese problema que di vostede. Outra cousa que queramos mellorar, e as prioridades dos empresarios eu as escoito e me reúno con eles a menudo. E entón, vostede non é así, pero bueno, fale o que vostede queira. Non é así. Hai un problema de mobilidade no noso concello, claro que sí, no polígono, e estamos tratando de situalo, de solucionalo de varias maneiras. E a realidade é que a maior parte dos traballadores que veñen ao polígono é da cidade de Ourense, co cual non van a utilizar esa vía que vostede propón. Algunha cousa máis quere que lle diga? Esa vía, señores e señoras deputados, é para ir a Madrid, porque os que vayan a Vigo non van a ir por aí. De feito, xa non utilizan a conexión que hai. Temos aforadores, medimos o tráfico. Sabe, señor Vila? Entón, non vai a solucionar, porque a maior parte de traballadores veñen de Ourense. Vai a ser unha axuda? Sí. Vamos a reclamar para todos e todas que lles quede claro dende o Concello de San Cibrao a Xunta de Galicia a construción desa vía? Sí. Pero a prioridade fundamental dos empresarios e, por suposto, o Concello vai estar ao lado deles é a estación de mercadorías e o transporte urbano. Terceiro lugar, esta vía estámola pedindo, pero se está facendo xa outra vía que vai aliviar moito, e queremos solucionar o problema de que todo o transporte de Pereiro veña pola calle principal do polígono. Vale? Entón, todo ese transporte que ven hoxe do polígono de Pereiro poderá ir, os que vayan dirección Madrid e incluso os que vayan dirección Vigo, por esa circunvalación que vai a solucionar e foi pedida tanto polo alcalde de Pereiro como polo anterior alcalde de San Cibrao, Pedro, e está en licitación. Se vai a poñer en licitación en breve, estáse coa expropiación. Entón, sí que se leva avanzado, o que non pode pedir todo para o Concello de San Cibrao. Hai que establecer unhas prioridades. Ora está seca ampliación, despois virán as vías? Posiblemente, claro que sí. E eu vounas a reclamar, pero que non me pode vostede forzar a decir o que vostede queira que eu diga. Non vai a ser así, señor Vila. Non coñece vostede mellor o polígono de San Cibrao que eu. Non o coñece vostede mellor. É imposible. Nin que os veciños e veciñas de San Cibrao. É imposible que o coñeza vostede mellor que a nós, que vivimos ali. Entonces, si vostede acepta a emenda do BNG tal cual está e sustitúe o seu segundo punto por o segundo punto do BNG e polo terceiro, este grupo vai a votar que sí. E se acepta a nosa emenda, obviamente tamén. Entendido? Queda claro, o que non vale o seu segundo punto, porque sí que condiciona. Sí que condiciona. El quere que se faga unha cousa, pero como vamos a coordinar a alguén que non se quiso sentar a falar no foro Ourense Industrial? Porque, señor Bernardo e señores do BNG, vostedes estiveron no foro. Vostedes, o seu deputado, estivo no foro. Saben cantos había do Partido Socialista? 0. Ninguén no foro. Ninguén. Foron invitados, igual que o BNG. O BNG veu, o PSOE non veu. Por qué? Porque non iban a facer algo en contra do que lle está dicindo o seu goberno. Entonces non vale agora vir aquí a pedir, a facerse, a rasgarse as vestiduras en favor dos empresarios, para logo nin siquiera acudir a unha reunión que eles estiveron programando con vostedes un montón de veces, cambiaron a data un montón de veces e todas a rechazaron e non se presentaron ali. E ahora ven aquí, oiga, acepte a emenda do BNG ou a emenda do Partido Popular e nós vamos a votar a favor. Si non, pois nos verá en contra. É o que vostede fai.
creo que debería salir polo ben común por unanimidade. Vostede pense o ben, porque creo que non leu ben nin a súa moción. Moi ben, turno de peche. Sí, breve, señor presidente. Vamos a ver, só unha aclaración a portavoz do BNG. Vamos a ver, no plan sectorial da Xunta é que como nombran Londa Leste a 52 a 76. É como ven no plan sectorial, por iso nombramos así. Ni máis, ni menos. Non dicimos que haya unha a 76. É que o plan sectorial da Xunta que fixo fai moitos anos pon a 52 a 76. E agora, o sea, canto máis fala a señora vicepresidenta, ahora me dice que o primer trazado que pouco menos que non vale para nada, é dicir, que non impide a mobilidade, é dicir, que fixo a redacción do proxecto do primer trazado? A Xunta de Galicia, entendo eu, que presentou o Fondo FEDER, que pagou o 80%. Entón, agora me dice que eso, a verdad que prácticamente non resolve nada. Quen vai fazer a redacción do segundo proxecto? A Xunta de Galicia, entendo eu. Entendo eu tamén. É dicir, eu sei por onde pasa, que pasa ya ao lado da orella de algunhas casas de Tabodela, só sei perfectamente. Como que non teño? Teño no meu despacho o plan sectorial, claro que teño. O que pasa é que non sei por onde pasa. Claro, é que pasa ao lado de Vicalla e toda esta historia. Claro que sei por onde pasa, perfectamente. Claro, pero si queremos, si facemos un proxecto que naquele momento os cuartos que costou, si temos 20 millóns no plan sectorial, 20 millóns anuales para gastar, pois facemos un proxecto que realmente nos valga para algo. Se isto agora reconoce e tal. Mire, para rematar, o tema da moción, non hai problema ningún aceptar a moción de engádega do bloque, si eso lle vai impedir, digamos, tal. Ahora, o que digo eu, vale, que podemos cuantificar esta xenda de mercadoría? 6, 7 anos facela? Dentro de 6, 7 anos nos peñemos entonces a desarrollar a Londa Leste? Bueno, pues iremos ca Londa Leste dentro de 15 anos. Se non somos capaces de facer dúas cousas ao mesmo tempo, non hai problema ningún. Por o Partido Socialista non pon problema ningún, aceptamos a emenda de engádega do partido do BNG e votamos todos a favor e nos quedamos tan anchos. E remato, porque neste debate me tal. Pero eu creo que é moi preocupante que o Concello de San Cibrao, representado neste caso por a súa alcaldesa, diga que non hai problema de mobilidade no polígono de San Cibrao. Cando pensábamos que o problema era da Xunta de Galicia, que non invertía en Ourense, nos encontramos co propio Concello de San Cibrao que non demanda as infraestructuras necesarias para aliviar o problema de tráfico e mobilidade no polígono industrial. Paréceme, sencillamente, moi lamentable. Moitas gracias. Pido a palabra por alusións porque está dicindo algo que non dixen. Acabo de decir aquí e supoño que se recoñerá. Non, na acta acabo de decirlo aquí que sí que hai un problema de mobilidade puntual, e eu insisto, e non diga cousas que eu por favor, señor Vila, xa lle chega, deféndase vostede como pode e deixe os demais que nos defendamos. Vostede é do Concello de Taboadela, así que preocúpese do seu concello. Animo que se preocupe del e deixe os demais que nos preocupemos dos nosos. Bastante problema temos. Cada un co seu concello. Preocúpese do seu, señor Vila. Bueno, algunha cousa. Como queda logo ao final? Admiten a emenda do bloque, sustituye o segundo punto, queda a emenda do bloque de segundo e terceiro, non? Vale, todos de acordo. Vale, perfecto, para saber o que vamos a votar agora. Nada, é simplemente dúas outras cousas. Eu creo, volvo a dicir o mismo. A ver, creo que todos estamos buscando a finalidade. Eu creo que de se desenvolvan realmente os polígonos. Últimamente non falamos máis que a facer, ou xa non facemos máis que a falar desto. Bueno, en principio, a ver se é verdad que tamén se van conseguindo cousas. Eu creo que eu alégrome de que acepten esa emenda, non? E, polo tanto, podemos chegar a un consenso na que efectivamente todo o mundo vote por a racionalidade, porque usted di que, señor Vila, de que non é unha cuestión de prioridades. Eu creo que sí. Eu creo que sí, que non, o sea, unhas cousas son as necesidades e outra cousas son as prioridades. Necesitamos moitas cousas, pero cando non as podemos facer todas ao mesmo tempo, é importante priorizalas. E se non podemos facer ao mesmo tempo a estación de mercadorías, o transporte metropolitano, a circunvalación, pois tenemos que priorizar que é o que temos que facer e centrarnos. Eu creo que iso o temos todos. Pois ten o seu concello e eu no meu, teño 40.000 necesidades, pero teño o diñeiro que teño. E eu teño que decir, pois, se das 20 necesidades que teño, podo coller 5, non coller 5 primeiras, collo as 5 máis necesarias.
E eu creo que aquí tamén é importante, e se os empresarios priorizan da maneira que eles señalan, pois eu creo que debemos de facer caso a eso. Eu creo que estamos de acordo, así que vai a seguir adiante. E xa unha cuestión non está... está o señor Fran Lorenzo ali. Alégrome que este, porque me gusta contestar. A mí pareceme moi ben a descripción de que fai, efectivamente, usted notase que é un técnico e que, por tanto, sí que sabe estimar perfectamente as necesidades, as cousas que faltan. Usted falou de que pa Xunta Ourense non conta dicindo todo o que non fai. Non dixo nada do que fai. Lógicamente, é un xogo político moi chulo. No, sí. Que hai? Una cosa que hace sí es parchear aceras. Bueno, creo que fai algo máis capaz. Despois de 10 años parchear unas aceras. Espera, creo que fai algo máis que eso, porque estamos falando de sendas, estamos falando de múltiples actuacións que se levan a cabo no Concello de Ourense, desde logo, bueno, é mellor casi parchear aceras que ter as calles levantadas e paralizadas, non? E non rematar ninguna obra. Eso me parece tamén importante. Eu creo que hai cousas que non que efectivamente non fan. Agora, isto é unha cuestión de credibilidade tamén. E eu, igual que non conozco o seu programa industrial de Ourense, nin as súas prioridades da súa forza política para a industrialización da provincia de Ourense ou o desenvolvemento das distintas zonas industriales de Ourense, tampouco coñezo ese plan transformador e de necesidades. Eu non vexo que ustedes, desde logo, prioricen as súas reivindicacións, algo co que eu estou completamente de acordo, non porque lle afecta a outra administración, senón porque é necesario. Onte mesmo viña efectivamente en AVE desde Madrid e me chama a atención pois eso, a situación da estación de tren de Ourense. Pero eu tampouco vexo que para vostedes que levan 7 anos no goberno estén insistindo como un martillo pilón nunha necesidade dese tipo, non reivindicando desa maneira, non o vexo. Eu, desde logo, se fora alcalde de Ourense, tería clavado entre peito e a espalda esa reivindicación e faguería o que tiño necesario, ou todo o que fora necesario. Eu non vexo que ustedes fagan esa prioridade como algo necesario, non? Nin que tampouco se arrarren as vestiduras ca paralización da circunvalación ou do tramo da ronda, ou sea, da circunvalación do que é a continuación da liña de alta velocidade, o peche da liña de alta velocidade. Tampouco o vexo e así sucesivamente. Así que para reivindicar as cousas tamén hai que ter credibilidade e eu creo que vostedes tampouco teñen unha credibilidade tan grande, nin creo que o de sempre. Aquí sempre, todas as cousas que pasan mal na provincia é culpa do Partido Popular, todas. Pero, entonces, a xente, digo eu, a xente será tan retrasada e será tan masoquista que a nós nos dá unhas amplias maiorías, ya vostedes que intentaron ser chave, fazer moitas cousas, non lle recoñecen igual que outros que están na oposición eternamente. Non sei, eu creo que temos que a xente debe ter a inteligencia suficiente, evidentemente, para saber o que hai, non? Entonces, bueno, eu simplemente pido un respeto democrático. Igual que cando digo que se fala en nombre de Ourense, debe facelo quen ten unha maioría, é o mínimo que pido. Eu tamén sei que ustedes teñen unha maioría no partido en Ourense Capital. Bueno, pois eu tamén respeto a súa opinión no que ustedes fan no Concello de Ourense, porque teñen unha maioría. Nos gustou ou non, teñen unha maioría. Nos pode gustar máis ou non. Eu tamén pido un pouco de respeto ás maiorías que temos noutras institucións, vale? Bueno, pois vamos a votar, sí? A ver. Simplemente un matiz, cando usted falaba de prioridades, claro, son dúas actuacións que lle pedimos a administracións distintas, é dicir, o problema de cuartos, a estación de mercadoría ya pedimos ao Goberno do Estado e a Ronda Leste ya pedimos a Xunta de Galicia, é dicir, son complementarias totalmente que podense facer porque a inversión son as administracións distintas, nos pedimos os cuartos aos mesmos. Vale, que eso creo que quedou suficientemente claro. As prioridades marcaron as que as tiñan que facer. Bueno, vamos a votar. Dos primeiro sería votar a emenda do BNG, non? Se se acepta, non? Vale, votamos a favor. Bueno, nos votamos a favor. Entonces, ahora, cas emendas, votamos a moción. Vale? Vale, sale por unanimidade. Vamos ca última das mocións, neste caso a 14, o punto 14, que é a moción do Grupo Provincial do BNG sobre o papel da provincia de Ourense como xeradora de energía eléctrica, a falta de industria e as necesidades de reverter a recadación hidroeléctrica nos concellos afectados. Señor Bernardo. Moitas grazas. A provincia de Ourense hoxe é un dos territorios máis despoboados do Estado,
con a poboación de alrededor de 305.000 habitantes en 92 concellos, moitos deles por debaixo dos 2.000 habitantes. E cunha realidade de avellentamento e perda de poboación, sobre todo nos estratos máis novos, que é certo que agora mesmo se está vendo, de algún xeito paliado coa incorporación de inmigrantes. Sin embargo, Ourense é unha potencia enerxética a escala estatal, especialmente no ámbito hidroeléctrico. A provincia localiza máis de 50 centrais hidroeléctricas que suman máis de 2.500 megavatios de potencia hidráulica instalada e unha produción anual que supera os 5.400 gigavatios, dos cales só 1.200 son empregados dentro da propia provincia, é dicir, que prácticamente produce 5 veces máis do que consume. A esta realidade súmase a presenza de centrais de bombeo e agora moitas máis centrais reversibles que queren poñerse e de outros aproveitamentos como enerxía eólica, o que converte a Ourense nun verdadeiro pulmón enerxético que exporta grandes cantidades de electricidade renovable ao conxunto do sistema eléctrico, mentras moitos dos concellos que soportan esas infraestructuras padecen déficit de servizos, falta de industria e perda continuada de habitantes. Os concellos afectados polos encoros e polas instalacións hidroeléctricas reciben diferentes tipos de ingresos, é certo. Impostos municipais como IBI, instalacións de ben inmobles das empresas eléctricas, o ICIO, no momento das obras ou outras tasas locais, así como os efectos indirectos da recaudación da Confederación Hidrográfica a través de tasas e cánones. Sin embargo, a experiencia amosa que a asistencia a estes ingresos non garante nin a fixación de poboación, nin a xeración de tecido industrial local. De feito, en poucos casos, os concellos con maior carga de encoro e instalacións hidroeléctricas son aqueles que medran en poboación. Esta situación xera unha evidente asimetría territorial. Ourense, en particular, moitos concellos rurais da provincia funcionan como territorios extractivos de enerxía renovable, mentras o valor engadido e a industria e boa parte do emprego asociado á cadea enerxética se localizan fora, en áreas urbanas e noutros territorios mellor dotados de infraestructuras e servizos. A combinación de alta xeración eléctrica, baixa densidade de poboación e escasa industria é un síntoma de que o actual modelo de aproveitamento hidroeléctrico non está a responder ás necesidades de desenvolvemento local da provincia. Temos un exemplo claro que é o encoro de Castelo de Miño, cuxa construción asolagou boa parte do coñecido como Ribeiro Histórico, as zonas agrícolas máis fértiles. As estimacións dispoñibles apuntan que a superficie agraria útil desaparecida está en torno ás 500 hectáreas, afectando a terras de elevada productividade dedicadas a viñedo, hortas, prados, regadío e cultivos tradicionais. E é significativo que ao mesmo tempo que Castelo de Miño acolle unha das principais centrais hidroeléctricas de Galicia cunha potencia instalada próxima aos 135,6 megavatios e unha produción media superior aos 500 gigavatios anuais, o territorio soporta as consecuencias económicas e sociais derivadas desa perda de terras agrícolas, alteración da paisaxe tradicional e da limitada reversión local dos beneficios xerados pola explotación hidroeléctrica. Así, tomando un dato, o 1960 como ano de construción da presa, o padrón de habitantes daquel momento dábanos 4.832 habitantes empadroados. No ano 2024, o número de empadroados estaba en 1.292, menos da mitade. Dende a perspectiva de xustiza territorial e de transición ecolóxica xusta, resulta imprescindible avanzar cara a un modelo no que se recolla o seguinte: unha parte significativa da recaudación vinculada aos aproveitamentos hidroeléctricos e o dominio público hidráulico debe revertir de maneira estable e directa nos concellos e sociedades afectadas en función de criterios obxectivos como criterio de potencia instalada, superficie inundada, impacto social e ambiental. E tamén debe porse en marcha un plan industrial e desenvolvemento económico ligado á enerxía que cree ciclos productivos completos nas comarcas afectadas, promovendo a actividade industrial e de servizos avanzados, emprego estable e oportunidades para a poboación moza. Para iso precisa unha discriminación positiva para as actividades económicas nestas comarcas. A Diputación Provincial de Ourense, como administración de carácter municipal e próximo ao territorio, ten a responsabilidade de liderar esta reivindicación e de promover políticas que convertan os recursos enerxéticos da provincia en oportunidades reais de desenvolvemento socioeconómico e fixación de poboación. Por iso propomos os seguintes acordos. Primeiro, reivindicar a reversión da recaudación
hidráulica nos concellos. A Deputación Provincial de Ourense insta ao Goberno do Estado e as confederacións hidrográficas competentes a establecer un sistema específico de reversión territorial, polo cal unha parte significativa da recaudación procedente de tasas e cánones vinculados aos aproveitamentos hidroeléctricos e ao dominio público hidráulico revirte directamente nos concellos da provincia afectados por encoros, centrais hidroeléctricas e infraestructuras asociadas, en función de criterios obxectivos como a potencia instalada, a superficie inundada e o impacto social e ambiental. Segundo, exixir un novo modelo de compensación ás sociedades e territorios enerxéticos. A Deputación Provincial de Ourense insta a Xunta de Galicia a que nas súas relacións co Goberno do Estado e coas empresas concesionarias defenda un novo modelo de compensación territorial que recoñeza o papel da provincia de Ourense como territorio xerador de electricidade renovable e garanta unha participación adecuada dos concellos nos beneficios económicos asociados á explotación hidroeléctrica. Unha tarifa eléctrica galega diferenciada e que recolla a realidade que é en Galiza onde está instalada a maior parte da produción hidroeléctrica do Estado español. Tarifa eléctrica que redunde nunha reducción sustancial do recibo eléctrico ás unidades familiares usuarias dos concellos afectados por encoros. Terceiro, impulsar un plan industrial e de desenvolvemento legal ligado á enerxía. A Deputación Provincial de Ourense comprométese a impulsar en colaboración coa Xunta de Galiza cos concellos afectados e cos axentes económicos e sociais a elaboración dun plan industrial de desenvolvemento local ligado á enerxía hidroeléctrica na provincia de Ourense, orientado a promover a implantación de industrias e servicios ligados á transición enerxética nos concellos con encoros e centrais, favorecer proxectos de economía social, emprendemento local e turismo sostible vinculados aos encoros e ao patrimonio natural, condicionar na medida do posible a concesión de axudas e incentivos públicos á localización de investimento nos concellos máis afectados polos aproveitamentos hidroeléctricos e con maior pérdida demográfica e a aplicación da tarifa eléctrica galega con efectos de reducción do recibo do consumo eléctrico as actividades económicas das PEMES ou instaladas ou por instalar nos concellos afectados por encoros. Cuarto, defender a coherencia entre ingresos e fixación de poboación. A Diputación Provincial de Ourense recoñece expresamente que os ingresos municipais derivados dos encoros e das instalacións hidroeléctricas, incluídos IBI, ICIO e outras figuras tributarias, non estarán a garantir por sí sós a fixación de poboación nin a creación de tecido industrial e comprométese a incorporar esta realidade ao conxunto da súa acción política e institucional, promovendo que a enerxía producida en Ourense se traduza en benestar, emprego e oportunidades para a veciñanza da provincia. E quinto, trasladar estes acordos ao Goberno do Estado, ao Ministerio para a Transición Ecolóxica e Reto Demográfico, ás confederacións hidrográficas, á Xunta de Galicia e aos concellos da provincia de Ourense con encoros e centrais hidroeléctricas no seu termo municipal. E continuaremos no seguinte punto. Moitas gracias. Non escritos. É certo que a provincia de Ourense contribuiu durante décadas á produción de enerxía eléctrica, o que foi fundamental para o desenvolvemento de España e trouxo poucas ventaxas a Galicia, e menos aínda a Ourense. O que, desde logo, é indiscutible é que a construción de encoros e aproveitamentos hidroeléctricos tivo importantes custos territoriais e sociais. Moitas familias vironse obrigadas a abandonar os seus lugares de residencia, desapareceron explotacións agrarias e quedaron anegadas terras fértiles que constituían unha fonte de riqueza e actividade económica para numerosas comarcas da provincia, o que levou, en moitos casos, a incrementar a emigración. Pero tamén tivo unha gran repercusión na cultura e nas tradicións propias de Galicia. Coa construción de encoros, non só se anegaron vales, tamén se arrinconaron as nosas tradicións e a forma de ver Galicia e a nosa idiosincrasia. Tamén é certo que moitos dos territorios soportaron estes sacrificios, continúan hoxe afrontando importantes problemas demográficos e económicos. Por iso resulta lexítima esta reivindicación. Por todas estas razóns é importante reflexionar sobre o retorno que debe recibir o territorio pola riqueza que xera. Comparto que os concellos afectados deban participar de maneira xusta nos beneficios derivados do aproveitamento dos seus recursos naturais. Tamén comparto a necesidade de seguir mellorando os mecanismos de compensación territorial, promovendo políticas que favorezan o desenvolvemento económico, a creación de emprego e a fixación de poboación. Isto, ademais, lévame a pensar que non todas as propostas incluídas na moción teñen a mesma viabilidade xurídica e económica e deberían ter, ao mellor, un pequeno enfoque diferente. En concreto, a chamada tarifa eléctrica galega constitúe unha reivindicación política coñecida, pero a súa implantación efectiva depende de cambios normativos de ámbito estatal e mesmo do marco regulatorio europeo. Non se trata dunha decisión que poda adoptarse unilateralmente. E debemos traballar para que estes cambios podan ser realizados a maior brevidade.
Por iso, considero que, ademais de apostar por unha tarifa ou por un modelo, ou como lle queramos chamar, diferenciado, debemos traballar tamén para que isto teña unha repercusión, uns resultados de aplicación máis inmediata entre a veciñanza. Incrementar a participación dos territorios nos ingresos xerados polos aproveitamentos hidroeléctricos, impulsar políticas activas de desenvolvemento económico, favorecer a implantación de empresas e mellorar as oportunidades laborais son obxectivos alcanzables e necesarios. Pero o verdadeiro reto non consiste únicamente en compensar o pasado. O verdadeiro reto consiste en transformar a riqueza que se produce nestes territorios en oportunidades de futuro. A cuestión fundamental non é canto ingresan os concellos, non só polos encoros, senón como conseguimos que os mozos poidan vivir, traballar, desenvolverse e desenrolar os seus proxectos vitais nestas comarcas. Resumindo, o prezo da electricidade en España forma parte dun mercado eléctrico estatal e integrado no mercado europeo. Unha comunidade autónoma non pode decidir unilateralmente que os seus cidadáns paguen menos pola electricidade simplemente porque producen máis enerxía. Pero sí que existen fórmulas indirectas. Por exemplo, bonificacións ou descontos financiados polas administracións públicas, reducción de impostos autonómicos relacionados coa enerxía, fondos de compensación territorial financiados con cánones hidroeléctricos, axudas específicas para familias, empresas e industrias situadas en zonas produtoras e modificacións legislativas estatais que permitan compensar as zonas afectadas polos encoros. O principal obstáculo é que unha auténtica tarifa eléctrica ou un modelo diferenciado por territorio chocaría cos principios de unidade de mercado e igualdade tarifaria do sistema eléctrico español. E hai que esforzarse para mudar precisamente estes obstáculos legais. Creo que hai fórmulas e creo que todas as propostas que fixen aquí como esas fórmulas son xa aplicadas en algún lugar de Galicia. Creo pensar eso. Moitas grazas. Moitas gracias. Vale, de democracia. Antes de nada quiero pedir perdón porque voy a intentar disimular mi alegría, pero me cuesta mucho. Y digo, no lo hagas, Rafa, no lo hagas, Rafa, no lo hagas, Rafa. Pero bueno, nunca me hice mucho caso, así que no le voy a hacer caso a Rafa y no lo puedo evitar. Señor presidente, tenemos un problema, Whitney Houston. Tenemos un grave problema, pero sabe que puede contar conmigo. Puede contar conmigo para siempre. Y acaba de salir ya la noticia que creo que sabemos todos, lo digo porque tienen ustedes una cara de mala hostia que tira para atrás. Y pone, la audiencia de Ourense ordena archivar la causa contra Jácome por prevaricación. Y ahora tenemos un candidato. ¿Cómo puede...? Porque está Fran, si no le diría, porque está Fran que me está, le digo yo, ¿cómo acabamos con él? Porque el otro día me puse a echar cálculos y debe de tener unas 20 y pico causas que han sido desestimadas. Habrá que buscar una solución. Porque ahora tenemos dos problemas. Uno, ¿cómo acabar con Gonzalo Pérez Jácome? Que se ya sabe que puede contar conmigo. Y dos, ¿a quién ponemos de candidato en el PP? Porque no van a... ¿Pero quién se quiere suicidar políticamente? Porque van a llevar uno de los suelos más suelos del mundo. Yo creo, señor Luis Menor, que debería de ir usted. Casi lo más parecido a un Mbappé en el PP, o es usted o Marta. Yo iría por esa onda. Bueno, lo siento. Sé que no soy una buena persona, pero intento disimularlo. No voy a mejorar, pero disimular creo que puedo hacerlo mejor. Bueno, a mí esta moción me parece muy importante. Perdonad, es probablemente de la que más me he trabajado, porque me interesa mucho. Y es también la que no debería ir a última hora, porque mi cerebro es un cerebro de funcionario. Llega un momento en que me dice, Rafa, hasta aquí llego, ahora búscate la vida. Pero les diré una cosa. He estado mirando qué posibles soluciones hay y la encontré en uno de mis sobrinos. Solo tengo dos y no quiero más. Y mi sobrino se marchó por ahí, por Europa. Y entre los sitios en los que ha trabajado, creo que es ingeniero de alguna cosa de estas, acabó en Dinamarca trabajando en Novo Nordisk, la famosa empresa de Ozempic, que antes de que saliera el producto, vino por aquí y me dijo, oye, Rafa, si quieres invertir tu dinero, invierte en Ozempic, porque hemos desarrollado este fármaco, no sé qué, no sé cuánto. Y digo,
subió un 600%. 600%. Es la única vez que he tenido información privilegiada y me di cuenta de lo fácil que es ganar dinero si tienes información privilegiada. Por eso los ricos cada vez son más ricos, porque tienen información privilegiada. Pero lo que me llamó la atención es, ¿y qué haces tú allí? Y por ahí me dice, estamos haciendo una fábrica de más de 1.000 millones de euros y ¿qué tal estás? Buah, un aburrimiento, porque es en un pueblo. Allí son pueblos pequeños y hacen una fábrica. Y luego le digo, ¿y cuando acabáis? No, están proyectando otra en otro pueblo. Las fábricas. Allí donde las hacen en pequeñas villas, en pequeños pueblos, que por supuesto tienen todas las formas de llegar, facilidades, infraestructuras, lo tienen todo. Por eso, en el norte, los pueblos, las villas, siguen funcionando igual. Eso por una parte. Y luego, donde se produce la electricidad es donde no van allí a sacar, a expoliar la energía. Van allí y te le dan todos los servicios. Y se hacen allí las fábricas. Y se dan allí y se hace el trabajo. Y ya para rematar, porque aunque esto es muy largo, sé que vamos a tener otras formas de buscar soluciones a esta. La única forma de solucionar esto no es aquí en la Diputación. La solución está en el Gobierno del Estado, en la Diputación en el Gobierno central y un poco más en la Xunta de Galicia. Pero para eso hay que cambiar las leyes. Lo primero que habría que intentar es llegar al poder supremo y cambiar las leyes. Porque con estas leyes están hechas única y exclusivamente para gobiernos centralistas, tanto en el gobierno central, que ya su nombre lo indica, como en la Xunta de Galicia. Pero bueno, a estas horas yo ya no estoy para ser persona. Muchas gracias. Vale, solamente por que a alusión foi directa, continúan xa vostedes. Sí, continúan vostedes, pero non, eu non me xa sabe que non me quedo con elas. E, por lo tanto, mire, eu nunca confiei, eu na miña vida nunca confiei en axudas extrañas, e tampouco vou na política, non confiei en que ningún xuez me axude a ganar unhas eleccións. E, por lo tanto, eu non lle desexo ningún mal a nadie que está en política e que tiña un problema judicial. Quizás porque como técnico da Administración de Xusticia coñezo ben o que é estar diante dun xuiz e terminar en moitos casos ca súa vida profesional ou política pois por unha condena judicial. Teño o máximo respeto. Entonces eu non esperaba nada, aínda que podía discrepar ou non, modestamente, da sentencia como todo o mundo, pero por suposto se alguén a acata é un letrado da Administración de Xusticia, un modesto letrado da Administración de Xusticia. No personal non lle desexo nada. Eu non se preocupe, eu alégrome que usted este contento porque o seu candidato, pois parece que de momento non está lesionado gravemente. Pero que non siga metendo a perna así en sitios extraños, porque ao mellor termina lesionado de verdad dunha maneira importante. Eu alégrome nese sentido e non se preocupe. Por o candidato do PP non se preocupe, xa nos preocupamos nós, vale? Usted este tranquilo que nós non vamos a perder o partido, vale? Usted tranquiliño, alégrome que o seu candidato saliera da lesión, non este lesionado, e nada máis do noso, xa nos preocupamos nós. Vale, era solamente para interrumpir este tema e darlle contestación. Continúa o debate nos términos da propia moción. Siguiente... A quen lle toca? Soe, perdón. Moi bons días a todos e todas. Bueno, casi boas tardes xa. Vamos a intentar ser breves nesta moción, porque ora xa por as horas que son. Bueno, como dixemos, temos unha provincia salpicada de encoros e de pequenos saltos que producen enormes cantidades de enerxía mediante concesións que explotan empresas privadas gracias a un recurso público como a auga. Empezamos alá por o ano 1954, pero existen expedientes de fai poucos anos, 2013 e 2015. E tamén agora se están falando de dous megaproxectos tamén bastante importantes pendentes de completar a súa tramitación ambiental. Un dato, as concesións de Peares, por exemplo, vai a caducar no ano 2059. Ainda nos quedan uns cantos anos. Por iso compartimos unha parte importante do diagnóstico que fala o BNG. É razonable reclamar que os territorios produtores de enerxía nos poidamos beneficiar en maior medida da riqueza que xeramos. É razoable falar de desenvolvemento industrial, de emprego e de oportunidades para converter o despoboamento. Levamos falando desto toda a mañá. Ora ben, compartimos o diagnóstico, pero non a falta de concrecións nas solucións propostas. En primeiro lugar, a moción formula a reversión dunha parte de recaudación hidráulica cara aos concellos afectados. Como ben se decía antes, é evidente que os concellos afectados por encoros
e por aproveitamentos hidrolóxicos soportamos durante décadas importantes custos territoriais, que non sempre tuveron unha compensación proporcional ao seu valor económico xerado. Pero tamén debemos ser rigurosos. Estamos a falar de ingresos regulados por normativa estatal, como se dixo, e vinculados a taxas, a cánones e outras figuras tributarias. Calquer proposta deste tipo, sabemos todos e todas, que require cambios normativos e deben responder a criterios obxectivos e transparentes. Esta moción tamén incorpora a denominada tarifa eléctrica galega. Non existe actualmente no Estado, en España, ningunha tarifa eléctrica autonómica ningunha tarifa específica para un territorio polo feito de producir enerxía. O sistema eléctrico funciona baixo unha regulación estatal e europea común, con normas compartidas en materia de mercado, fiscalidade, peaxes e acceso a redes. É xurídicamente inviable. Cando propoñemos un sistema, estamos a romper un sistema de solidaridade entre autonomías. Si ben, como se dixo antes, podemos estar a falar de deducción de axudas directas, pero non propoñer unha tarifa eléctrica galega. O que sí que temos que falar en Galicia é que temos que apostar polas renovables, polo autoconsumo compartido, polas comunidades enerxéticas. O sector enerxético de Galicia se está quedando atrás, señores e señoras. Sinceramente, estamos perdendo o tren. Eu creo que xa o perdimos, o tren das renovables. É urxente que a Xunta aposte de forma decidida polas renovables e pola súa planificación. Dende o Partido Socialista defendemos a cohesión territorial e que o retorno aos territorios produtores deben artellarse mediante medidas viables e efectivas, fondos de compensación, investimentos productivos, apoio ao tecido empresarial e, como non, como xa se fixo e se falou, melloras das infraestructuras e políticas activas de emprego. Na nosa provincia existen concellos con encoros e instalacións hidroeléctricas que perciben ingresos relevantes e que, maila isto, continuamos perdendo poboación ano tras ano neses concellos. Os ingresos derivados dos encoros e das instalacións hidroeléctricas non garantan por sí solos a fixación de poboación nin a creación de tecido empresarial. O problema demográfico non se resolve únicamente con maior número de ingresos, nin coa presencia dunha infraestructura enerxética. Require unha estrategia máis amplia, sustida no tempo e acompañada de medidas concretas. Por iso compartimos a necesidade dun plan industrial e de desenvolvemento local, pero votamos en falta unha maior concreción respecto ás actuacións previstas. Como dixen, compartimos casi todo o diagnóstico desta moción, pero consideramos que como as medidas formuladas precisan unha maior concreción, polo cal o noso voto vai a ser abstención. Moitas grazas. Por ahora nada máis. Moitas gracias. Vamos. Patricia. Estaba despistada. Sí, eu tamén. Dani. Sí. Bueno, pues nada. Gracias, presidente. Bueno, nada, do Grupo Provincial Popular, pues compartimos o fondo desta moción, porque, lóxicamente, pues moitos que estamos aquí temos encoros, temos centrais hidroeléctricas e, lóxicamente, Ourense pues, ten un papel moi relevante na produción de enerxía e iso é unha evidencia, non? Ourense pues, ten un peso enerxético importante, hai 50 centrais hidroeléctricas, según os datos de INEGA hai 25 gran hidráulicas e 25 mini hidráulicas e temos unha produción anual que supera os 5.400 gigavatios hora, por tanto, bueno, estamos falando dunha cuestión que non é menor, non é ninguna reivindicación puntual. Por iso creemos que se é necesario avanzar nunha mellora do impacto económico dos ingresos que reciben estes territorios. Ourense non só pode ser unha provincia produtora, tamén ten que repercutir non ese uso non dos recursos públicos da ocupación do territorio pois, no beneficio dos nosos veciños, dos nosos concellos e das nosas empresas. De todas maneiras, agora ven a reivindicación que se fai, non? Creo que temos que facela con instrumentos que sexan viables. Por iso presentamos unha emenda de modificación, non coa intención de desvirtuar para nada a moción, de feito foi falada con Bernardo, e tamén quero poñer en valor e agradecer non ese espírito de chegar a acordos e de buscar unha unanimidade, e creo que cando esa intención por ambas partes, cedendo un e outro, pois ao final podemos conseguir sacar adiante esta moción que é importante para o noso territorio, non? Entón, o que facemos é ampliála un pouco máis e adaptala mellor pois ao marco competencial actual. Entendemos que é máis axetado falar dun modelo adaptado de compensación que poda traducirse nunha mellora real do recibo eléctrico para as familias e tamén
tamén para as PEMES dos nosos concellos, que limitar a proposta a unha denominación concreta que pode ter máis dificultades de encaixe xurídico competencial. Neste sentido, tamén queremos poñer en valor que Galicia, que a Xunta de Galicia se deu pasos importantes nesta dirección, impulsando a Lei de promoción dos beneficios sociais e económicos dos proxectos que utilizan os recursos naturais de Galicia, cunha norma que precisamente parte da idea de que os proxectos que aproveitan recursos naturais deben xerar beneficios sociais e económicos no territorio no que se implantan. Ese é o camiño que a utilización dos recursos naturais non quede só na produción eléctrica, senón tamén se traduce en novas oportunidades e investimentos no territorio. Tamén compre poñer en valor a creación da empresa Recursos de Galicia, comercializadora pública galega, que abra a porta a que os veciños dos concellos con produción enerxética poidan beneficiarse de descontos no prezo da electricidade, así como de posibles reduccións nas facturas de empresas e industrias instaladas neses territorios. E tamén queremos lembrar que a Deputación de Ourense non parte de cero nesta materia. A Deputación ven sufragando a cota dos 38 concellos ourensáns con encoros integrados en embalses, precisamente para que estes municipios teñan unha voz común técnica organizada na defensa dos seus intereses e que maiormente asiste casi sempre o compañeiro Rosendo as mesmas, ainda estivo estas semanas pasadas en Cáceres nunha reunión. E Fen Embalses leva anos realizando reivindicacións moi concretas, a actualización da tarifa do imposto sobre as actividades económicas das centrais hidroeléctricas, que leva sen actualizarse dende hai décadas, a revisión da tributación das centrais reversibles e a incorporación de criterios sociais, económicos e territoriais nos novos pregos concesionais para que parte dos beneficios xerados pola explotación destas infraestructuras revertan nos concellos afectados. É verdad que o levan facendo e que parece que non acaba de calar a mensaxe, non? Porque non acaban de producirse eses cambios e esas melloras que son tan necesarias, porque efectivamente estamos recibindo IAES, BICES e demais, pero non o suficiente realmente para o territorio que está ocupado e os anos de ocupación dos mesmos. Por tanto, esta non é unha reivindicación nova nin allea ao traballo que xa se está facendo, e o que propoñemos tamén é reforzala, darlle máis forza institucional e situala nos organismos que realmente tamén poden avanzar na materia, por iso incluímos o de dar traslado a Fen Embalses e a FEM, tamén ademais do Goberno do Estado, o Ministerio de Transición Ecolóxica e o Ministerio de Facenda e as Confederacións Hidrográficas e a Xunta de Galicia. O reto non é opoñerse á capacidade enerxética da provincia nin presentar enerxía como unha ameaza, o reto é garantir que os concellos afectados reciban compensacións xustas e que a enerxía producida en Ourense repercuta tamén en Ourense, que repercuta nos servicios, en a actividade económica e que xere, por suposto, novas oportunidades. Ourense ten que defender unha posición común, rigurosa e útil, e por iso agradecemos que se acepte por parte, neste caso, do Bloque Nacionalista Galego, a emenda de modificación do Grupo Popular. Sei que non o dixeches, pero como se estaba falado previamente, podo dicilo. Creemos que mellora o texto, que fai máis viable e que permite que esta Diputación traslade unha mensaxe clara e estamos cos concellos afectados por encoros, que defendemos unha compensación xusta e que queremos que a enerxía que se produce en Ourense se traduzca tamén en benestar e prego e futuro e novas oportunidades. Nada máis e gracias. Moitas gracias. Segundo turno de intervencións, Bernardo. Sí, por suposto que aceptamos. Eu particularmente, o mellor, se son nacionalista en boa medida é por isto, porque entendo que temos que ser protagonistas dos nosos propios recursos. Non podemos estar chorando e dicindo que a ver se nos mandan de Madrid, de Europa, cando moitas veces, efectivamente, e falábase antes, temos unha provincia moi rica, un país moi rico, e o que nos acontece moitas veces é que non somos quen de ser nós os primeiros en aproveitar eses recursos dos que dispoñemos. E ese, para min, é un factor fundamental. Eu non sei se iso é nacionalismo ou non, eu creo que é lógica. E entón, por eso, ás veces trato de que se leve á práctica e entendo que o Bloque así o fai tamén. Fíxense, moitas veces dicen que somos os do non, e eu, ás veces tamén decimos que non, porque ás veces é necesario, non? Pero hai cousas como o eólico, o sector eólico, que é un sector tamén estratégico, como pode ser o hidráulico, no cual, desde un goberno, no seu momento, o famoso bipartito, que algúns denostan, eu defendo, e neste caso concreto, falábase no ano 2009 de poñer en marcha 2.300 megavatios, o 14% deles públicos. Un concurso
que, por certo, priorizaba as cooperativas lácteas galegas, as empresas conserveiras, as empresas de renováveis con base no territorio e sempre con un proxecto industrial ligado. É dicir, que se facía algo desde un punto de vista legislativo que beneficiaba as empresas implantadas no territorio e con aposta industrial por ese territorio. Por certo, dende o ano 2009 que se puxo aquel proxecto en marcha con 2.325 megavatios en riba da mesa, que, por certo, era legal, como así o dixo o Tribunal Superior de Justicia de Galicia e o Tribunal Supremo alá polo 2015-2016, levanse instalado en Galicia 1.100 megavatios, é dicir, moitos menos dos que estaban previstos. E ao respecto das centrais hidroeléctricas, falaba antes a compañera do Partido Socialista que falta concreción e que, ademais, que é moi difícil de conseguir unha tarifa eléctrica galega. Bueno, neste país quero recordar que se cambiou a Constitución unha noite, por un acordo entre o Partido Socialista e o Partido Popular, porque chamaron de Europa que había que portarse bien. E entonces nunha noite pudose cambiar a Constitución. Quero pensar que todos nos poderíamos poñer de acordo inmediatamente en cambiar a legislación estatal, que é a que se aplica neste caso para a distribución dos recursos dos encoros e do resto da industria renovable, de enerxía renovable que existe no Estado español. E ao respecto deso, hai unha tarifa vasca que utilizou un subterfuxio, que era unha potencia específica que era Iberduero no seu momento e que estaba prácticamente confinada no País Vasco, un pouquiño en Navarra e un pouquiño en Cantabria, e o señor Aznar, que o que non era sospeitoso, o señor Aznar, de ser así especialmente nacionalista, chegou a un acordo co PNV para aprobar uns orzamentos do Estado no que fixo unha tarifa vasca. Non, é así, ou non é así. Entón, a partir de aí, eu non digo que non... podemos chamarlle como queiramos, se non queremos chamarlle tarifa eléctrica galega, a mí me apetecía chamarlle así, porque non decilo, non vamos a negalo, pero non lle chamemos tarifa eléctrica galega, chamémoslle como queiramos, pero que efectivamente os beneficios que se xeren no noso territorio revirtan en primeiro lugar no noso territorio. E despois, a partir de aí, eu estou moi de acordo en ser generosos e compartir co resto do Estado español e incluso máis alá das fronteiras do Estado. Pero, claro, o que non pode ser é que efectivamente teñamos concellos que debecen no tempo, mentras os recursos se van fora do que son o territorio do noso país. Nada, agora unha seguinte intervención. Gracias. Vamos a ver. Pois alegrame que despois deste debate ou destes intensos debates hoxe cheguemos a unha conclusión que é que neste último punto podamos ter unha reflexión máis sosegada e que a conclusión sexa que os territorios que contribuíron de xeito decisivo a produción de enerxía deban quedar a marxe dos beneficios non deban quedar a marxe dos beneficios desta actividade. Pero tamén debemos evitar simplificacións. A perda de poboación, e volvemos ao mesmo debate que parece un círculo vicioso, non responde tan só a unha cuestión desta índole, sino que responde a moitas causas. Volvemos á necesidade de fomentar infraestructuras, de crear novos servizos públicos, de fomentar a vivenda pública, de emprego, e que iso é o que realmente xera oportunidades económicas sostibles no tempo que ao final atraerán a poboación. Por iso considero que o importante é que avancemos cara a mecanismos eficaces, como parece que se está falando aquí, que permitan que unha maior parte da riqueza xerada reverta realmente no territorio, e que se os encoros contribuíron ao desenvolvemento enerxético do país, é razoable reclamar que esos municipios poidan contar con máis ferramentas para impulsar o seu propio desenvolvemento. O que debemos procurar é que a enerxía producida na provincia de Ourense sexa, senón tamén unha fonte de oportunidades, emprego e futuro para os veciños e veciñas que viven nos nosos territorios. Moitas grazas. Muchas gracias, señor presidente. Muy rápidamente. En muchos países del norte, los ayuntamientos pequeños tienen un gran poder fiscal. Pueden bajar impuestos para atraer empresas y gestionar directamente incluso sus
geográficos. Lo que nos demuestra claramente los países del norte, en donde los pueblos y las villas siguen teniendo una vida intensa y sin ningún tipo de problemas, porque está demostrado que la gente en los pueblos vive más y se vive mejor. En resumen, que los pueblos no se mueren por una cuestión geográfica, los pueblos se mueren por la política que se aplica en ellos. Con lo cual hay que cambiar la política, hay que cambiar las leyes, pero los que están legislando, y la prueba está en que nosotros siempre nos quejamos de la ley Montoro, que no se cambia, los que realmente tienen ese poder ejecutivo de cambiar las leyes no las cambian. Y como dije una vez en el Concello de Ourense, no las cambian porque sean unos incompetentes, que lo son. No las cambian porque sean medio imbéciles, que lo son. Las cambian porque están viviendo muy bien y les interesa a ellos tal y como están las cosas. Y es una pena porque los que realmente defienden el pueblo, que son los alcaldes, las diputaciones y estas personas que se tienen que currar con toda la gente, pues son unos pringaos, entre ellos yo. Muchas gracias. Muchas gracias. Soy. Moitas grazas. Nada, como decíamos, debate sosegado neste último punto. Nós, desde o Grupo Socialista, sempre vamos a defender que a riqueza xerada repercuta máis nos nosos territorios, pero tanto na hidráulica como todo. Por eso sempre xa dixen antes que poñemos que é necesario facer un plan para mellorar esta enerxía, para potenciar tanto o autoconsumo como, bueno, un plan do sector enerxético que actualmente non o temos. Nada, solamente decir que nos vamos a meter a abstención porque non vemos ninguna medida concreta que isto nos poda dar lugar a poder aprobar esta moción e nos parece un pouco, bueno, que queda ben, sí que é verdade que estaríamos casi que un 100% a favor, pero non vemos ninguna medida concreta. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. Patricia. Nada, brevemente, é que cando falas, por exemplo, do rural, Rafa, eu creo que agora están cambiando moito as dinámicas e moitas veces non era porque non repercuteran os cartos no territorio, porque os concellos todo o que recibimos o repercutimos no territorio, canto máis puderamos, incluso máis. Moitas veces incluso somos as grandes empresas dos concellos, dos propios municipios no traballo, pero tamén é certo que temos unha limitación a nivel estatal que non permite que se poda contratar moito máis e seguramente faría moitísima falta para as brigadas, mantemento e demais e temos esas limitacións. Pero eu creo que veu máis vinculado por un tema social de ir hacia as cidades, da xente deixar o campo porque se nos metía na cabeza que había que estudiar e marchar, e un pouco quizáis iso, non había tan boas comunicacións, non había fibra óptica e demais. En cambio, ahora as dinámicas están cambiando, polo menos no meu concello, casa que sale a venta, casa que se está vendendo. En xente de Huesca, de Palma de Mallorca, de Alicante, de Valencia, unha cousa fora de serie, de Estados Unidos, de Inglaterra, de Holanda, está vindo moitísima xente. Lóxicamente, seguimos traballando con esa parte de que temos, lóxicamente, saldo negativo, porque hai moita xente maior que fallece, pero sí creo que hai que os concellos somos grandes dinamizadores do territorio, cantos máis ingresos teñamos, máis podemos facer e podemos mellorar o noso territorio e urbanizar moito máis as aldeas, que xa de por sí son lugares maravillosos para vivir, para crecer, pero, desde logo, é importante que teñamos aumento de recursos. Por tanto, lóxicamente, habrá que ver cal é a maneira, pois, como dice Bernardo, pois igual hai que cambiar a normativa e a nivel estatal, a nivel europeo, como corresponda, pero, lóxicamente, levamos cos ingresos conxelados, ingresos que temos que repartir, polo menos no meu caso, eu teño que repartir con 2 concellos máis, é dicir, non recibes só logo por ti, recibes por repartindo entre os 3 no que ocupa o territorio e siguen sendo as cantidades de sempre. Por tanto, eu creo que igual que se melloran os IPCs e demais e se suben, pois igual era posible tamén que se melloraran os recursos que recibimos precisamente pola ocupación do territorio e no seu momento ocupación moi complexa e con moita, incluso por parte da xente reacia. Por exemplo, no meu caso non, pero no caso de Castrelo ocupáronse as mellores zonas de viñedo e houve moitas reivindicacións ao respecto. Por tanto, é normal que haxa unha reciprocidade mellor de cara á veciñanza e todo o que se invirta nos pueblos en beneficio dos veciños. Nada máis e gracias. Gracias. Turno de peche, Bernardo. Vale, pois para rematar, o Partido Socialista fala de falta de concreción. Eles aportaron unha emenda e virábamos a ver como concretábamos o asunto, pero eu máis alá deso,
creo que sí que hai cousas que evidentemente se poden facer. Por exemplo, estamos falando de concesións que xa caducaron ou que van a caducar próximamente. Bueno, pois traballemos sobre eso, non? Estamos falando de que se vai facer esas macrocentrais reversibles, que eu xa digo, o mellor sí que poden ser unha oportunidade en canto a o impacto medioambiental que xeran e o aproveitamento que podan ter. Pero, bueno, eso que vai supor para o territorio? Porque a min de nada me vale que van xerar durante 5 anos 2.000 postos de traballo. E despois que? Deixamos aquilo ermo outra vez, que é o que se está a falar. Entón, creo que sí que hai moito traballo por facer. O que non se pode consentir, por exemplo, o que aconteceu co COC de Iberdrola na Rúa, que colleron o centro de mando, levárono para Salamanca e aquí deixáronnos as centrais hidroeléctricas, porque non as podían mover de sitio, claro, senón tamén as levaban. Entón, eu creo que hai cousas, ou non, mellor non as levaban, porque así a zona sulagada quedaba aquí no territorio, non? Entón, estas cousas eu creo que claro que temos que combatilas, claro que temos que ser claros e claro que temos que tomar decisións políticas que impidan eso que, mal ou ben, non deixa de ser un espolio do territorio. E o que hai que conquerir é que eses recursos que se xeran en Ourense queden en Ourense prioritariamente. Eu entendo que a iniciativa privada está para gañar cartos. Eso é evidente, non? Pero, bueno, tamén é certo que o que non vale que despois é que nos digan, porque estamos a falar só en hidroeléctrica de 800 millóns de euros xerados, no que sería na parte comercial. Bueno, pois se serán 800 millóns de euros cun coste mínimo, o que teremos é que repercutiros na nosa provincia especialmente. Porque, ademais, despois, o interesante do asunto é que, por exemplo, Iberdrola paga o imposto de sociedades en Euskadi e outras paganas en Madrid. E ao final nos dicen que nos dan cartos. Digo, pero que nos dan? Se resulta que o que xeramos aquí, donde paga os impostos, é fora do territorio. Non pode ser. É que hai cousas que eu creo que en pleno século XXI non podemos permitir. E é do que vai esta moción. Chamémoslle tarifa eléctrica galega ou chamémoslle outro sitio. O primeiro é defender o noso. E despois somos solidarios con todo o mundo. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Entendo que aceptan as nosas... Vamos, simplemente precisamente para poñer en valor, pois eu creo que ese proceso de diálogo que se leva a cabo nesta institución é que efectivamente vostede renuncia, estando de acordo no sustancial, renuncia a un título que é propio ou que conforme vai moi ligado á ideoloxía do seu partido en aras a chegar a un acordo que sea beneficioso para todos, e nós efectivamente renunciamos tamén, ou seja, nos apoiamos a esencia da moción, efectivamente, precisamente porque estamos de acordo en antepoñer os intereses de Galicia e do partido por encima de etiquetas ideolóxicas. Cando hai cesións por ambas partes, a vostede o mellor le chaman a atención porque renuncia a tarifa eléctrica galega e a nós porque apoiamos unha moción do bloque que en esencia reivindica algo similar. Eu solamente unha cuestión respecto desto. Eu creo que este espírito que debemos ter respecto das enerxías ou respecto, sí, das fontes enerxéticas xa consolidadas e que supuxeron efectivamente un ataque importante a noso país no seu momento, a instalación de empresas hidroeléctricas. Eu creo que hoxe hai mecanismos na instalación de novas enerxías, por iso eu digo que debemos ter amplitude de miras na instalación de novas enerxías que sí que revirtan hoxe claramente na nosa provincia. É dicir, por iso eu digo que temos que ter amplitude de miras, porque pensar que unha central reversible é xa de por sí mala, bueno, eu digo con tal, ou pensar que os eólicos, ou vostede decía que non se instalaron tanto, menos instalaron tanto entre outras cuestións porque houve dificultades judiciales moi gordas para instalalos, e resolucións judiciales constantes en contra desa instalación. Eu creo que simplemente ter amplitude de miras para unha, por suposto, preservar sempre o medio ambiente e cumplir a legislación. Ese é o primeiro punto. Segundo, se esa instalación se produce aquí porque temos un factor diferencial, efectivamente aproveitémolo e aproveitemos esa instalación que salvaguarde o noso medio ambiente e que permita efectivamente que revirta ben en forma de contraprestacións por parte da instaladora e, sobre todo, en ventaxa competitiva para poder atraer novos investimentos. Eu creo que ahora mismo temos esa capacidade que, ao mellor, hai 60 anos, ao mellor non se tiña por o sistema político, por a xente, por as persoas e demais,
Pero hoxe temos moi claro, que se aquí se instalan novas enerxías, evidentemente teñen que respectar o medio ambiente, eso a primeira cuestión, teñen que cumplir ca legalidade, pero tamén teñen que revertir no territorio e teñen que ser un factor competitivo ventaxoso para traer novas inversións. Eu creo que con eso, se estamos todos de acordo, seguramente vai ir a cousa ben. Bueno, pues, entonces, a primeira cuestión é votar a emenda, non, que se acepta. Non sei, a favor. Vale. Ya a segunda cuestión é votar xa esta moción que a emenda. Así que a favor, todos, menos o PSOE que se abstén. Vale. De acordo. Bueno, rematamos as mocións e me quedan preguntas. Eu digolle por orden que as teño. Xa me fan ustedes e xa resumimos rapidamente as mismas. Teño primeiro unha do bloque, non sei se son correctas ou non, teño unha primeira do bloque, alerta vermella por cianobacterias e rogo sobre o Carballiño, sobre, bueno, está tendo un punto de atención a ciudadanía da Diputación do Carballiño. Sí. Bueno, ainda que sexa tarde, a verdade é que a actualidade manda, como din, entón, estas fixémolas por escrito, pero teño en boche un par delas máis. Señor presidente, se me pode contestar e se non quedaría pendente. Bueno, indo por partes, temos unha pregunta que fai referencia, efectivamente, de novo, como todos os anos por este tempo, ao problema que sigue habendo, estendéndose co tema das cianobacterias, xa non solamente no embalse das Conchas, que supoño que como teñen coñecemento, aí xa extendido ao embalse do Lindoso, e xa colleu unha dimensión internacional, porque isto todo, unha vez que afectou o embalse do Lindoso, por tanto, afecta ao pobo amigo de Portugal, pois xa está no Parlamento Europeo os grupo dos parlamentarios portugueses xa levaron o tema tamén ali. Por lo tanto, non é unha cuestión que xa nos afecte, por desgracia, a nos solas. Bueno, a cuestión ten relación con varias... Primeiro, a pregunta concreta que facíamos é fai referencia a algo que xa aconteceu o ano pasado. En Coro das Conchas celébranse unhos campamentos e este ano, cando había nivel 2 de alerta, e por certo, hasta a información que nos temos dignos que ese mesmo día personal de saúde pública estivo ali aconsellando que non se bañaran, estaba celebrándose campamentos con rapaces no encoro. Despois xa pasou a nivel 3, por tanto, a prohibición. A pregunta concreta é se a Deputación de Ourense ten previsto suspender os campamentos e as actividades que son da súa competencia nas Conchas por mor desta alerta vermella. E, por o que non sabemos, e relacionado con isto tamén, xa ten unha consecuencia inmediata, e é as rutas dos ecobarcos que o ano pasado si se fixeron. O que eu entendo é que xa non se van celebrar nas Conchas, xa se suspenderon esa actividade, verdad? Bueno, eu sobre a pregunta concreta que tiña vostede, efectivamente, farás o que fixo sempre. Nós sempre seguimos as recomendacións oficiais. Por lo tanto, se hai alerta vermella, lóxicamente non se utilizará o encoro, como ocurre sempre, e se non, utilizarase como é normal. Eso non ten dúbida. É dicir, é o que hai. Non vamos a facer outra cousa distinta. Bueno, sigo. Sigue. Sí, no, digo que estamos recurrentemente con este asunto, xa pasou, por sorte non ten acontecido unha desgracia, me refiro, de intoxicación bueno, xa non solamente dos rapaces e rapazas, sino de calquera monitor ou calquera persoa. Bueno, observémolo porque, por desgracia, as cianobacterias van seguir aí. Bueno, sí, pero en todo caso, usted sabe que son unha recomendación, que non é unha prohibición, e non sempre facemos caso ás recomendacións. Insisto. Creo que hasta ahora non ten habido ningún problema de salubridade. Eu sei que vostedes están sempre con esta cuestión e nós somos os primeiros, e aquí está o alcalde do Concello, que non teño por que falar por il, pero creo que podio decir o que iba a decir, que ele é o primeiro interesado en que se cumpla ca legalidade e non terá a ningunha persoa afectada por ninguna incidente de saúde ali. Desde logo, iso faguiríamos lo calquera alcalde. Xa, entendo que todos, efectivamente, xa non solamente por unha cuestión de legalidade, por unha cuestión moito máis importante que eso, que é de saúde pública, non? Bueno, sigo. Temos outra pregunta e despois os robos. Fai referencia, xa digo, a actualidade manda a
a suspensión que tivemos coñecemento estes últimos días do Festival Hércules Bras en Celanova. O Concello fixo público unha información, un bando no que se suspendía, hasta onde non sabemos, como outros anos a Deputación Provincial tiña comprometidos ou terá comprometidos unhos fondos para axudar a celebración deste evento que ten moita importancia, moito arraigo neste Concello, e saber si esta inesperada cancelación do Hércules Bras si ten información de cales foron os motivos a Deputación Provincial e se non nos pode explicar. Como ben vostede di, a Diputación colabora con isto, nin organiza, nin simplemente colabora financiando. Nos, efectivamente, o pasado 23 de xuño, hai uns días, tivemos unha chamada telefónica aos organizadores e a Dirección de Área de Cultura para que lle trasladaba que, por razóns de organización e de financiamento, pois allás esta institución se suspendía, nada máis. Nos mantivemos o apoio e, por lo tanto, por nós non quedou. Vale. Dúas preguntas rápidas tamén. Estamos no tempo no que estamos, adentrámonos e xa estamos nunha situación problemática en canto ao tema dos lumes. Levamos con unha problemática tanto nos parques comarcais dos bombeiros que non sei se nos pode informar. A información que eu teño é que parece que eso se solventou estes días. Parece ser que se avanzou e que se solventou, que se pacificou, por decir así, o tema do conflito que había coa falta de horas extras, de realización de horas extras por parte dos bombeiros, pero co tema dos GES, aquí que tivemos xa algún avance de cara ao futuro, ao tema da integración dentro dos parques, nun debate que tivemos no anterior pleno, pero siguen un conflicto que teñen anunciado ademais a posibilidade de poñerse en folga no verán. Con esos fondos que a Deputación Provincial aprobamos dos 40.000 euros, as preguntas son dúas concretas. Con respecto ao conflicto, se a Deputación Provincial ten pensado facer algo para que isto non nos chegue no verán, estoupe e acabe producíndose unha folga do personal dos GES, e segundo, se esos cartos que van destinados aos concellos que teñen os GES, esos 40.000 euros que viñeron na última modificación de crédito, se van a ser ligados a ese servicio dos GES ou se van a ser... Pois en principio eso parece, que van a poder ser gastados polos concellos en calquera outra cousa. Vamos a ver. Primeiro, efectivamente, sobre o tema de bombeiros, bueno, eu creo que non ligar estrictamente, ligar bombeiros que son bombeiros urbanos, fundamentalmente, non? Os bombeiros dos comarcais axudan nas labores, pero evidentemente a política de incendios forestais, a competencia de incendios forestais lle corresponde a Xunta e aos bombeiros forestais, non? Evidentemente, claro que axudamos os bombeiros e, por suposto, que axudan os GES. Digo isto, chegamos a un acordo que, por outra parte, que a mí me parecía absolutamente... se podemos chegar aí moito tempo. O que estábamos falando é que despois de haber subido un 27%, estábamos discutindo un 2,5% que se aceptaba e despois un complemento personal transitorio de uns 30 euros. Por eso estábamos discutindo despois de haber subido un 27%. Bueno, pois chegamos a un acordo e acabouse. Esperemos que tema solventado, non vamos a meter máis historias, porque ao final solo poden salir males interpretacións. Respecto dos GES, primeiro, o que se solicita aquí por os GES, sobre todo fundamentalmente na provincia de Ourense, a asociación de GES, é un cambio de modelo. Primeiro, é un cambio de categoría, eles son empregados de concellos e son normalmente peóns de emerxencias e o que piden é ser bombeiros. Ese é un cambio de... bombeiros dos GES, como se titulan eles. Así que bombeiros dos GES. E entón, ese é un cambio de categoría. En todo caso, estamos falando de personal municipal. Ahora mismo estamos falando de personal municipal. En todo Galicia, e, por lo tanto, non de personal nin da Diputación nin da Xunta. E a segunda cuestión, queren pertenecer de alguma maneira como subparques, como se tal, hasta esas son as reivindicacións fundamentais, non? Neste caso, ao consorcio. Eu creo que estamos falando primeiro de personal fixo de concellos, con a determinada categoría, cambiar de categoría faise a través do mecanismo que hai, e cambiar de administración non é tan fácil, penso eu. Non é o mismo que negociar cos bombeiros do consorcio, que son empregados nosos.
pero eles este non son empregados nosos. Entón, estamos falando dunha dinámica máis complexa, non? Entón, a folga se vai por eses términos, bueno, será en todo Galicia e a resolución ten que vir en todo Galicia. Ourense non vai a ter un modelo de emerxencias, un modelo de xer distinto do resto de Galicia, E Ourense é a comunidade, a provincia que máis aposta. Porque é que máis recursos lle dá e a que nunca puxo ningún problema. E conozco de primeira mão. E segundo, o tema dos concellos, nos damoslle o diñeiro aos concellos para os GES. Non lle damos para que faga un camiño, nin que faga nin outra cousa. Damoslle para os GES. Que o invirta en material, que o invirta en salarios, que o invirta en horas extras ou tal, nos, a única justificación é que teñen que estar investidos nos GES. Vale? Non poden invertilos noutras cousas que non sexan os GES. Vale? Perfecto. É unha tamén última e rápida. É se se ten avanzado en algunha solución ao respecto do edificio que é titularidade da Diputación e que está no Concello da Rúa en un estado de ruinoso. A raíz dunha reclamación fixos unha visita técnica e se dará unha solución técnica. Sei, agora mesmo non sei no estado no que está, pero se mandou a técnicos alí a que lle dera unha solución a este tema. Vale? Teño, ata onde teño aquí, un par de preguntas, non? Para resposta oral, un sobre o posto de Secretaría de Intervención no Concello de Leiro. Sí. Bos días a todos. Vamos a ver, os membros do Partido Socialista de Leiro se ven preocupados na situación de que hai unha administrativa que está levando desde fai 2 anos as funciones de secretaria. Entendemos que eles piden á Diputación que asesore e a Diputación dice que é cousa que ten que facer o alcalde. Entendemos que, de alguna maneira, intentaríamos que se a Diputación pode mediar e intentar arreglar este problema para que non continue. Gracias. Bueno, efectivamente, isto é unha petición que fan dous concelleiros da oposición de Leiro, e, por lo tanto, entendemos que a petición debe vir, en principio, do alcalde ou da corporación, do pleno, un acordo, algo, non de uns concelleiros que falarían a título individual ou a título de grupo que non está anotado. Entonces, se elaborou unha contestación, damoslle traslado a estes concelleiros que o pediron, a Diputación de Ourense presta asistencia xurídica a todos os concellos da provincia que o solicitan, pero tratase dunha cuestión que responde á autonomía municipal. Se a piden, damoslle na medida das nosas posibilidades, e senón, evidentemente, non o podemos facer. E a cobertura dos postos realízase o que marca a normativa ao respecto, por lo tanto, entendemos que neste caso está cuberta legalmente. De acordo? É o que se contesta desde a área. E a seguinte cuestión é da limpeza de estradas e demais, non? Sí, bueno, boas tardes, vou a ser moi rápida porque sei que xa as horas temos que ir entendendo que son xa case as 4 da tarde. Nada, únicamente para decir, comentar, non, que creo que é un problema que temos, ou tiñamos, e teñen os concellos, alcaldes, alcaldesas, e incluso os traballadores e traballadoras, non, que, tractoristas dos concellos, cando o ano pasado vimos, despois dese grave incendio, o condutor que realizaba esas labores de desbroce, se foi ao cárcere, que entendo que todo o mundo botou as maus á cabeza, eso tamén o entendo. Pero que ao final vemos que, tamén incluso alcaldes e alcaldesas se ven que moitas veces non teñen unhas instruccións claras, sabendo que hai que facer os plans de actuación dos concellos e sabendo que a lei de riscos laborais contempla. Pero é verdade que non vemos que haya unha instrucción clara, se lle fixo algún escrito a Consellería de Medio Rural, nin tan sequera naquel momento se contestou, entón nos o que lle propoñemos é se a través da Diputación, non vou facer pregunta e rogo, simplemente que entendemos que a Diputación o mellor nesa asistencia técnica aos concellos, o mellor que poidera facer públicos os protocolos que se aplican para as estradas ou que se elabore dentro das funcións de asistencia dos municipios unha guía ou unhas recomendacións para os concellos da provincia e que se lle solicite a Xunta aos organismos competentes a elaboración dun protocolo autonómico, claro e unificado, que determine en que condicións poden realizar eses traballos, porque a maleza evidentemente nos crece e a temos que desbrozar, e que se promovan as accións informativas e de coordinación cos concellos para trasladar eses criterios homoxéneos en materia desa prevención, sen máis.
Bueno, eu entendemos que aquí isto non pode ser unha casa aquí onde fagamos todo cos medios que temos. Efectivamente, primeiro, a prevención de incendios e isto hai unha parte de autonomía municipal que lle corresponde a resolverlo a cada un diles, e a segundo, evidentemente, tamén a Xunta. Nós o que temos é unha prevención, un sistema, un protocolo propio, do que non temos do que utilizan os nosos traballadores, pois que yo trasladamos sin ningún problema a que non lo pida, a que non lo solicite, porque non nos llevamos a dar un protocolo propio a que non nos lo solicita. Entón, ese protocolo fai referencia á dotación de extintores. Estou falando das labores de roza, non? Sistemas antichispas, equipamento manual de extinción, comunicación de emerxencia, suspensión de traballos en caso de riesgo extremo, mantemento e limpeza da maquinaria e adaptación horaria. É bastante completo e nós podemos pasar a quen lo solicite. De acordo? Moi ben. Presidente, disculpe, que no fragor da batalla esqueceuseme un rogo que estaba por escrito ao respecto do tema do Carballiño. Tiño por escrito, era o do que estaba por escrito. A ver, en síntesis, o que plantexábamos como rogo é que, tendo en conta que no Carballiño, bueno, xa hai unha amplia poboación e que moitos dos concellos teñen delegados a recadación de moitos dos servizos, o que plantexamos é que en colaboración, un convenio, como queira facerse co Concello do Carballiño, que durante algún día da semana pudera abrirse ou habilitarse algún punto de servizo á cidadanía daquel contorno por parte da Diputación Provincial, non? Bueno, isto en todo caso habría que verlo co servicio, pero o que lle digo é que non hai, eu entendo que non hai ningún motivo especial no Carballiño, se o hai no Barco de Valdeorras por a distancia, por eso fixamos efectivamente unha sede ali, pero que por esa regla de tres pues teríamos o que facer en todos os sitios. Evidentemente, Verín está máis lonxe, eu non digo nada do Carballiño, que lle quero moito, e está ao lado, pero quero dicir, tenemos que facer na comarca de Ribadavia, na de Verín, na de Limia, na da Baixa Limia, etc. Non? E, por lo tanto, eu creo que se abrimos isto é máis complicado. Non? De todos modos, bueno, mirámoslo, se hai algún tipo de cuestión, pues intentaremos estudiala, pero creo que non é nin por as comunicacións é a máis comunicada, é a mellor comunicada casi que a capital. Sí. A ver. Eu tiño unha pregunta e un rogo. Hai un expediente que é o 2026/8079L que é sobre a adjudicación do procedimento para a restauración do talude na travesía de Piñor ou 519. Na Cambeo Ourense ou 525. Quedou deserto. Non sei que pretende facer o que se vai facer desde a Diputación para seguir adiante con este proxecto e con esta obra. Pois eu tampouco. Preguntaremos evidentemente ahora mismo, non sei ahora mismo, claro. Non sabía nin. Entonces preguntaremos efectivamente, evidentemente hai que dar unha solución, se quedou deserto, habrá que buscar unha solución, seguramente é un tema económico, habrá que suplementalo máis. Digo eu a priori, non? E último, simplemente facer un rogo de que se desbrocen as beirarrúas do que é a U519 entre Cabeza de Vaca e Toén. Moi ben. Entendo que isto sería extensible ao resto das vías provinciales da provincia, vale? Venga, moitas gracias. Chao. Mellor todas.